Ben, pídolle a todo o mundo, por favor, que se sente, que imos comezar o pleno. José Ramón. Pois se queres ir para outro lado non hai problema, podes cambiar, non? Decías, preferías estar do outro lado, dixeches. José Antonio está, sí, que non o vexo. Esperamos. Ben, pois moi bo día, imos comezar, entendo que José Antonio Constela que se incorporará agora, nun momento, infelizmente, arrepían as cifras de mulleres asasinadas neste comezo de ano, tamén da de mulleres e nenos asasinados, vítimas da violencia de xénero ou da violencia vicaria neste mes de marzo. Non vou dar lectura a todas elas, mas imos guardar ese minuto de silencio en honra desas mulleres, pero tamén co compromiso firme de todas as administracións para loitar contra a violencia machista. Ben, e antes de iniciar propiamente a sesión plenaria,
Hai dúas intervencións solicitadas, a primeira de Roberto Almuíña Díaz, en nome da Asociación de Veciños de Fonseca. Ten 5 minutos, cando queira. Dende a Asociación de Veciños Fonseca queremos agradecerlle esa oportunidade de dirixirnos a este pleno para expoñer a situación na que se atopa a última peza da cidade histórica que está pendente de resolver e que foi excluída no concurso de ideas do conector central da cidade. Estámonos a referir ás rúas de San Clemente, Praza de Rodrigo do Padrón, Avenida de Figueroa e Travesa de Fonseca. Para o que pedimos que por este pleno se adopte a decisión de acometer de xeito urxente a confección dun plan de mobilidade e de humanización. Este ámbito está incluído na zona de baixas emisións da cidade. O noso primeiro obxectivo é que se faga un estudo dos niveis de tráfico que soporta habitualmente tanto en tempo de inverno e período lectivo como na tempada alta do turismo para poder poñer números ao problema do tráfico neste ámbito. Do mesmo xeito, reiteramos as nosas alegacións de novembro pasado reclamando que na modificación puntual do Plan Especial 1 se recoñeza a existencia dos usos logísticos dentro do seu ámbito, coa lóxica exixencia de dotación das prazas de aparcamento correspondentes. Isto obriga a que se lle dea un tratamento racional e non lesivo para a veciñanza tanto a Oficina Comarcal de Correos, que ten que ser trasladada a un dos polígonos da cidade, como o sistema de abastecemento da hostalaría na zona que podería contar cun extraordinario almacén de último quilómetro nas instalacións que hoxe ocupa Unión Fenosa en Galeras. Dende o incendio da Comisaría de Policía Nacional o pasado día 12 de febreiro, non se ten dado mellor solución aos vehículos da policía que aparcalos no medio da praza, dando un pésimo exemplo á cidadanía. Namentres, ao lado, o aparcamento de San Clemente mantén unha planta baleira a maior parte do ano. Non é de recibo o que está a pasar con este aparcamento. Construído en solo público, cun único beneficiario, que é o seu concesionario, que ten expulsado os veciños e os usuarios que teñen o seu traballo e os que teñen o seu traballo na zona. Logo, no verán colapsa a rúa de San Clemente impedindo a veciños, Policía Nacional e Local e Correos acceder cos seus vehículos, así como a entrada e saída do garaxe situado no número 10 desta rúa, no que hai máis de 60 plazas de aparcamento. E sen que dende o Departamento de Tráfico do Concello se teña ordenado ningunha medida para corrixir este abuso. Por todo elo concluímos que este aparcamento non está a servir ao interese público da cidade e, por esa razón, debe revertirse a súa concesión. Os veciños da cidade histórica temos que ter os mesmos dereitos que o resto dos veciños da cidade. E por iso reclamamos a delimitación de zonas específicas de parada para residentes e que se respeten, que non se fai na actualidade. Ao señor concelleiro de Urbanismo queremos recordarlle que a súa concellaría tamén é da cidade histórica e que as ordenanzas que regulan a ocupación da vía pública polas terrazas están sendo incumpridas con total impunidade polo desleixo deste concello. O servizo da recollida do lixo dentro da cidade histórica incumpre totalmente a normativa da Xunta de Galicia e así vemos como o que obriga no ámbito do camiño ignórase nun ámbito declarado Patrimonio da Humanidade a 100 metros da Catedral, na zona máis visitada da cidade. A imaxe do lixo a carón dun bic como o Pazo de Fonseca é a peor imaxe que se pode dar da nosa cidade. As persoas maiores e todos os cidadáns temos dereito a que os bancos das nosas rúas e prazas sexan mantidos de forma dilixente e que cando se dá aviso da necesidade de algunha reparación non pase máis dun ano sen que ninguén se preocupe por reparar os bancos rotos. Somos conscientes das dificultades que supoñen as persoas indixentes na rúa, pero non se pode consentir por máis tempo un asentamento como o de Correos. Se hai que modificar o Plan Especial 1 para pechar aqueles soportais, fágase xa. Só nos queda pedirlles a todos os grupos o apoio á proposición que para a mellora da mobilidade e humanización do ámbito Rodrigo de Padrón, Avenida Figueroa, San Clemente Fonseca, promovida pola nosa asociación, coa intención clara de reducir o volume de tráfico de vehículos a motor que soporta este ámbito e dar unha solución á recollida do lixo e coidar o noso entorno, vai presentar neste pleno o Grupo Socialista. Moitas gracias no nome da Asociación Fonseca. Gracias, señora Almuña. Como sabe,
ficar, por suposto, no pleno, pero esta cuestión vai ser debatida polos horarios máis ou menos arredor da 1 ou así, antes non, se queren seguir por streaming ou se queren seguir no pleno, como queiran. Pasamos agora á seguinte intervención, de Celia Pinaque, en nome da Asociación de Veciños Maestra Vitoria Míguez. Ten tamén os 5 minutos, neste caso a moción a que fai referencia, presentada por Mercedes Rosonda e concelleras non adscritas, non vai ser defendida até a tarde, digo para que o saiba tamén, pero cando queira ten o seu tempo. Bos días a todos, concelleiros, concelleiras, alcaldesa. Bueno, un ano despois volvo a estar aquí. Todos coñecedes os problemas que hai en Vidán, porque encárgome de que a principio de ano vos chegue o boletín actualizado. Levamos moitos anos con eses problemas e canto máis anos pasan, van a maiores. Estas últimas semanas, a parte da teoría, tivemos a visita de Marta Val do PSOE, do Grupo Popular estuvo Borja Verea e Nerea, e por último veu o Grupo de Non Adscritas o completo. A partir de aí, o Grupo de Non Adscritas Mercedes Rosón ten a ben presentar aquí unha moción sobre as actuacións urxentes que en mobilidade, seguridade vial e mantemento urbán son necesarias facer en Vidán. No boletín que eu presentei hai 5 actuacións que considero fundamentais. O primeiro, o Centro Sociocultural, que xa é un tema que está encamiñado. O segundo, a Rúa dos Carabeis, que me confirmou o sábado que fixemos o entroido en Vidán Suso Domínguez, tema asumido polo Concello, pero que canto máis se demore temos un perigo cada vez maior porque está a desfacerse e hai perigo non somente para os viandantes, son os automóviles que pinchan as rodas. Rúa Codeseira, 15 anos con este tema. Hai zonas onde xa lle falta casi un ancho do pavimento que cae na canle do río. Se ten que acceder por aí o camión dos bombeiros para as vivendas, non pode pasar, non hai ese ancho. Rúa do Pereiro, o Calexón da Anita, seguimos no mesmo, 3 meses de temporais, 3 meses de inundacións, a Casa de Alicia e a Casa de Chus se inundan, rebenta todo o pavimento, non hai solución máis que levantar, cambiar a tubaxe e pavimentar. Esa é a vía de acceso para a gran parte do que é a Vidán, a parte traseira, por aí é por onde pasa todo o mundo, e cada vez que se inunda, todos os veciños teñen un gran problema de accesibilidade. Logo temos a Rocha Nova. A Rocha Nova é un problema que vai a maiores. Na Rocha Nova hai un terreo que foi donado polos veciños, polos propios veciños, para que fose un campo de xogo para os rapaces no seu tempo. Se convirteu nun aparcadoiro, porque non hai acceso para poder facelo noutro lado. Que pasa? Eso está moi mal estado, porque hai unha parte, como todos os que fixeche desa visita, podechedes comprobar, hai unha parte que está asfaltada e outra non. Hai esta diferencia. Entón, os coches para aparcar, pois reventan. Logo, nesa zona, ademais, está os contenedores, que ven imposibilitado moitas veces a acción do camión do lixo, porque cando chega moitas veces ten que marchar porque non pode acceder. Os contenedores, como sabes, Suso Domínguez, que ademais quedou de vir ali para ver eso, hai que quitarlos dali. E logo hai un problema a maiores. Hai unha familia que se instalou ali fai máis dun ano e se dedican a chatarra, teñen camións, furgonetas e están convertindo aquelo nun vertedoiro. Esos coñéceno tamén no Concello, chaman os veciños, chamamos nós, pero e esos veciños se falou con eles, con unha persoa da xunta directiva, se poñen cartéis, pero fan todo igual, é dicir, hai que tomar medidas, porque podedes comprobar que residuos hai todos os días e continuados. E a maiores, un veciño dali que ten un negocio de Uber, pois nos trae, eu eso visto por min e tamén visto por moitos de vós, 4 Mercedes negros grandes, 3 furgonetas grandes, eso mínimo, e ocupa o espacio que hai. Por lo tanto, pedimos que se arranxe eso é botar zahorra e pavimento quente, asfalto quente, se limite o aparcamento para os persoas que viven ali, para os residentes, porque o están utilizando ahora mesmo un negocio, para que nos entendamos, e logo tamén as furgonetas todas da chatarra que non teñen por que ocupar ese espazo. Consecuencia de todo eso, hai unha persoa que se chama Lucía, que para min é o máis importante. Lucía ten unha enfermedade xenerativa. Lucía é unha persona nova, ten 30 e pouco de anos, é unha loitadora, pero a súa enfermedade avanzou e só se manexa cunha cadeira de rodas. Entón, ela vive ali, pegado a ese campo, e vive nunha vivenda de 2 plantas. Na planta baixa vive ela, ca súa familia, e na planta superior a súa nai.
Entón, ela todos os días vai comer a casa de súa nai, pero para comer a casa de súa nai ten que sair, podeche de lo comprobar, incluso algúns os a coñecíchedes, acceder por ese parque, aparcamento, e por un camiño público, pola parte de atrás, queda pegado á casa de súa nai, e por aí é onde vai todos os días a comer. Pero cando Lucía está sola, non pode acceder, porque chega aí, e como algún veu, o comenzar ao camiño ten tal empinamento que aos 2 metros vai para atrás e cae. Entón, Xan Duro sábeo, a alcaldía tamén, Suso Domínguez, o que se fixo foi colocar 2 pivotes para que acceda o coche que ten a familia atado, pero non ela. E iso para min é o máis urxente a día de hoxe. Non pode estar esta persoa sin poder acceder todos os días a esa casa, e ela é dependente total. Entón, quero que veñades a coñecela. Logo temos a zona dos Chouchiños, Cantaleta, Rúa do Hospicio, Cotón. Que pasa aí? Aí, sabedes, o clínico satura moitas veces desde o comenzo do periférico, os coches colapsados, logo empezan a dar voltas e hai zonas onde están todos aparcados, debaixo a rotonda da Cantaleta, totalmente colapsada, e ademais hai unha zona que é a parada de bus, que é o Mesadeiro, o Cagadeiro, que cando chove tamén se inunda coas augas, non se pode utilizar, hai que limpar as canaletas. En Brandía hai 2 zonas que están totalmente reventadas, o pavimento, que é de cemento, e a accesibilidade peligrosa. E logo, entre a Ponte Vella e a Ponte Vella de arriba e a de abaixo, está a zona que todos coñecedes, donde temos a nosa fonte de Santo Domingo totalmente abandonada, e o camiño que hai é totalmente empinado. É esvaradizo porque a fonte está reventada, a auga, as follas, e non se pode practicar. E faltan os focos de luz. Aí non hai luz nas canchas e non hai luz na baixada da rotonda, co cual temos 3 zonas de Vidán a escuras. E o resto das rúas de Vidán todas cheas de fochancas, co cual temos perigo para os movimentos das persoas. Seguimos co árbol de Nadal, a empresa que lle toca quitalo, nos dixeron que tiñan que podarse entre decembro e xaneiro. A Edra ocupa 1,5 metros da rúa pola que pasan os vehículos, calquera día choca, non se podaron, van vir as velutinas, co cual volveremos a ter o problema. Por favor, que se retire xa. Limpeza das rotondas e, como xa sei que me pasei do tempo, quero dar as gracias a todos polo interés que mostrades. A Mercedes, moitas gracias. Gústame que sigades defendendo a Vidán, pero unha reflexión para rematar, sempre fago algunha reflexión. Bueno, é a segunda vez. Esta reflexión a fixen o venres pasado cos meus compañeiros da Xunta Directiva e todos os aqueles colaboradores que estiveron todo un ano axudándonos a facer todas as actividades que fixemos, que creo que foron moitas para o primeiro ano. Ben, dicen que hai unha diferencia, que eu atopo unha gran diferencia entre todos os políticos e eu, e é que cando falades do noso barrio de Vidán, vos falades ca cabeza, como tamén falo eu, programación, proxectos, desenrolo, actuacións. Pero eu vivo en Vidán, eu sinto Vidán, eu quero Vidán. Entonces, eu cando falo do meu barrio de Vidán, eu falo ca cabeza, pero todo falo co que sinto. Entón, pídovos, por favor, que sintades e querades Vidán. Moitas gracias. Grazas. Falaremos, como xa dixen, desta cuestión na moción que se debaterá na sesión da tarde, porque o pleno de hoxe é longo e terá tamén continuidade pola tarde. Pasamos daquela xa a orde do día do pleno. O primeiro punto é a aprobación da acta correspondente á sesión ordinaria de data 26 de febreiro de 2026. Se non hai ningunha cuestión, dámola por aprobada. Pasaríamos no punto número 2, temos a declaración institucional do 8 de abril de 2026, Día Internacional do Pobo Xitano. Se lles parece, aproveitamos tamén para aprobar a declaración institucional sobre a canteira de Miramontes como reconversión xa dunha moción que figuraba na orde do día. Damos por aprobadas as 2 declaracións institucionais, xa ten o señor secretario asinadas estas declaracións e pasaríamos daquela ao primeiro punto de debate, neste caso o punto 3º de xestión urbanística, que se refire á aprobación definitiva da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal no ámbito do PERI 12, o antigo Colexio Manuel Peleteiro. Ten a palabra inicialmente o señor Lestegas, cando queira. Bon día, un saúdo para Roberto Almuña e Celia Pinaque, que falaron antes. Peleteiro. En 1999, o pleno deste Concello aprobou un protocolo de intencións sobre as instalacións do Colexio Peleteiro que prevía a substitución do uso docente da parcela por un abano de usos predominantemente terciarios.
En 2005 aprobou definitivamente o PERI 12, que establecía a ordenación detallada dese ámbito. En 2009 o colexio trasladouse a Monterredondo, deixando o edificio que foi construído en 1957 abandonado. En 2017, o Pleno, por unanimidade, acordou suspender o outorgamento de licenzas nese ámbito para modificar o planeamento con dous obxectivos. O primeiro deles, evitar a creación dunha gran superficie comercial e de ocio e priorizar a función residencial. Ese era o segundo obxectivo. O que aconteceu nos anos sucesivos é sobradamente coñecido e non é necesario volver contalo. En maio de 2024, a alcaldesa e máis eu viaxamos a Madrid para manter unha xuntanza co ministro de Economía, onde acordamos avanzar cunha modificación de planeamento urbanístico que priorizase o uso residencial e incluíse unha reserva importante de vivenda protexida no corazón do ensanche. Esa xuntanza entre o goberno local e o goberno do Estado foi un punto de inflexión para desbloquear a situación deste ámbito de case 5.300 metros cuadrados no centro da cidade. En febreiro de 2025 recibimos o escrito de conformidade da Sareb, titular dos terreos, coordenación proposta, e este pleno aprobou inicialmente o día 27 dese mes. A partir dese momento segueuse o procedimento legalmente establecido para unha modificación puntual de planeamento destas características, aprobouse provisionalmente en outubro de 2025 e o 6 de marzo recibimos o informe favorable da Dirección Xeral de Urbanismo e Ordenación do Territorio da Xunta de Galicia. O documento que sometemos hoxe a aprobación definitiva é exactamente o mesmo que aprobamos provisionalmente en outubro. Durante a tramitación desta modificación de planeamento tan importante para a cidade, celebráronse varias xuntanzas con representantes da veciñanza da contorna, en que se lles explicou con detalle e transparencia a proposta e incorporáronse algunhas modificacións no documento antes da súa aprobación provisional, atendendo as alegacións para mellorar a relación da nova edificación coa contorna. A ordenación resultante deste longo proceso é unha solución razoable, razoada, equilibrada e optimizada que conxuga diferentes necesidades, condicionantes e demandas para resolver a situación deste espazo de oportunidade no corazón do ensanche compostelán. O planeamento aprobado hai 20 anos asignáballe un papel minoritario ao uso residencial e priorizaba os usos terciarios. Na ordenación que sometemos a aprobación definitiva, o uso de vivenda é o uso característico, o uso maioritario. Establécese a obriga de destinar polo menos o 45% da superficie total edificable excluída a planta baixa a vivenda protexida. É unha mellora substancial e relevante con respecto a anteriores propostas que establecían unha reserva de vivenda protexida do 20%. Ademais de priorizar o uso residencial e ademais de introducir unha reserva moi importante de vivenda protexida no centro da cidade, a ordenación proposta protexe o comercio de proximidade que define e que lle dá carácter ao ensanche, evitando a implantación dun centro comercial. Tamén redefine a volumetría das edificacións previstas e a configuración do espazo público. Redúcese a edificabilidade de 23.500 a 19.000 metros cuadrados construídos de uso lucrativo, unha reducción de case 20% da edificabilidade con respecto á ordenación vixente. Mantéñense as dotacións públicas de cesión obrigatoria ao Concello que se definiron na equidistribución aprobada en 2005, un equipamento público de 900 metros cuadrados e un espazo libre público de 1.395 orientado ao sudoeste, cara a Rúa de San Pedro de Mezonzo, pero cun acceso amplo e diáfano dende o norte, dende a Rúa da República Argentina. A apertura cara a esa rúa comezou sendo de 12,8 metros na liña de fachada, ampliouse a 20 metros na proposta de 2022 e na ordenación que hoxe sometemos a aprobación definitiva a cada os 34 metros na liña de fachada. Estamos en contacto directo con Casa 47, a nova empresa estatal de vivenda que asumirá a titularidade dos terreos, e con a ELCA, que o xestiona mentres non se produce o seu traspaso, para planificar conxuntamente os próximos pasos. Se aprobamos definitivamente esta modificación puntual de planeamento, teremos que aprobar na Xunta de Goberno un novo proxecto de equidistribución para plasmar no rexistro da propiedade a nova configuración parcelaria que é diferente da aprobada en 2005. Xa estamos traballando niso conxuntamente con Casa 47 e con a ELCA. Grazas. Grazas, señor Lestegás. Señora Rosón, cando queira. Sí, moi bo día a todas e a todos, tamén a Roberto Almuiña e a Celia Pinaque das asociacións Fonseca e Mestra e Vitoria Míguez do barrio de Vidán. Semella que hoxe imos poñer fin a unha historia de bloqueos, de medias verdades e de irresponsabilidade. É a historia da Operación Peleteiro,
Cando en outubro aprobamos provisionalmente a modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal que permite reducir o volume edificable, priorizar os usos residenciais e construir unha gran praza pública, un representante veciñal falou aquí de traizón do BNG e de Compostela Aberta. Hoxe volven caerse as caretas de concelleiras e concelleiros coherentes e responsables. Non o foron. O 22 de decembro do ano 22, o goberno local do que eu formaba parte como concelleira de urbanismo, trouxemos aquí o mesmo proxecto urbanístico, a mesma modificación puntual para dar unha solución á operación Peleteiro. E vostedes, BNG e Compostela Aberta, o que fixeron foi insuflar un aparente rexeitamento veciñal encabezado por esa mesma persoa que as acusou de traizón hai uns meses. Dixéronlle á cidadanía que aquel proxecto non valía, que a orientación da praza cara a San Pedro de Mezonzo non era a correcta, que a ordenación das edificacións que propuñamos non era a mellor. E dixeron que había que reducir as alturas dos edificios e ampliar a apertura cara a República Argentina. Todo o que dixeron era mentira. Agora aprobamos definitivamente ese proxecto de decembro do ano 22, a ordenación, a distribución dos edificios, os equipamentos de centro sociocultural e centro de día son os mesmos. E daquela tamén había unha porcentaxe de vivenda protexida. Non cambiou o proxecto, cambiaron vostedes, e por iso os acusan de traición á veciñanza. Nós non imos facelo, porque nós fomos honestas desde o primeiro momento. Este era o noso proxecto, o proxecto que nós entendemos que era o mellor para o Ensanche, para crear espazo público e crear vivenda no centro, non na periferia como quería o Partido Popular. Dixeron na aprobación inicial e repito agora, afortunadamente non somos iguais. Hoxe reiteramos o noso voto a favor de desbloquear esta operación urbanística porque nós, a diferencia do BNG e Compostela Aberta, non nos damos da man co Partido Popular para bloquear. Fíxense porque a lista é grande. Vostedes bloquearon a ordenanza de circulación. Neste mandato aprobámola sendo o mesmo documento. Nós mantivemos o voto a favor, vostedes cambiaron o voto en contra e a abstención. Onde está a coherencia? Vostede, BNG, abstivéronse na aprobación da modificación do Plan Xeral para regular as vivendas de uso turístico. Nos mantivemos o noso voto a favor cando se trouxo aquí unha das ordenanzas contempladas nesa modificación e vostedes cambiaron a abstención polo voto a favor. Onde está a coherencia? 3. Vostedes asinaron co Partido Popular unha iniciativa para que fose o Pleno o que decidira a fórmula de xestión da auga para bloquear a licitación que queríamos impulsar no pasado mandato. E nós respectamos ese acordo plenario. Vostedes agora din que van tirar por diante e que van licitar os servizos en contar co aval do Pleno que vostedes mesmos incluíron como condición. Onde está a coherencia? 4. E podería seguir. Vostedes bloquearon a operación Peleteiro alegando un malestar veciñal na República Argentina. Agora ese malestar persiste e acúsaos de traizón. Nos votamos a favor do noso proxecto no pasado e farémolo agora de novo. Os que cambian o voto son vostedes, de novo. Onde está a coherencia? E digo máis, onde estivo a responsabilidade da señora San Martín nos 4 anos anteriores á súa chegada á alcaldía? Esa responsabilidade que agora pide para os demais que nunca, e repito, nunca practicou no pasado. Hoxe aprobamos definitivamente a modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal para dar unha solución á parcela de Peleteiro. Unha boa solución, pero non nos esquezamos que é a mesma solución que eu defendí neste pleno no ano 2022 e que vostedes bloquearon. Cada día que pasa queda máis claro, señora San Martín, que é vostede un fraude, que non ten palabra e que todo o que se desbloquea neste mandato non é por un cambio de goberno, senón por un cambio de oposición. E, por suposto, porque afortunadamente para Santiago vostede non coñece o que é a coherencia e a palabra. E digo afortunadamente porque a súa incoherencia é a que nos está permitindo desbloquear asuntos que quedaron bloqueados no pasado polas súas ansias de chegar á alcaldía. Antes,
non coñecía vostede o que era a responsabilidade e a lealdade con este Concello e agora non coñece vostede o que é a coherencia. Todo sexa para esquecer os 4 anos de oposición destructiva que vostede practicou no pasado. Un fraude. Grazas, señora Rosón. Despois restareille 30 segundos na seguinte intervención. Señor Guinarte, cando queira. Bos días de novo a todas e a todos. Un saúdo para Roberto Almuíña e para Celia Pinaque, que nos ilustraron sobre dúas cuestións que debateremos tamén ao longo do día de hoxe. Eu comentáballe ao concelleiro de Urbanismo antes de entrar neste segundo pleno do día que case era unha tradición votar en contra da proposta de modificación do plan xeral no que ten que ver con Peleteiro. Parece que hoxe imos romper esa tradición afortunadamente, porque esta non é a primeira nin a segunda vez que este tema se trae para a súa aprobación. E parece que hoxe vai aprobarse definitivamente. Dende logo nós imos votar a favor, pero eu creo que sí compre facer algo de historia deste tema, non para facer un relato de agravios, senón para pois arroxar un pouco de luz sobre o que aconteceu, para que a xente poida entender por que tardamos tanto en resolver este tema. E digo porque eu creo que durante moito tempo deste debate primaron intereses partidistas e non o interese xeral nesta corporación, porque basicamente aquí hai dúas posicións. Hai a posición do Partido Popular, que sempre estivo nunha posición, en fin, que a min tamén me recordaba a intervención de onte do señor Berea, en fin, con certas propostas non sei se inalcanzables, pero pouco realistas, e logo hai unha posición que sempre defenderon os grupos progresistas neste pleno, pero que hai que recoñecelo, non fomos capaces de materializar. Parece que agora sí. Xa no mandato de Compostela Aberta presentouse un proxecto que era mellorable, e así o decían os informes técnicos, así o acreditaban. Non se aprobou, en fin, basicamente a apertura da praza era hacia a República Argentina mayoritariamente, e non, ou casi exclusivamente, e non había, en fin, non se tapaban as medianeiras, eso é o que decían os informes técnicos. E logo, gobernando o Partido Socialista, tamén se fixo referencia a eso, trouxose unha proposta moito máis próxima técnicamente na solución urbanística que se presentaba a que agora se trae para a súa aprobación, e non se aprobou. Quero recordar que se argumentou daquela que esa proposta non tiña o consenso veciñal, pese a que fora moi debatida en moitas reunións que tiveron lugar aquí neste mesmo espazo e en outros con representantes do comercio e con representantes dos veciños, que hai que dicilo, a apoiaban mayoritariamente. Agora vais a aprobar, en fin, quizás podamos decir aquelo de que non hai mal que por ben non veña, e o proxecto que hoxe imos aprobar, pois sí, é mellor que o proxecto que se podía ter aprobado no ano 22, pero perdemos 4 anos. Por que é mellor? Pois é mellor porque o Goberno de España decidiu que esa parcela pase a integrarse na Sociedade Pública de Vivenda, en Casa 47, e iso vai permitir que aí se construa un número maior de vivenda de protección oficial, e que se construa, en todo caso, vivenda a precios accesibles. Por tanto, é verdade que ao final a solución é boa, pero non sen riscos, porque por este camiño houbo a posibilidade de que tivese que concederse licencia conforme a regulación urbanística previa a esta modificación. E iso tivera sido unha solución nefasta.
Por tanto, en fin, eu creo que hoxe por fin imos aprobar esta modificación e imos aprobala aínda que tampouco parece que hai consenso veciñal, porque non hai máis que ler a prensa de hoxe e de onte, donde se anuncia por parte de algunha asociación de veciños a presentación dun recurso contencioso administrativo contra o acordo que hoxe se adopte. E eu, cando se trouxo aquí a proposta no goberno, descóntame do segundo turno, a proposta no mandato socialista, dixen que aquí estábamos para defender os intereses públicos, o que nós considerásemos que eran os intereses públicos frente a outros intereses respetables, pero que obviamente non son os intereses públicos. Eu se defendo o mismo. Temos que aprobalo porque nós aquí estamos para defender o que nós consideramos que son os intereses públicos, máis alá de que poida haber naturales discrepancias de quen teña outros intereses e queira defendelos mesmo na xustiza. Por tanto, alegrámonos de que finalmente isto se vai a aprobar, pero non perdamos a memoria do que pasou en fin, non teño moita esperanza deso, pero non tratemos de repetir os mesmos errores en outras cuestións. Grazas, señor Guinarte. Será un minuto menos na seguinte intervención. Quenda agora para o señor Berea, cando queira. Grazas, presidenta. Comenzábamos os anteriores debates sobre Peleteiro dicindo que cando se quere transformar unha cidade, o primeiro é creer que se pode facer. E nos mantémolo. Este goberno, con Partido Socialista e non escritos, pois ten outros principios, como son a resignación, a indolencia, cando non a mentira, segundo os propios veciños que din pois que se lles enganou, non o decimos nós. Están a decir os propios representantes veciñais. O noso modelo de transformación profunda do ensanche pasaba por converter a parcela Peleteiro no novo corazón vibrante do futuro ensanche, cunha proposta moderna, eficaz e útil, incorporándoa completamente ao patrimonio público e, polo tanto, poñendo a disposición de todos os cidadáns de Santiago. A proposta de BNG, Compostela Aberta e Partido Socialista ao longo dos últimos anos quere que a parcela Peleteiro, legítimamente, como decía o voceiro do Partido Socialista, hai dous modelos claramente diferenciados nesta cuestión, Partido Socialista, Compostela Aberta e BNG, o que queren é que 150 propietarios compren ou se lle adxudiquen os pisos. Por lo tanto, a nosa proposta era que a parcela Peleteiro sexa para os 100.000 santiagueses, para todas as familias desta cidade, e para vos, pois únicamente para os próximos propietarios ou aos que se lles adxudiquen esas vivendas, esos 100 ou 150 familias que terán esas vivendas. E hoxe a nosa proposta, decía o Partido Socialista pouco realista, eu cambiaría o adxetivo, unha proposta máis difícil, por suposto, para vos pouco realista, parece que é moito máis sinxela que cando a propuxemos, porque están a decir que ahora depende dunha sociedade pública, non? Por tanto, ese salto complicado, que era pasalo ao patrimonio público, bueno, pois avanzouse. Grazas ao Ministerio, non hai ningún problema en dicilo, pero ahora é máis fácil a nosa proposta. É máis sinxela que antes. Por tanto, de pouco realista ou difícil, parece que está, ou estaba, máis preto do que parecía. Este espazo único e irrepetible no mesmo corazón do ensanche estaba chamado a ser, para nós, unha peza emblemática. Propoñíamos e propoñemos destinar o 100% do espazo a equipamentos comunitarios, equipamentos sociais, equipamentos deportivos, equipamentos culturais. O 100%. Esa é a nosa proposta dende fai tamén varios anos. Insisto, hoxe máis sinxela. Que era difícil, sí, pero hoxe é máis sinxela que antes. Toda a parcela Peleteiro destinada a todos os cidadáns de Santiago.
Tristemente, despois de 10 anos perdidos, tamén o decían os diferentes voceiros, 10 anos de liortas entre Partido Socialista, BNG, Compostela Aberta, BNG e Partido Socialista, pois chégase a este momento de resignación e indolencia, non? Como di algún veciño, pois xa que fagan o que seña, pero que fagan algo. Bueno, resignación, indolencia. Mentiras, parece, segundo trasladan os representantes veciñais que se sinten, bueno, pois que foron tratados incorrectamente por este goberno. Por lo tanto, a proposta, non nos enganemos, pois é un novo bloque de cemento nunha zona altamente densa, unha zona con moita presión residencial, pois a única parcela que podía dar oxíxeno ao ensanche vai ser un novo bloque de cemento que será, como digo, comprado ou adxudicado a 100 ou 150 familias. Preguntábamos nos plenos anteriores se realmente cremos que en calquera outra cidade, en calquera outra capital europea que tiveran unha oportunidade como esta, pois ian a desaproveitala. Ian a desaproveitar unha oportunidade como esta parcela no propio corazón do ensanche. Nos cremos que non o faría ningunha outra cidade e, polo tanto, vemos claramente unha ocasión, unha oportunidade perdida. Por tanto, non imos a apoiar no que non cremos, coherencia é lexítimo, non imos a apoiar unha oportunidade histórica que imos a perder. Por lo tanto, o noso voto, seguindo o que votamos nas anteriores ocasións, vai a ser en contra esta proposta, pero a favor do noso proxecto que, como dicía, tiña ese obxectivo de convertir a parcela Peleteiro no novo corazón vibrante do ensanche. Moitas gracias. Grazas, señor Berea, serán 30 segundos menos no seguinte. Señor Lestegas, tempo para a réplica. Señor Berea, a favor da súa proposta non pode votar porque non se somete a votación. Hai 3 melloras moi sustanciais, bueno, agradezo por supostísimo tanto as concelleras non adscritas como o Partido Socialista o voto a favor. Hai 3 melloras sustanciais no documento que sometemos a aprobación definitiva con respecto ao documento 2022. Un deles é o incremento da reserva de vivenda protegida do 20 ao 45%, un incremento importante. O incremento tamén da apertura cara á República Argentina de 20 a 34 metros na liña de fachada, entre outros axustes na morfoloxía das edificacións e, por suposto, o acordo coa propiedade, moi importante, non? Esta modificación de planeamento ten conta co acordo da propiedade e isto é moi importante. A proposta que fai o Partido Popular é un pouco similar á proposta que facía do túnel da Virxe da Cerca, non? Son estas propostas irrealizables. Hai tempo que non fala do túnel da Virxe da Cerca, pero son estas propostas irrealizables, non? Que presenta Borja Berea cada tanto. E o PP pidolle honestidade. O PP non está a favor, o PP está en contra da nosa proposta porque non quere vivenda protegida no ensanche. O PP quere que a vivenda protexida esteña lonxe do centro, na periferia, na marxe da cidade, como a sempre, cada quen no seu lugar. O modelo urbano do PP non é incluinte, é excluinte, non é integrador, é segregador, non é equitativo, é injusto. É un modelo urbano de dereitas, e aquí hai unha maioría de esquerdas. Por iso, o PP non está a favor da nosa proposta para os terreos do antigo Peleteiro, porque é un disparo na liña de flotación do seu modelo urbano segregador e do seu modelo social injusto. A proposta que nos presentamos a aprobación definitiva, evidentemente, é unha proposta que defende o interés xeral, é unha proposta, como dicía, razoable, razoada e lóxica, unha solución para un ámbito de 5.280 metros cuadrados no centro da cidade, no corazón do ensanche que leva demasiados anos abandonado. Así que, insisto, grazas ás concelleras non adscritas, grazas ao Partido Socialista polo voto que anunciaron a favor. Seguimos traballando.
Gracias, señor Lestegás. 2 minutos e medio, señora Rosón. Señor Lestegás, por máis que repita mentiras, unha mentira moitas veces esta non se convirte en verdade. Este proxecto é o mesmo que defendín eu no ano 2022, non ten ningunha dúbida. A orientación da praza mantense cara a San Pedro de Mezonzo, a pesar de que ese era o gran cabalo de batalla de Compostela Aberta, que, sen escoitar o que decía agora a xefa de servizo de planeamento, pois que a apertura por República Argentina non era a mellor. Sin embargo, optaba pola outra. A apertura cara a República Argentina é a mesma. É certo que vostedes amplían a apertura no inicio, pero cun trazado en diagonal que se vai estreitando, de xeito que a afectación en termos de luz natural das vivendas a esa rúa é a mesma. Fan un cambio estético para, pois, maquillar e xustificar o injustificable. É certo, incrementase a porcentaxe de vivenda pública, pero pregunto eu, iso ten que ver co goberno local ou co goberno do Estado? E non enganen, as regras do xogo cambiaron sustancialmente dende o ano 22 e o goberno do Estado entendeu finalmente que era urxente a necesidade de centrarse en políticas de vivenda, xa que convertiuse no problema máis grave que ten este país. É o mesmo proxecto cun cambio cosmético para xustificarse asumindo todos e cada un dos argumentos que nos empregamos no pasado e que vostedes rebatían. Eu o que digo é que a irresponsabilidade no pasado xa nos costou 4 anos de retraso, ou igual que nos costou outros tantos anos de retraso na renovación da rede de abastecemento e saneamento e tantas outras cousas. Cada día que pasa queda ao descuberto a mala praxe da alcaldesa como opositora, e é moi curioso que no anterior pleno pois a alcaldesa fixera referencia á responsabilidade da oposición e que quen perde con eses retrasos pois é a cidadanía. E falaba tamén de que anto peor, mellor, por responsabilidade precisamente hacia as persoas de Compostela. Resulta realmente moi curioso. Se de aquela tiveramos aprobado o proxecto, pois o máis seguro é que hoxe as obras estiveran moi avanzadas ou, quen sabe, incluso rematadas. Hoxe a alcaldesa podería inaugurar unha nova praza pública no ensanche e facendar de nova vivenda protegida no corazón de Santiago. Vostedes aínda hoxe poden pasar polo antigo Peleteiro e ver que ese edificio que se cae a cachos é o seu legado político na oposición. Desde logo teremos legados diferentes das nosas etapas de oposición, afortunadamente. Temos un pleno moi longo, pídolles que se cinxan ao tempo, por favor. Señor Guinarte, ten vostede 2 minutos, cando queira. Brevemente, eu decía na miña intervención, repito, eu creo que hai dúas posicións moi claramente diferenciadas a respecto de que facer con este espazo. As dúas son lexítimas, evidentemente, porque eu estou convencido de que todos os que estamos aquí estamos defendendo o que consideramos que é o mellor para o interés público. E, por tanto, igual que nós, dentro do Partido Socialista, defendemos unha posición, pois vostedes defenden outra que me parece perfectamente legítima. Nós creemos que é bo que haxa vivenda pública no corazón do ensanche, nunha cidade que está evidentemente absolutamente necesitada de vivenda. E dubidamos moito de que meter todos eses servizos nunha zona xa saturada de tráfico e de actividades sexa unha boa opción, con independencia naturalmente da capacidade de acceso económico a ese ámbito. Pero en fin, son as dúas posicións que houbo sempre e nada máis que decir. A mí me gustaría rematar, eso sí, expresando o recoñecemento e o agradecemento ao persoal técnico da Concellaría de Urbanismo que traballou ao longo de todos estes anos neste proxecto, cos seus informes. Obviamente é o seu deber, é o seu traballo, cos seus informes a veces concordantes e a veces non tan concordantes coas posicións do goberno, pero tamén e sobre todo pola súa asistencia
a infinitas reunións explicativas con comerciantes e con veciños para que, en fin, tivesen o mellor coñecemento deste proxecto. Eu creo que merecen, nese sentido, dende logo, ten o noso recoñecemento público. Grazas. 2 minutos e medio para o señor Berea, cando queira. Moitas gracias, presidenta. Agradezo o ton do voceiro do Partido Socialista. Non entendo os insultos do concelleiro do BNG a outro modelo urbanístico, outra proposta. É lexítimo en democracia, en política. Hai dous modelos de entender a cidade. E vese claramente na parcela Peleteiro. Vostedes teñen unha opinión e nós temos outra completamente lexítima, non? Fixo aquí unha listaxe de adxetivos do modelo usurpador da dereita, non? Dereitas e esquerdas, un pouco parecía unha conversa de cafetería de facultade, non? Vimos o caso concreto. É máis de dereitas ou de esquerdas a nosa proposta para Peleteiro ou a vosa? Porque se imos a ese caso concreto, nos o que estamos propoñendo é que a parcela Peleteiro sexa 100% pública para todos os cidadáns. É máis de dereitas ou de esquerdas? Parece que máis de esquerdas a nosa proposta. Parece que claramente máis de esquerdas, non? Que toda a parcela Peleteiro sexa para todos os cidadáns de Santiago. Vostedes o que queren, pois é facer pisos, construir un mamotreto de pisos, que parece máis de dereitas, non? Segundo esa listaxe de adxetivos, como digo, un pouco fora de ton, pois cando estamos vendo dous modelos de cidade perfectamente lexítimos, onde hoxe hai unha maioría que vai a sacar adiante o seu, pero non hai por que insultar pois unha proposta que, bueno, pois levamos presentando e defendendo con total normalidade moitísimos anos, non? Por lo tanto, nos imos a defender a nosa proposta, votamos en contra do que non cremos, e, bueno, pois esperamos que máis adiante, se temos responsabilidades de goberno e non avanzou, ou aínda é posible recuperar a nosa proposta, poidamos sacala adiante. Pero creo que sobraban pois eses insultos da segunda intervención, que pois, un debate que xa levamos moitos anos tendo nesta cidade, entendo están completamente fora de lugar. En canto a vivenda pública no centro, nós estamos a favor da vivenda pública no ensanche. Claro que sí, estamos propoñendo un banco público de alugueiro nos pisos do ensanche. O que decimos é que a parcela de Peleteiro sexa destinada a todos os cidadáns de Santiago. Por lo tanto, hai outra afirmación que fixo vostede, pois que non é correcta. Sí que estamos a favor de vivenda pública no ensanche, no centro, pero con outros instrumentos. Moitas gracias. Grazas, señor Berea. Eu creo que hoxe é un día para parabenizarnos colectivamente o conxunto do Concello de Santiago, o conxunto da cidade de Santiago, para por fin pois, desbloquear un ámbito, unha parcela que é unha parcela de oportunidade. Creo que é moi boa cousa que acabemos coincidindo pois, a maioría desta corporación. Quero tamén agradecer a posición a favor das concelleras non adscritas e do Partido Socialista, e eu creo que para alén de recoñecer o traballo indubidável e ademais entregado, porque é certo que foron moitas as veces en que houve que ir e volver de todo o Departamento de Urbanismo, eu tamén quero facer da Administración do Estado, que tivo pois moi boa recepción neste caso, cando fomos nós, desde este goberno, que decidimos facer ese contacto, establecer ese contacto e solicitar que houvese pois máis vivenda protexida, algo en que coincidimos, porque creo que tamén hai que medir os momentos, e independentemente das propostas que poida haber, eu creo que a proposta que o Partido Popular sostivo durante este tempo para a parcela Peleteiro é algo irrealizable desde o punto de vista económico, é algo que non se dá, en este caso eu creo que feito unha desas propostas que podemos acrecentar pois a ringleira evidentemente de propostas que non se sosteñen co orzamento que ten o Concello de Santiago de Compostela, que as necesidades e as prioridades é unha cuestión que ten que ver con iso, con priorización, mas creo que tamén hai que ver os momentos e os contextos. En política, eso é importante. E igual que creo que é indiscutible que esta proposta é mellor
que a anterior que se presentou, mellora, aínda que sexa unha proposta pois que coincida en certas cuestións, mellora a proposta anterior. Creo que tamén a ninguén se lle escapa que poder facer vivenda protexida e poder facela no propio centro da cidade é algo absolutamente fundamental, é algo imprescindible para avanzar e algo que nos pide a sociedade no seu conxunto e a sociedade de Compostela. E creo, por tanto, que con esta proposta, onde tamén vai haber unha gran praza pública, onde tamén vai haber un equipamento público e, por tanto, vai haber un espazo do que poida gozar o conxunto de toda a cidadanía de Santiago, creo que con iso tamén damos, creo que resposta a unha solicitude e a unha demanda nestes momentos concretos da sociedade onde o problema da vivenda é un dos máis importantes sen ninguna dúbida. Así que eu creo que con estes parabéns colectivos desta proposta pasamos á votación cando queira, señor secretario. Aprobación definitiva da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal no ámbito do PERI 12, antigo Colexio Manuel Peleteiro. Votos a favor, grupos municipais, BNG, Compostela Abertas, Grupo Socialista e concelleiro non adscrito. Votos en contra, Grupo Municipal do Partido Popular, abstencións non hai, apróbase a proposta. Pasamos daquela ao punto número 4, que é a aprobación inicial do Regulamento do Foro de Turismo Sustentable de Santiago de Compostela e a apertura dun prazo de información pública e audiencia de 30 días ás persoas interesadas e a xentes que poidan resultar afectados. Ten a palabra a señora Louzao, cando queira. Moi bo día e saúdos pois tamén a Roberto e a Celia que nos falaron ao comezo deste pleno. Como xa adiantamos en diversas ocasións, o Foro de Turismo Sustentable será órgano que sustitúa, actualizando a súa composición e funcionamento, o anterior Consello Municipal de Turismo. Este órgano, tal e como establecemos neste regulamento que hoxe traemos a pleno, terá como función o asesoramento nas políticas turísticas municipais, a promoción de medidas que contribúan á súa sustentabilidade económica, social e ambiental do turismo e a súa conciliación coa vida cotiá da veciñanza e tamén o cometido que a normativa sobre o imposto ás estadías turísticas establece para unha comisión municipal de asesoramento e seguimento deste tributo. Alén de ampliar as funcións, tamén podemos mencionar como novidades deste foro, sobre todo, a principal novidade, a moi ampla e diversa participación que recolle. O seu plenario estará formado, ademais de pola Presidencia Municipal e as Concellerías de Turismo e Facenda, por cada seu membro dos grupos municipais e das concelleras non adscritas. Tamén participará persoal técnico dos departamentos municipais de Turismo, Mobilidade, Cultura e Servizos Básicos, da Empresa Municipal de Turismo, Auditorio de Galicia, do Santiago Film Commission, do Santiago de Compostela Convention Bureau e de Tusa. E ademais disto, inclúense as seguintes representacións: Axencia de Turismo de Galicia, Fundación Catedral de Santiago, Consorcio de Santiago, Universidade de Santiago, Aeroporto de Santiago Rosalía de Castro AENA, Estación Intermodal Daniel Castelao ADIF, a Cámara de Comercio, a Xerencia do Palacio de Congresos, o Consello de Estudantado da USC, o Centro de Estudos Turísticos tamén da USC, unha persoa de cada entidade sen ánimo de lucro do sector turístico que estea inscrita lóxicamente no Rexistro Municipal de Asociacións, por tanto, guías, axencias de viaxes, aloxamento, campismo, restauración, hostalaría, organización de congresos e eventos profesionais, tamén unha persoa de cada entidade do ámbito do transporte de persoas viaxeiras, do ámbito do comercio e de cada entidade que represente persoas consumidoras usuarias. 6 persoas en representación das asociacións veciñais elixidas polo Consello de Relacións Veciñais de entre todas as inscritas no Rexistro Municipal e mínimo 2 delas terán que ser do ámbito do Plan Especial e finalmente 2 persoas expertas en materia de turismo designadas pola Presidencia entre as propostas por calquera das persoas ou entidades representadas no Pleno. Tamén se prevé unha comisión permanente e a posibilidade de crear grupos de traballo, tanto de carácter permanente como puntuais, para abordar calquera dos asuntos de interese do foro. A comisión permanente será a que teña especificamente as atribucións que o artigo 24.7 da Lei 5/2024 de Medidas Fiscais e Administrativas de Galicia lle reserva, como dicía ao comezo, a Comisión Municipal de Asesoramento e Seguimento da Implantación da recarga sobre o imposto autonómico ás estadías turísticas, tal e como recolle a disposición adicional única da Ordenanza Fiscal Reguladora da recarga deste imposto no Concello de Santiago aprobada neste pleno.
O regulamento establece, non me vou a parar a dicir quen formaría a comisión permanente, teñen vostedes na documentación, o regulamento establece que o pleno celebrará cando menos 2 sesións ordinarias ao ano e a comisión permanente outras 2. A creación do Foro de Turismo Sustentable sitúa a Compostela unha vez máis como un concello pioneiro en materia turística e sobre todo de participación cidadá. Nesta ocasión, coa creación deste órgano de participación amplo e diverso, concibido co obxectivo de incrementar a cooperación entre os diferentes axentes, tanto sectoriais como cidadáns, e contribuir á calidade, á sustentabilidade e á competitividade turística de Santiago como destino. Eu quero agradecer a colaboración dos diferentes concelleros e concelleras da corporación na conformación deste regulamento e pedirlle hoxe a todos e todas elas, por suposto, o seu voto a favor. Moitas grazas. Grazas, señora Louzao. Ten a palabra a señora Rosón, entendo. Cando queira. Acendo o micro, por favor. Sí. Empeza a contar, ¿no? Dende cero. Non se preocupe, volvo a poñerlle o tempo. Dende 1 de outubro do ano 25, día no que entrou en vigor a taxa turística, o goberno local dispuña de 6 meses para aprobar un regulamento para a constitución do órgano que debe xestionar o 80% do recadado por este tributo. O 1 de abril remataría ese prazo e, como sempre, pois van ao límite dos prazos. De feito, o período para facer a primeira liquidación do ingresado entre outubro e decembro rematou o 20 de xaneiro, é dicir, hai uns ingresos da taxa turística que, por certo, non sabemos a canto ascenden e que terán que agardar a que se avance na constitución deste órgano. Chegaron antes os cartos que o regulamento. Non faría falta que o repetíramos, pero o certo é que máis importante que cobrar a taxa turística é que o recadado con ese tributo reverta na veciñanza, na mellora de servizos públicos, infraestructuras, ampliación da oferta lúdica e cultural, máis actividades que promovan un turismo sustentable e fagan máis atractiva a nosa cidade como destino. Pero, sobre todo, que o recadado permita que o modelo turístico non nos custe calidade de vida ás persoas que vivimos en Santiago de Compostela. E para iso era preciso contar con este órgano que, insisto, chega tarde. En calquera caso, agora o que compre é avanzar na súa aprobación e, por suposto, nos votaremos a favor do regulamento. Farémolo, ademais, despois de que se atenderan as nosas 3 reclamacións para mellorar o texto. Primeiro, reforzar a presenza da representación veciñal das zonas do plan especial, é dicir, Cidade Histórica, Galeras, San Pedro, Ousar, as zonas que soportan un maior impacto na presión turística que chega ao noso concello. Trátase de reforzar a presencia da veciñanza que soporta pois as externalidades negativas do turismo e garantir unha correcta representación de todos os intereses. O segundo e a incorporación dunha figura técnica do Departamento de Servizos Básicos para sumarse a este foro. E isto reclamámolo de forma absolutamente consciente porque entendemos que a calidade dun destino turístico non depende só da súa oferta de ocio, depende tamén da limpeza das rúas, do mantemento dos equipamentos e do cuidado das zonas verdes. Nos apostamos, e nunca o ocultamos, a que os ingresos desa taxa turística tamén repercutan nunha mellora dos servizos en investimentos que perduran no tempo, polo tanto, accións que melloran a vida das persoas que viven aquí todo o ano, pero que tamén ofrecen un mellor produto turístico. Trátase de ofrecer unha cidade preparada para asumir a carga turística da tempada alta, pero pensada tamén e, sobre todo, para quen habita. En terceiro lugar, tamén exiximos que se engadira expresamente a obriga de convocar un grupo de traballo específico para cada ano santo, de maneira que este órgano sexa obrigatorio constituílo e non potestativo da comisión de cada momento. Entendemos que é preciso crear un órgano de participación temático e temporal co propósito único de liderar
o Ano Santo desde Santiago. Un grupo de traballo que no que estean representados ademais do sector e a veciñanza, o comercio, os colectivos culturais e de ocio. Todo co obxectivo único de proxectar o evento de maior impacto social, cultural, relixioso e turístico do noso concello. Entendemos que creando este grupo específico é máis doado que todas as ferramentas de financiamento, subvencións, patrocinios e deduccións fiscais asociados ao Xacobeo alcancen en primeiro termo en Santiago, no seu tecido empresarial e no sector turístico local. Polo tanto, unha vez foron admitidas estas tres propostas de mellora, nos, como xa dixemos, votaremos a favor do regulamento. Grazas, señora Rosón. Señor Guinarte, cando queira. Bueno, realmente hoxe preséntasenos este texto que realmente é un regulamento de 2 ou 3 órganos dentro dun mesmo, porque por unha parte está o plenario, por outra parte está a comisión permanente, que é realmente en fin, o órgano que era de imprescindible regulamentación e logo os grupos de traballo. Teño que decir, probablemente, en fin, pode que non sexa políticamente moi correcto, que a mí non me parecen moi operativos os órganos que son extraordinariamente asamblearios. E este pleno ten un número de membros indeterminado, porque non sabemos cantas persoas van formar parte deste pleno. Bueno, por outro lado, tendo en conta que é un órgano de consulta e de asesoramento, pois, en fin, non ten, digamos, a gravidade de convertir en decisorio un órgano destas dimensións. O órgano relevante dentro deste regulamento, sen dúbida, é a Comisión Permanente. A Comisión Permanente que ten 19 membros, unha comisión permanente tamén ampla, e que ten as funcións que o artigo 24.7 da Lei 5/2024 de 27 de decembro, pola que se aproba a chamada taxa turística, pois obriga os concellos a implementar. De feito, obliga a implementalos na ordenanza, non se fixo cando se aprobou a ordenanza, eu díxeno tamén neste pleno, porque obviamente era correr un risco, porque este regulamento pode aprobarse ou non, pero en fin, xa se adiou a súa aprobación ou non integrarse na ordenanza, non? Por suposto que hoxe non decidimos a que se van a dedicar os cartos da taxa turística, porque nin siquiera estes órganos van a ter esa capacidade decisoria, como é lóxico, non? Porque as funcións da Comisión Permanente pois son as que atribúe a lei, por outra parte, non? Pero son asesorar sobre as cuestións relativas á súa aplicación e levar a cabo o seguimento e aprobar anualmente un informe que, insisto, é o que a lei que aprobou o Parlamento de Galicia establece, non? Nós imos votar a favor deste regulamento, máis alá de que, insisto, non nos entusiasme, digamos, a filosofía que sobre todo o plenario representa. É sucesor este plenario dun órgano en fin, que non tivo precisamente un longo percorrido de éxito de convocatorias no Concello de Santiago, que é o Consello Municipal de Turismo e da cidade. Eu o que sí pediría é que
que o Goberno municipal sexa receptivo ás posibles alegacións que se presenten agora, neste período de un mes no que vai estar sometido a ese proceso, alegacións que poden chegar dende os sectores afectados, sean veciñais, sean profesionais, que poidan millorar o texto. Eu agradezolle en todo caso a concelleira de Turismo que aceptase integrar no texto algunha das suxestións que nos fixemos respecto á composición, sobre todo ou exclusivamente, a verdade, da comisión permanente, no que ten que ver coa representación dos representantes do sector de aloxamentos turísticos e, insisto, que sexa receptivo de cara a posibles melloras que se poden plantear no texto respecto do que nós agora mesmo non temos obxeccións. Grazas, señora Baleato, cando queira. Sí. Bo día, concelleiros e concelleiras, e bo día ás persoas que están a escoitarnos a través do streaming. Con respecto ao texto do regulamento do Foro de Turismo Sustentable, gustaríame realizar unha serie de consideracións. A primeira, que é que estamos diante dunha obriga legal, por iso non nos imos opoñer a súa creación, xa que así lle lo impoñen tanto o artigo 15 da Ordenanza Fiscal Reguladora da Recarga sobre o imposto autonómico ás estadías turísticas, como o artigo 24.7 da Lei 5/2024 do 27 de decembro de medidas fiscais e administrativas de Galicia. Iso sí, debemos lembrarlles que chegan tarde, xa lle lo dixemos en varias ocasións, a primeira no pleno do mes de decembro e así sucesivamente. Tiñan 6 meses desde a entrada en vigor da taxa, entrou en vigor o 1 de outubro e traen aínda hoxe o texto para a súa aprobación inicial. Despois aínda virá a exposición pública durante un prazo mínimo de 30 días, a aprobación definitiva se presentan alegacións e a publicación do texto íntegro no Boletín Oficial da Provincia e transcorrido o prazo previsto no artigo 72 da Lei Reguladora de Bases de Réxime Local a súa entrada en vigor. Pero non podemos votar a favor porque este non sería o noso órgano. E paso a explicarlle as razóns. En primeiro lugar, gustaríame realizarlles unha pregunta. Cal é o número legal de membros do Pleno? Vostedes, no preámbulo da norma, indican que queren o maior número de actores a través dun órgano competente. Pero de verdade atopan seguridade xurídica na composición que propoñen, porque cantos son os membros? Poden variar, parece. No artigo 7 fan unha relación, unha composición que xa a señora Louzao fixo aquí, en un dos seus apartados din que unha persoa de cada entidade sen ánimo de lucro do sector turístico que estea inscrita no Rexistro Municipal de Asociacións, guías, axencias de viaxes, aloxamento, campismo, restauración, hostalaría, organización de congresos e eventos profesionais. Ben, que pasa, por exemplo, esos son números clausos, que pasa cos representantes do turismo activo? Están ou non están incluídos? Porque non aparecen relacionados. E cos albergues? Os albergues métenos dentro dos aloxamentos. Por exemplo, que pasa se xorden ou desaparecen asociacións? É un órgano vivo, parece para vostedes, crece e decrece. Insistolles na pregunta, cal é o número legal de membros do órgano? Porque ao longo do articulado do texto refírense o número legal de membros en varias ocasións. Poderíame dicir cal é? Cando falan da convocatoria urxente, no artigo 12.1 din que se necesita 1/3 do número legal dos membros. Cando falan do quórum en primeira convocatoria, volven a decir que a metade do número legal dos membros. En segunda convocatoria, 1/3 do número legal das persoas membros do órgano. Por lo tanto, cal é o número legal de membros? Tamén me gustaría realizar outra consideración con respecto á designación destes membros. Estamos diante de nomeamentos nominativos ou nomeamentos ex oficio. O artigo 8 do regulamento recolle o nomeamento, substitución e baixa das persoas integrantes. Que pasa se o titular e o suplente non poden asistir? Cabe unha delegación nun terceiro? O artigo recolle unha sustitución dos membros no punto 3, pero cabería unha delegación se o titular ou o suplente non puidesen asistir. Como se regula o rexistro de integrantes? Só hai 3 referencias no texto, a primeira no artigo 6F, cando lle atribúen a competencia á Secretaría de levar ese rexistro, e despois nos artigos 8 e 11, no que recollen as funcións dos integrantes. Pero como se regula? Ademais, o artigo 8.4 recolle o cumprimento da lei para a igualdade efectiva de homes e mulleres de Galicia. Van ir vendo a cantos van designando as entidades para ver que os vayan modificando. Como van facer? Van a interferir na autonomía destas entidades? Con respecto tamén ao funcionamento dos órganos, poderán gravarse as sesións.
Con respecto á adopción dos acordos, nos apartados fálase de maioría simple das persoas presentes, no artigo 12.4, e, por exemplo, cando estamos diante dos grupos de traballo, requírese unanimidade. E para rematar, en canto ao diálogo, de verdade creen que este órgano, o Pleno do Foro, é un órgano para o diálogo? Vostedes indican que queren unha ferramenta, un instrumento áxil de diálogo, colaboración e asesoramento da política turística. Nos temos certas dúbidas da súa axilidade e da súa operatividade. Polo tanto, este non sería o órgano que nos propoñeríamos. Ímonos a abster. Grazas, señora Baleato. Tempo para a réplica para a señora Louzao, cando queira. Ben, agradezolle o voto a favor ás concelleras non adscritas e ao PSDG. Nos apostamos por un proceso de escoita e recollida de suxestións activo e exhaustivo. Por dicir algún paso dos máis salientables, abrimos a consulta previa hai xa un ano, non se registraron achegas, tivemos unha xuntanza en marzo do 2025 convidando a todos os representantes dos grupos municipais, ali estiveron tamén e das concelleras non adscritas a representantes de entidades do sector turístico e de entidades sociais nun sentido moi amplo para presentar o noso modelo de gobernanza. Fixemos os foros turísticos e enquisas a poboación residente e a visitantes dentro do convenio coa USC no plan de turismo e incluímos estas achegas. Fomos ao Consello Municipal de Relacións Veciñais para dialogar ali con eles a respecto da representación veciñal no futuro foro e facelo de forma consensuada e tivemos ese contraste final de proposta do regulamento cos concelleros e concelleras do PSDG e non adscritas como acabamos de falar, así como coas entidades veciñais e co sector. E logo todos os pasos que internos que ten que pasar un regulamento como este. Foi un traballo longo, efectivamente, mas realizouse con rigor, moi exhaustivo, participado e dialogado. O foro ten unha misión, uns obxectivos que van máis alá do seguimento da aplicación do imposto de estadías, por iso priorizamos o proceso de redacción e contraste entre distintos axentes involucrados, sabendo que podía ser efectivamente que non o fixéramos todo rápido que nos gustaría, pero apostamos pola solidez do proceso. Este foro é unha aposta por un novo modelo de gobernanza no que era importante a participación para abordar esas políticas turísticas municipais de forma consensuada e participada con todo o sector e ca veciñanza. Como dicía o señor Guinarte, é un órgano amplo, nos entendíamos que a cuestión a tratar merecía que todo o sector, todas as asociacións do sector e a veciñanza tamén ben representada estiveran presentes. Esta cuestión foi falada co sector, foi falada coa veciñanza e, como dixemos, pois ten unha ampla participación, polo que esperamos que non haxa alegacións e así poida entrar xa en vigor. En todo caso, de habelas, por suposto, seremos receptivas, como fomos sempre en todos os procesos durante estes 3 anos de mandato. Señora Baleato, vostedes din tamén que non vai ser áxil, eu convido a que me diga quen quitarían vostedes, porque, claro, é evidente que é amplo, pero que entendíamos que todas estas persoas, todas estas entidades debían estar representadas. E, como entenderá, o expediente conta cos informes dos habilitados necesarios para chegar ao pleno. Non me dá tempo a contestarlle a todo o que vostede explicou aquí. A verdade é que teño que dicir que me dá verdadeira mágoa que na comisión, onde non temos o tempo tasado e poderíamos falar de todas estas cuestións, pois os representantes do Partido Popular non dixeran absolutamente nada. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señora Rosón, cando queira. Creo que o noso posicionamento quedou suficientemente claro. Si que me gustaría decir, ante a reincidente crítica do carácter máis asambleario que poida ter este foro, polo volume de participantes, que non o vexo como un inconvinte. Ao contrario, entendemos que cando estamos a falar dun modelo turístico de cidade, canto máis ampla sexa a participación, mellor será o resultado. Porque o turismo afecta a moitos ámbitos distintos, a veciñanza, o comercio, a hostelería, os servicios públicos, a cultura, e, polo tanto, é lóxico que todas as voces estean representadas. Reducir a participación en aras dunha suposta axilidade pode acabar derivando en decisións menos equilibradas ou menos pegadas á realidade. E precisamente do que se trata é de evitar iso, de construir un modelo turístico compartido, con consenso, que teña en conta os distintos intereses en xogo.
Ademais, non debemos confundir participación con falta de eficacia. Un órgano amplo pode funcionar ben se hai unha boa organización, se hai vontade política e se establecen mecanismos claros de traballo. E iso é responsabilidade do Goberno. Que este foro non sexa só un espazo de debate, senón tamén unha ferramenta útil para orientar políticas públicas. Porque ao final do que estamos a falar aquí non é só xestionar uns fondos, senón de decidir a cidade que queremos ser. Se queremos unha cidade pensada únicamente para quen nos visita ou unha cidade que saiba equilibrar o atractivo turístico coa calidade de vida da súa veciñanza. Grazas. Grazas, señora Rosón. Señor Guinarte. Moi brevemente. Bueno, eu por algo decía que o regulamento podían ser hasta 2 ou 3 regulamentos distintos, porque podría ser un regulamento do foro que entón pois non plantea ou non plantearía os problemas que a señora Baleato expuxo, un regulamento que é o imprescindible da aquí chamada Comisión Permanente, porque ese é o órgano que hai que aprobar de acordo coa lei e coa ordenanza reguladora da tasa turística e, bueno, logo está o tema dos grupos de traballo que, en fin, son unha cuestión dependente, se se quere, da Comisión Permanente. Bueno, tendo en conta que está todo no mesmo regulamento, a non nos parece tampouco unha cuestión, en fin, non imos facer cuestión deso, tendo en conta, insisto, que o pleno pois é un órgano basicamente de participación, un órgano de debate e participación, porque as competencias que ten que ver coa tasa turística pois están atribuídas ao plenario que sí que, perdón, á Comisión Permanente que sí que ten unha composición determinada, suficientemente ampla, que recolle ademais o que di a lei, onde ten que estar representados o sector, os veciños e o concello, por tanto, pois, en fin, con esta salvedade, en fin, que eu creo que posibilitaría ou incluso quizás aconsellaría que se fixese de outra maneira, pero bueno, non imos facer cuestión desto e tampouco creo que sea bo ter, en fin, máis regulamentos dos que xa ten o Concello que xa ten dabondo. Grazas, señor Guinarte. Señora Baleato. Sí, moi brevemente. En primeiro lugar, nos, señora Louzao, temos a liberdade de facer as consideracións que estimemos oportunas ou ben diante da Comisión ou ben diante do Pleno da Corporación, porque qui potes plus, potes minus, entón podemos facelo na Comisión, podemoslo facer aquí, somos membros desta corporación, en este caso, eu como concelleira dentro deste grupo responsable de turismo, pois quizáis sexa a persoa que lle poida pois sacar máis e desgranar o máis profundamente o contido deste órgano. En segundo lugar, non me respondeu a cal era o número legal de membros, gustaríame que me respondera, xa vexo que non o fixo. E en terceiro lugar, si me gustaría, como lle dixo o señor Guinarte, que se presentan alegacións, sempre que sexan, obviamente, alegacións de mellora, as tomen e as consideren, porque creo que o texto, efectivamente, ten os informes oportunos, pero sempre que se lle aporten cuestións que sexa mellorar a redacción normativa ou a comprensión, eu creo que deberían telas en conta. Nada máis e moitas grazas. Señora Baleato, pasamos á votación, señor secretario. Aprobación inicial do Regulamento do Foro de Turismo Sustentable de Santiago de Compostela e apertura dun prazo de información pública e audiencia de 30 días aos interesados e axentes que poidan resultar afectados. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta, Socialista e Concelleiras e Concelleiros non inscrito. Votos en contra. Non hai abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase a proposta. O punto número 5 é a aprobación inicial da ordenanza reguladora do Centro de Acollida e Inclusión para Persoas en Situación de Desenfogarismo do Concello de Santiago de Compostela. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todos e a todas. Aproveito tamén para saudar as persoas que interviron ao principio deste pleno, o representante do casco histórico, Roberto Almuiña, e a Celia, representante da Asociación de Veciños de Vidán.
Hoxe sometemos a consideración do Pleno a ordenanza reguladora do Centro de Acollida e Inclusión para Persoas en Fogar de Belvís. É un paso previo necesario para a posta en marcha deste equipamento, unha posta en marcha que non será sen tempo, porque van xa alá 10 anos desde que se comezou a xestar este proxecto, desde que se cataron fondos europeos para a súa posta en marcha e desde que o centro foi deseñado nun proceso participado con diferentes entidades sociais e co propio colectivo de persoas en fogar. 10 anos no que pasou de todo, pero agora estamos no presente, estamos máis preto de ver que o centro de Belvís é unha realidade, a parte dunha necesidade, e para que o centro bote a andar é preciso dotalo deste regulamento, que fala do seu funcionamento, da organización interna, do proceso para acceder a unha das súas prazas, dos dereitos e dos deberes das persoas usuarias e do modelo de intervención que se ten intención de desenvolver neste centro en Belvís. Non vou debullar todas estas cuestións na miña intervención, tivemos ocasión de falar de forma pausada sobre a proposta, tanto nunha reunión previa na que se presentou como na propia comisión, onde se formularon consultas e dúbidas. Eu quería centrarme en 3 cuestións que creo que son principais. O Centro de Atención a Persoas sen Fogar vai complementar os recursos que xa existen. Medidas que xa están implementadas polo Concello de Santiago para atender a este colectivo, como son a atención en rúa a través dos SEMOS, as vivendas de transición, o programa de pensións ou derivacións a albergues para pernotas. Pero vamos ir un paso máis alá. Propoñemos un centro de estadía media que proporcione un espazo estable, seguro e acompañado profesionalmente, favorecendo así os itinerarios de inclusión social e laboral e seguindo o modelo do Housing First. Prevese que as persoas usuarias permanezan no centro un tempo entre 6 meses e 2 anos. Certo é que este prazo pode ser ampliado se así o considera a equipa técnica do centro. Porque o obxectivo, como dicía antes, é facilitar a recuperación persoal e social das persoas sen fogar. E iso, non é unha ciencia exata. Todos sabemos que non é unha ciencia exata, que as persoas son diversas, que a súa situación é diversa, que veñen cunha trayectoria complexa e que iso require estrategias individualizadas e cunha alta complexidade técnica. De feito, no regulamento explícase que o centro funcionará cun modelo de atención integral centrado na persoa, cun enfoque profesional, que se deseñará un plan de atención e proxecto de vida para cada persoa usuaria, é dicir, personalizado por cada persoa en función das súas necesidades. Durante a estadía neste centro establecense 3 fases de intervención. Unha primeira de avaliación inicial na que se identificarán as necesidades concretas da persoa usuaria e se definirán os itinerarios de traballo con ela. Unha segunda que será unha fase de intervención e acompañamento e por última a terceira que é a de inserción e a autonomía na que se procurará a transición desta persoa cara unha vida autónoma, reducindo, por tanto, a súa dependencia do propio centro. Ese é o obxectivo. Ter unha oportunidade para as persoas que acabaron vivindo en rúa, que teñan a través das administracións públicas ese apoio que necesitan para continuar co seu proceso vital e ca súa vida máis normalizada. Quero rematar esta primeira intervención facendo un recoñecemento e un agradecemento expreso ao Departamento de Servizos Sociais, porque sen el este proxecto non sería posible, pola súa implicación absolutamente en todos os servicios e iniciativas que se poñen en marcha co colectivo de persoas en fogar e pola súa implicación con este proposta de centro que entendemos que será unha ferramenta fundamental para atender as persoas en fogar. O tempo que me pase, restemo da segunda quenda. Son un par de datos. Ao longo do 2025, en Santiago foron atendidas máis de 400 persoas en fogar.
Quero aclarar que isto non significa que teñamos ese número de persoas en rúa cada día. A media ronda as 20 persoas. Pero no conxunto do ano 400 persoas pois foron localizadas en rúa. Non somos unha excepción, esta é unha realidade lamentablemente que está a acontecer pois en todo o Estado e no conxunto de Galicia, onde os datos falan de máis de 2.400 persoas sen fogar, e no conxunto do Estado superan as 28.500 persoas. Eu creo que son cifras que non deixan, ademais de medrar, e que non son só por cuestións estritamente económicas, senón que é un fenómeno que ten diferentes causas e que son cifras que nos deben levar as administracións públicas a actuar. Eu agardo que o centro de Belvís sexa un antes e un despois na atención a este colectivo e que Santiago faga gala diso que moitas veces decimos que é unha cidade de acollida. Moitas gracias. Grazas. Descontaren yo un minuto na seguinte intervención. Señora Álvarez, sí, cando queira. Moitas grazas, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Pues por continuar un pouco con lo que estaba plasmando María Rozas, es cierto que la sociedad, ya no solo en el ámbito de comunidad nacional, sino también europeo, pues sí se ha transformado, sus necesidades se han transformado, y así lo recogen muchísimas publicaciones. Todo se inició con la crisis del 2008 y el COVID-2019 fue el mayor revulsivo a nivel de crisis social. Nos encontramos con un mayor encarecimiento en el acceso a la vivienda, mayor inestabilidad laboral, el debilitamiento de las redes de apoyo, y esto hace que los servicios sociales ya no atiendan a aquellos usuarios que eran tradicionales, sino que se está atendiendo a una población más heterogénea, más volátil, y nos encontramos pues efectivamente con familias trabajadoras que tienen que ser usuarias y que son usuarias de los servicios sociales. Por otro lado, también decir que el Ayuntamiento de Santiago pues cuenta con una red de servicios sociales que está consolidada y que además constituye tiene una base sólida para poder seguir avanzando. El sistema municipal de servicios sociales de este Ayuntamiento pues cuenta con servicios como servicio de ayuda no fogar, pisos de transición, puntos de asistencia, servicios sociales que están descentralizados y por tanto es más cercano para poder establecer comunicación con los usuarios. Cuenta además también con el servicio SEMUS, que se mueven en la calle, que están dirigidos en concreto a personas sin hogar y que operan las 24 horas de los 365 días del año. También comentaba María pues de más de 400 personas sin hogar atendidas el año pasado y cerca de 20.000 en el 2025 que fueron usuarias de los servicios sociales. Sin embargo, pues pese a esta estructura que tenemos consolidada, pues la realidad, como decíamos, exige dar un paso más. Los recursos existentes son fundamentales, los que tenemos ahora, pero hay que adaptarse a las nuevas realidades. Estas semanas pasadas pues hemos podido conocer al detalle lo que era el proyecto, la ordenanza de regulación. Hemos ido a hablar con los técnicos para conocerlo de manera más cercana y vemos pues que la creación de un centro de este tipo pues avanzaría, sería un avance estratégico para todos los servicios que da nuestra ciudad. Reforzaría la coordinación entre los diferentes dispositivos que ya hay en funcionamiento y que es muy importante porque son gente ya con experiencia y servicios ya con experiencia y muy conocedores de la realidad, y además ofrecería itinerarios personalizados de inclusión, tal y como se plantea en la ordenanza de funcionamiento. Y esto es muy importante porque cada caso es un mundo. Lo que uno necesita el apoyo que uno necesita no va a necesitar el otro, y la realidad de cada una de estas personas que posiblemente fueran usuarias también sería muy, muy distinta. Creemos, por tanto, que la gestión
que tiene establecida, el tipo de gestión íntegro municipal que tiene establecida esta ordenanza, pues facilitaría una mayor adaptación a la realidad local. Se optimizarían los recursos que ya son existentes y se garantizaría una respuesta mucho más ágil. Tenemos que pensar una cosa, y es que la realidad social nunca es una fotografía estática, sino que los recursos deben ir detrás de esos movimientos que se están produciendo. Nada más por el momento, gracias. Grazas, señora Álvarez. Señora Abal, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, como ben decía a concelleira, a tenente da alcaldesa, este regulamento pois, é un paso previo para a posta en marcha deste equipamento e, en consecuencia, pois, bueno, debe existir un regulamento do seu funcionamento. Desde o noso grupo queremos comezar deixando claro pois unha idea moi clara. Estamos a favor da acollida, a favor da inclusión, a favor da unha intención integral de persoas sen fogar. Estamos a favor de que unha cidade como Santiago responda con dignidade ante unhas das formas máis duras de exclusión social. Estamos a favor de que ninguén quede atrás e estamos a favor de que a resposta pública non sexa fragmentaria, nin provisional, nin improvisada, sino estable, coordinada e centrada na persoa. Porque cando falamos de senfogarismo non falamos simplemente de falta de teito, falamos de persoas que moitas veces perderon tamén os seus vínculos, seguridade, saúde, estabilidade e expectativas de futuro. Falamos de vidas golpeadas por unha acumulación de fracturas e por iso a resposta pública non pode limitarse a unha atención de emerxencia, ten que ser unha resposta de acollida, de acompañamento, de inclusión e de intervención integral. Nese sentido, compartimos a filosofía de fondo que aparece no expediente. O propio texto fala dunha intervención pública integral, coordinada e estable no tempo, fala de acompañamento profesionalizado, fala de procesos de recuperación persoal e social, de autonomía, de integración comunitaria e de seguimento e avaliación. É dicir, sobre o papel, o modelo é ambicioso e vai na boa dirección e precisamente por iso, porque estamos a favor, porque creemos nese recurso e porque non queremos que falle, votamos en falta algo esencial neste expediente, unha verdadeira memoria económica e un verdadeiro plan de viabilidade e sostenibilidade do servicio, como ben sabe a tenenta da alcaldesa, porque eu mesma yo solicitei. Non cuestionamos en absoluto a gratuidade das persoas usuarias, ao contrario, parecenos incuestionable que un recurso destas características sexa gratuito para quen o necesita. O que cuestionamos é que se confunda a gratuidade para unha persoa usuaria ca ausencia de impacto económico para a administración, porque a memoria xustificativa di literalmente que a ordenanza non ten efectos económicos porque o acceso ao centro será plenamente gratuito, pero a continuación recoñece tamén que o Concello de Santiago asumirá o financiamento do servicio a través de consignacións orzamentarias que correspondan e das posibles achegas de outras administracións públicas ou entidades colaboradoras. Polo tanto, custo hai. O que non hai aquí é unha proxección seria dese custo, nin unha análise da súa evolución, nin unha folla de ruta financeira a medio prazo, e iso é algo que nos preocupa. Preocúpanos porque non estamos falando de calquera política pública e se require previsión, e se require previsión en calquera lugar, pois máis aínda en Santiago de Compostela, porque Santiago é unha cidade de chegada, unha cidade de paso e unha cidade turística, e iso non o dicimos nós. Recollo o propio expediente cando fala do municipio de Paso e cando achega os datos do programa de apoio á inclusión de persoas sen fogar do ano 2025 que citou a tenenta de alcaldesa. Segundo eses datos, ao longo do ano foron identificadas e atendidas 401 persoas de rúa, 39 delas de paso pola cidade, cunha media diaria de 20 a 25 persoas pernoctando na rúa. Ese dato por si só exixe algo máis que unha boa vontade normativa, exixe planificación. Por iso, as nosas preguntas son moi sinxelas. Cal é a folla de ruta real deste servicio? Cal é o seu plan de viabilidade? Cal é a previsión de financiamento anual que vai a correr nos anos de maior presión turística ou de maior demanda social? Con que recursos humanos e económicos se vai a garantir a continuidade? Como vai medrar o servizo se a demanda medra? E, sobre todo,
Onde están as garantías de sostibilidade, de desenvolvemento e de crecemento deste modelo? Porque cando traballamos cos máis vulnerables non nos podemos permitir improvisar. Na vida pode haber ensaio e error, pero na política pública que se dirixe ás persoas que xa sufriron un cúmulo de exclusións, de rupturas e de fracaso, non, aquí temos que ser certeiros. Aquí non podemos fallar. Nos compartimos o fondo do proxecto, compartimos que hai que sistematizar a intervención, compartimos que hai que pasar dunha resposta fragmentada a unha resposta máis estable, compartimos que hai que construir inclusión social e que hai que facelo dende unha mirada integral e comunitaria, pero precisamente porque compartimos o obxectivo, reclamamos máis rigor no instrumento. Se este servizo quere ser un verdadeiro escudo social da cidade, entón ten que nacer con bases sólidas, non só con principios xerais, que os ten, non son con declaracións de intencións, que os ten e que compartimos, senón tamén con memoria económica, con previsión de demanda, con escenarios de tensión, con indicadores de rendemento e con compromiso financeiro sostido no tempo. Porque o benestar non se proclama, construese. Porque as persoas máis vulnerables non lle podemos ofrecer un recurso que dependa da improvisación, non lle podemos ofrecer unha esperanza sen certezas, non lle podemos fallar, porque sí que é certo que apoiar a inclusión é unha obriga moral, e por iso vamos a apoiar este regulamento, pero certo é que garantir a viabilidade deste novo servicio que se vai a poñer en marcha tamén é unha obriga política. E por iso demandamos, reclamamos do Goberno municipal que faga ese análise riguroso precisamente para garantizar un servicio que, insistimos, non pode fallar porque a sociedade xa lle fallou moitas veces a estas persoas que precisan deste recurso. Descontarei 1 minuto 15 na segunda intervención, señora Abal, e señora Otero, cando queira. Bo día a todas e a todas. Empezo a miña intervención lembrando que nos vindeiros días non só se comemora o Día Internacional do Pobo Xitano, senón tamén o Día Mundial para a Concienciación sobre o Autismo. Por lo tanto, a miña admiración, respeto e apoio a todas as familias que día a día conviven co autismo. Hoxe debatemos neste pleno a ordenanza reguladora do Centro de Acollida e Inclusión para Persoas en Situación de Sinfogarismo do Concello de Santiago de Compostela. En canto ao texto da ordenanza, non imos opoñernos á súa aprobación, pois igual que calquer centro de servicios sociais exixe unha normativa de regulación e funcionamento interno. Agora ben, seguimos con dúbidas técnicas en determinados puntos. Antes de entrar no texto, facer unha breve referencia ás autorizacións administrativas perceptivas. Na Memoria de Servicios Sociais de 2025 recóllese que están solicitadas as autorizacións de inicio de actividade do centro, pendentes de expedición das mesmas pola Xunta de Galicia. Ao respecto, partindo que son 2 autorizacións administrativas, a de creación e construción do centro e a de permiso de inicio de actividade, a dúbida é: o Concello de Santiago presentou as 2 solicitudes ou só a unha, tendo en conta que o permiso de inicio de actividade require como documentación a complementaria presentación da normativa reguladora interna do centro. Xa centrándonos no texto da ordenanza. O decreto 61/2016 de 11 de febreiro, polo que se define a carteira de servicios sociais de inclusión, refírese no seu artigo 4 a estrutura desta carteira. Este centro, en particular, clasifícase como servicio de atención integrada, sección de inclusión básica ou sección de inclusión e tránsito ao emprego. Entendemos, por o texto da propia ordenanza, que é sección de inclusión e tránsito ao emprego. Esta diferenciación é fundamental para determinar a duración máxima da estadía dunha persoa no centro. No texto da ordenanza estableces unha duración máxima de 2 anos, con posibilidade de prórroga por causas excepcionais, pero non se establece a duración máxima desa prórroga. A miña pregunta é: cabe unha prórroga indefinida? No caso de ter solicitada a autorización de creación do centro como servicio de tránsito, a súa propia definición de tránsito implica temporalidade, paso, ou cabe un tránsito sine die? Non nos opoñemos, por suposto, á prórroga da estadía, pero consideramos que non pode ser indefinida.
Así mesmo, se se trata dun servicio de tránsito ao emprego, non debería recollerse a obrigatoriedade de participar nas actividades propostas polo equipo profesional. Nunha parte do texto si se recolle, pero no anexo da ordenanza, no punto 3, fai referencia en relación aos compromisos da persoa usuaria participar na medida do posible nas actividades propostas polo equipo. A pregunta é, pode non participar? É posible a non participación? Outra pregunta, é o mesmo residencia que empadroamento? Baixo a miña humilde opinión, e sin persuicio dun mellor criterio fundado en dereito, creo que non. Aquí hai unha discrepancia no texto, posto que no artigo 10 fai referencia a residencia de feito e no anexo fai referencia a empadroamento. Entón, consideramos oportuno pois que se establezca claramente se é residencia ou empadronamento. Como comentei, na comisión informativa non é o mesmo criterios de elegibilidade da persoa como os criterios de adxudicación das plazas. Non poñemos en dúbida o traballo do persoal técnico que compón o órgano de valoración da súa competencia profesional para realizar a selección, pero non podemos esquecernos que todas as administracións públicas se rexen polo principio de legalidade. Outra pregunta, poden establecerse sancións de forma xenérica? Que son as medidas máis intensivas? O texto, no apartado do procedimento sancionador, como medidas complementarias, fai referencia a medidas máis intensivas, sin especificar. No apartado das sancións moi graves, refírese a unha indemnización. 1 euro, 1000 euros, 10 millóns de euros. No ordenamento xurídico español, unha sanción, xa sea principal ou complementaria, debe de ser tipificada. Un procedimento sancionador non admite a generalidade. Outra cuestión, o centro vai contar con persoal sanitario? Vai ofrecer atención sanitaria? Pois así o especifica o anexo da orde, donde fai referencia que o centro dispensará atención sanitaria. Recordar que estamos ante un centro de inclusión, non un centro sociosanitario. Por outra banda, o texto fai unha referencia ás mascotas de xeito xenérico, sen regular as condicións de estadía das mesmas no centro. Apelo novamente a miña ignorancia en benestar animal, o deixo para as autoridades competentes, mas non debería esta ordenanza regular máis en detalle as condicións de estadía dunha mascota no centro. Que consideramos mascota? Non nos imos opoñer, por suposto, a presencia de mascotas no centro. Eu, a nivel persoal, tuve e teño varias, non só unha mascotas, mellor dito, animais de compañía, pero non é o mesmo un domicilio particular que un centro público de convivencia. Así pois, coincidimos en que a ordenanza debe de ser flexible, pero a flexibilidade non é generalidade. Non pedimos rigor, a norma ten que ser rigurosa, o máis concreto posible. O papel aguanta todo, pero a aplicación práctica do recollido no papel pode implicar complicacións, tendo en conta que se trata dun centro de inclusión que prestará un servicio de atención residencial. O centro vai converterse na casa de 14 persoas durante un plazo longo, pero ao mesmo tempo que garante a acollida das persoas sin fogar, debe de favorecer a inclusión e o tránsito á vida autónoma. Canta máis concreción no texto, máis posibilidades de funcionamento correcto. Insisto, facemos referencia a dúbidas técnicas. Coincidimos na necesidade de traballar a favor da inclusión, pero este texto debe de ofrecer máis rigor en determinados aspectos. Grazas, señora Otero, tamén será 1 minuto 15 menos. Pasamos logo ás segundas intervencións, 2 minutos para a señora Rozas, cando queira. Moi bo día de novo a todas e a todos. Non me vai dar tempo na miña intervención responder todas as cuestións que aquí se formularon, mas como fixen na comisión e na reunión previa estou a disposición de calquera de vos para aclaralas. Moitas destas cuestións que se comentaron xa se comentaron tamén na comisión previa. De feito, algunhas das achegas que aí se fixeron pois foron incorporadas no propio texto, non? Por aclarar as principais cuestións. En relación ao que comentaba a voceira do Partido Socialista, trátase, como xa lle comentei, do regulamento interno do servizo, que non contempla, nin ten que contemplar, en función da normativa, e así o di a asesoría xurídica, unha memoria económica, que iso non quere decir que sexa un regulamento interno feito froito dunha improvisación. Ao contrario, decía na miña primeira intervención, levase 10 anos planificando a posta en marcha deste servizo, non? Acabamos de aprobar uns orzamentos que
se contemplan as partidas económicas orzamentarias posibles para que este servizo se poña en marcha e sexa viable no económico. Decíalle onte na miña intervención do debate de orzamentos que o orzamento non se mide en función do metro cadrado de cemento, sino que se mide en función de outras iniciativas como esta que está no orzamento. Non é o único orzamento de regulamento interno que non ten memoria económica. En Servizos Sociais tamén temos o CABES tamén aprobado neste pleno. En relación ás cuestións comentadas pola voceira do Partido Popular, a vontade é que este regulamento non sexa excesivamente rígido. Por suposto, pois o mellor hai cuestións que son mellorables e nós temos toda a vontade de incorporalas e mellorar, pero non pode ser un regulamento excesivamente rígido porque as persoas que atenden pois é necesario un grado de flexibilidade e da capacidade de adaptación a estas persoas e as súas circunstancias. Non o digo eu, o di o propio Plan Estratégico da Xunta de Galicia de Inclusión Social 2023-2030 que fala precisamente desa flexibilidade e da necesidade de adaptar as normas a esa flexibilidade e nós entendemos que seguimos pois esa instrucción da Xunta de Galicia. Remato xa simplemente agradecendo a todas as persoas que faciliten, a todos os grupos que faciliten a aprobación deste regulamento e poñendo de verdade a súa disposición, así que tamén a disposición do Departamento Técnico para calquera dúbida. Gracias. Señora Álvarez. Gracias, alcaldesa. Pues entendiendo siempre de la complejidad de este proyecto y del esfuerzo que esto va a requerir, lo que es el inicio, porque todos los inicios requieren un esfuerzo, nosotros por nuestra parte sí vamos a apoyar esta ordenanza, basándonos sobre todo, bueno, pues en que la sociedad es la que está mandando con los cambios sociales que se han producido también, y basándonos también en la red y el conocimiento y la experiencia que los servicios sociales de esta ciudad tienen, porque creemos que ya es mucho trabajo avanzado. Y en cuanto a la flexibilidad, es que va incorporado en el perfil de personas que son usuarias de este tipo de centros y de otros centros, gente con deterioro cognitivo, que también dentro de las normas se les invita a que participen en actividades. Me fijo en este detalle simplemente porque lo comentaste y es cierto que tienes que jugar con muchísima flexibilidad, porque lo que tienes que hacer es que se sientan incluidos. Cualquier tipo de presión supone un rechazo, y es la complejidad que tiene el trabajo, estoy segura, por parte de los servicios sociales. Nada más, muchas gracias. Gracias, señora Álvarez. Señora Val, debería parar cando queden 15 segundos, cando queira. Vale, gracias, alcaldesa. Empezando polo tema do cemento, porque a verdade a tenenta da alcaldesa como que fai unha visión un tanto terxiversada, un tanto interesada das inversións, do capítulo de investimentos. O cemento precisamente permite construir a factoría Moza, e o cemento precisamente pois permitiu rehabilitar este centro que agora se vai a poñer a disposición das persoas sen fogar. O cemento evidentemente non ten sentimentos, pero dende logo creo que todos os que estamos aquí somos conscientes e temos claro que o cemento axuda a facer máis fácil a vida das persoas, a vida das veciñas e veciños de Santiago e de todos os que nos visitan. A ver, compartimos o fondo do proxecto, compartimos que hai que sistematizar a intervención, compartimos que hai que construir unha inclusión integral, pero precisamente porque compartimos este obxectivo, pois reclamamos máis rigor no instrumento, reclamamos esa memoria económica. Igual é que somos excesivamente cuadriculados, pero o certo é que a nós na nosa casa non se nos ocurre gastar máis do que podemos garantir que vamos a ingresar para financiar eses servicios ou esos novos gastos que queremos asumir. Pois se nas nosas casas facemos eso, pois cos recursos públicos, pois aínda máis, sobre todo cando estamos falando de persoas moi vulnerables.
acabo como acabei a primeira intervención, apoiar a acollida e a inclusión pois é unha obriga moral, pero garantir a súa viabilidade pois tamén é unha obriga política, e nese sentido pois instamos que o Goberno municipal faga esa reflexión e faga ese análise para garantir precisamente esa viabilidade deste servicio que se vai a poñer en marcha. Grazas, señora Val. Exactamente igual tamén debería de parar cando falten 15 segundos, cando queira, señora Otero. Nada, simplemente, por a nosa parte, recoñecer que estamos a falar de inclusión social, non podemos poñernos de costas, posto que, como dixo a compañeira Val, estamos a falar de unha obriga pública moral, pero tamén hai que decir que este texto, sí, partimos da flexibilidade, que temos que ser flexibles ante o perfil das persoas usuarias, pero, o dito, non podemos esquecernos que somos a administración pública. Ten que haber un rigor no texto. Estamos a falar dun centro de convivencia, no que determinados aspectos desta ordenanza vemos que lle falta aínda un pouco de concreción. Nada máis. Moitas gracias, señora Otero. Pasamos á votación, señor secretario. Aprobación inicial da ordenanza reguladora do Centro de Acollida e Inclusión para Persoas en Situación de Senfogarismo do Concello de Santiago de Compostela. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta, Socialista, concelleiras e concelleiro non adscritos. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo municipal do Partido Popular. Apróbase a proposta. O punto número 6 de xestión tributaria é sobre a concesión da bonificación no imposto sobre construcións, instalacións e obras por obras de especial interese e utilidade municipal. Este punto na Xunta de Portavoces acordouse que fose sometido a votación sen debate, así que cando queira, señor secretario. Concesión da bonificación no imposto sobre construcións, instalacións e obras por obras de especial interese ou utilidade municipal. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. O seguinte punto, punto 7, aprobación do convenio para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria de desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás prazas do Corpo de Policía Local coa Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes, e tamén outro punto que a Xunta de Portavoces acordou someter a consideración do Pleno sen debate previo, así que cando queira, señor secretario. Aprobación do convenio para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria de desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás prazas do Corpo de Policía Local coa Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Ben, e pasamos ao apartado de proposicións. A primeira é unha proposición presentada pola concelleira non adscrita, Milagros Castro Sánchez, sobre a determinación da forma de xestión do servizo relativo ao ciclo integral da auga. Así que, cando queira, señora Castro. Grazas, señora alcaldesa, e bo día, concelleiras e concelleiros. O 27 de xaneiro de 2022, unha portavoz do BNG de Santiago de Compostela, daquela señora Goretti San Martín, defendeu neste pleno que debe ser este órgano o que determina a forma de xestión do servizo relativo ao ciclo integral da auga e instou a Xunta de Goberno Local a non aprobar o procedimento de licitación dese servizo. Dixo esa portavoz do BNG, e vou citar textualmente, abro comillas, é o pleno quen ten o dereito a determinar previamente cal é a mellor fórmula de xestión. E iso ten a súa lóxica por varias cuestións. Primeiro, porque estamos falando dun asunto que está visto a 25 anos, que vai adoptar un goberno en minoría. Cerro comiñas. Este asunto do goberno en minoría resulta que servía cando o goberno local estaba composto por 10 concelleiras e concelleiros, e agora non. E recordo que son 8. En calquera caso, sobre ese asunto, tamén incidía unha voceira de Compostela Aberta, daquela señora Marta Lois, que dicía: hoxe traemos aquí de maneira conxunta a maioría absoluta fronte a minoría autoritaria do goberno, a necesidade de que quede constancia no pleno de que queremos que se determine neste pleno cal é a mellor forma de xestionar o servizo da auga para Compostela. Pois ben, agora esquecemos a lóxica das minorías e das maiorías e, por suposto, da cultura democrática. Como me vou atrever hoxe a dicir que o goberno local é unha minoría autoritaria?
Podería ser acusada inmediatamente de irresponsable, de querer bloquear o Concello ou algo peor, que somos compinches do Partido Popular. E é que coa receta súa, señora San Martín, de que son vostedes ou o Partido Popular, solucionan todo no goberno local. Ou conmigo ou contra min, dicen vostedes. É así de sinxelo, aplican esa receita a todas as situacións, de maneira que aquí non se poden sinalar nin as incoherencias do goberno local, nin as mentiras do BNG, nin a falta de cultura democrática por algunhas decisións que toma esta alcaldesa. Porque dicilo, resulta que supón exporse a unha campaña de difamación, porque resulta que as non escritas estamos desviándonos, estamos dando un paso para diante e dous para atrás, ou que practicamos un tacticismo suicida. Que frase tan fea, de tan pouco gusto, o de tacticismo suicida. Pois teño unha mala noticia para o goberno local. Nos aquí imos seguir recordando as mentiras, as irresponsabilidades, os bloqueos e a pouca palabra da señora San Martín e compañía. E coa auga, o que vostedes fixeron no pleno anterior e o que tentan facer é unha cobardía e dunha hipocresía nunca vista. BNG e Compostela Aberta queren incumprir o acordo que elas mesmas impulsaron. Quero lembrar que esta moción que hoxe traio é unha reiteración dos acordos que a señora San Martín e a señora Rozas asinaron e apoiaron nese pleno de xaneiro de 2022. Señora San Martín, dixo moitas cousas nese pleno que hoxe parece que non as vai aplicar. Queda claro que cando no 2022 se registrou esa moción conxunta de Compostela Aberta, BNG e Partido Popular, non era para defender a cultura democrática, non. O que era, para o que serviu, foi para bloquear, igual que fixeron, como recordábamos aquí algúns dos meus compañeiros e compañeiras, coas vivendas de uso turístico, coa Operación Peleteiro e coa ordenanza de circulación. E agora, con que peso moral pode vostede falar de bloqueos e de irresponsabilidades cando se dirixe a nós? Alcaldesa, o señor Berea ten unha boa mestra en vostede e está aprendendo e segue a aprender o que é facer política obstruccionista. A súa mellor mestra é vostede. Pero sabe o mellor que nós o que fixemos foi respetar ese acordo de 2022 e respetamos o que determinou o pleno. Iso levounos a non poder iniciar ese procedimento para licitar o contrato da auga. Podolle asegurar, e sabe o vostede ben, con unha inmensa frustración pola miña banda como concelleira de Servicios Básicos. Pero acatamos o que vostedes decidiron, que foi bloquear o contrato da auga. E agora vostede quere saltarse o acordo plenario que vostede impulsou. Onde quedou a señora San Martín que defendía o respecto dos acordos plenarios? Digo máis, se isto vai a ser así sempre, pois case é mellor prescindir dos plenos, de que vale votar aquí nada se despois o goberno local vai facer o que lle dé a gana. Un perigoso discurso, señora San Martín, que pon en risco a propia credibilidade das institucións. Entende vostede que oito concelleiros do BNG e de Compostela Aberta teñen máis peso que os 10 concelleiros do mandato anterior? Nese pleno de xaneiro, eu limiteime a dicir que tomábamos nota do que consideraba o pleno e aplicámolo. Vostedes agora demostran que non lles importa en absoluto o que teña que dicir o pleno e din que van tirar para adiante. Vaime permitir que yo diga, ou vanme permitir en plural. Paréceme unha estafa a democracia. Agardo que hoxe sean capaces de retractarse, porque non só é moi perigosa a súa actitude si siguen con esa decisión de seguir para adiante, senón que a cidadanía entendería que os plenos municipais non sirven para nada e que isto é a casa de Tócame Roque. Grazas. Grazas, señora Castro. Descontarelle un minuto na seguinte intervención. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Bo día de novo a todas e a todos. Señora Mila Castro, dende Compostela Aberta nin incoherencias, nin ilegalidades, nin incumprimento de acordos plenarios. Nada diso é aplicable á xestión do servizo da auga. O que sí que estamos a facer é gobernar. Pero antes de explicar
entrar en detalle desto, a min gustaríame debullar a súa proposición que trae hoxe a pleno. Nela lembra esa moción do ano 2022 apoiada por Compostela Aberta, polo Bloque Nacionalista Galego e polo Partido Popular, relativa á determinación da forma de xestión do ciclo integral da auga, unha proposta na que se citaba o artigo 123 da Lei de Bases de Réxime Local, e que sinala no seu propio texto que di a determinación das formas de xestión dos servizos correspóndelle ao pleno. Esta é a parte que vostede contempla no seu texto. Faltalle a segunda parte dese mesmo artigo. Voulle ler o artigo completo. En concreto, a letra K dese artigo 123 da Lei de Base de Réxime Local di que ao pleno lle corresponde a determinación das formas de xestión dos servizos, sí, así como o acordo da creación de organismos autónomos, entidades públicas empresariais e sociedades mercantís para a xestión dos servizos de competencia municipal. É dicir, unha empresa mixta e a súa creación e competencia do pleno. Polo tanto, cumpriremos, pois, ese artigo da Lei de Bases, como é evidente que se ten que cumprir cando chegue o momento desa creación desa empresa. Lebran tamén vostedes nese acordo outro acordo plenario do ano 2018 sobre a creación dunha comisión que debía informar sobre a maneira máis sostible e eficiente de xestionar o ciclo da auga, e lembran ese acordo como se non fora cumprido. Eu considero que ese acordo está cumprido. Eu considero que esa comisión foi reactivada. Ou en que sesións estivemos? Esa comisión foi reactivada neste mandato, os informes foron encargados e din o que din, e na comisión votouse levar a pleno unha proposta que o pleno rexeitou. Entón, cal considera que debe ser o seguinte paso a seguir? Non facer nada? Que este goberno non faga nada ata que o pleno se poña de acordo sobre o modelo de xestión? A mí non me parece responsable. Pretenden que esteamos pleno tras pleno traendo unha proposta ata que saia o resultado que vostedes queren ou ata que alguén mude a súa posición por cansancio. Eu creo de verdade que non é serio, que a responsabilidade do goberno é continuar avanzando nesta cuestión. Eu creo que o coherente é o responsable. Por certo, a nosa postura, que é coñecida por todos e por todas, está avalada con datos, con informes, con realidade do que acontecen noutras vilas e cidades similares a Santiago. Se queremos mellorar a xestión da auga e mellorar a rede, en ter un servizo máis transparente, o dixemos en moitísimas ocasións, non podemos perpetuar o sistema que leva instalado máis de 50 anos en Compostela, que a veciñanza sabe que non funciona e que a veciñanza é consciente das continuas averías e de como está funcionando este servizo. Mais, sendo a postura de Compostela Aberta coñecida por todas e por todos, creo que somos a única formación política que non fomos inflexibles, porque saben que a nosa aposta é municipalización, unha empresa pública 100%, pero saben tamén que defendimos o modelo de empresa mixta con maioría pública, entendendo que o importante era garantir o control público do servizo, entendendo que esta fórmula tamén pode ser a caída. Pero que pasa co resto dos grupos da corporación? Cal é o motivo? Eu sigo sin saber cal é o motivo para que non se movan ningún milímetro, a pesar dos informes, a pesar dos datos e a pesar das experiencias de outros concellos, non se movan nin un milímetro na súa aposta pola concesión. Incluso cando outros concellos gobernados polo seu mesmo partido político pois toman decisións diferentes. A Compostela Aberta feóuselle moitas veces de forma bastante desafortunada, na miña opinión, que o seu posicionamento era ideolóxico, como se ter ideoloxía fora algo negativo. Eu entendo que todas e todos estamos aquí porque temos unha ideoloxía, pero os únicos, sinceramente, que parten na xestión da auga de apriorismos non somos nós. Non é Compostela Aberta. Os únicos que parten de apriorismos, pois sinceramente son a oposición, que lean o informe que lean, besan as contas das empresas municipais de outras vilas e escoiten os alcaldes de cores políticas diversas dos beneficios de outro modelo, pois siguen insistindo nun modelo de concesión. Temos aí o exemplo de Ames, de Valladolid, de Teo,
que teñen hoxe auga municipalizada. Vou rematar xa o tempo que me pase restemo da segunda quenda, señora alcaldesa. Eu creo que o goberno ten a responsabilidade de gobernar, señora Mila Castro, e que ten a obriga de procurar solucións aos problemas, aínda cando non existe consenso na corporación municipal. E iso pois non nos permite quedar de brazos cruzados, pero non significa que quen decida sexa o goberno, porque as decisións, como lle lín antes no artigo, sempre a terá quen ten a competencia, que é o Pleno. Moitas gracias. Grazas, serán 40 segundos menos na seguinte intervención. Señora Abal, cando queira. Gracias, alcaldesa. O debate de hoxe obríganos, en primeiro lugar, a poñer de manifesto a profunda incoherencia do equipo de goberno e moi especialmente da alcaldesa neste asunto. Non estamos diante dunha pequena matización nin dunha evolución natural de criterio. Estamos simplemente ante unha oposición que hoxe é claramente incompatible coa que vostedes mesmos defenderon no ano 2022. Convén lembralo, en xaneiro de 2022, quen hoxe a alcaldesa defendía con absoluta claridade que era o Pleno quen debía determinar a forma de xestión do servicio relativo ao ciclo integral da auga e defendía tamén que había que instar a Xunta de Goberno local a non aprobar o procedimento de licitación do servicio ata que o Pleno determinase esa forma de xestión. É dicir, naquela altura, os concelleiros do Bloque Nacionalista Galego e de Compostela Aberta, hoxe, integrantes do equipo de goberno, sostiñan que con independencia de que a xestión fose indirecta ou indirecta, unha decisión desta transcendencia non podía adoptarse ás costas do Pleno, nin a maioría da corporación nin a cidadanía. Agora, en cambio, o seu discurso mudou por completo. Agora, o que se nos di é que hai que regularizar xa o servicio, que non fai falta un pronunciamento de Pleno, se a forma de xestión continúa a ser indirecta, como dixo a alcaldesa en recentes declaracións. En definitiva, cando lles interesa, o Pleno era central. Agora que xa teñen unha preferencia política a priorística, o Pleno pasa a ser prescindible. Pero, ademais da incoherencia, hai unha evidente falta de rigor, porque non se pode afirmar un día que os informes conclúen que a mellor forma de xestión é a Sociedade de Economía Mixta e poucos días despois afirmar, como fixo a alcaldesa, recoñecer que sexa cal for a modalidade entre concesión ou empresa mixta, compre antes unha análise obxectiva dos custos de xestión do programa de investimentos e das tarifas para a poboación abonada. Por iso, pois iso é precisamente o que ven reclamando desde o inicio o Grupo Municipal Socialista. Primeiro, hai que facer unha análise seria, obxectiva e apegada á realidade de Santiago e só despois, con esa base, decidir a forma de xestión. O que non se pode facer é escoller primeiro o modelo de xestión e deixar para máis adiante a comprobación da súa viabilidade. Esa foi sempre a nosa postura. O Grupo Municipal Socialista, como ben sabe, non ten ningún problema, non tivo ningún problema en estudiar fórmulas alternativas de xestión, ningún, pero para facelo con seriedade é imprescindible que esas fórmulas veñan acompañadas dun análise solvente dos custes de explotación, do programa de investimentos, das necesidades técnicas do servicio, e iso é precisamente o que a día de hoxe nos está presentando no caso da Sociedade de Economía Mixta. De feito, os informes encargados polo actual goberno, os estudos impulsados no mandato de Compostela Aberta, poden ser útiles como reflexión xeral. Son análises teóricas moi interesantes, pero insuficientes para adoptar unha decisión desta magnitude, porque non incorporan, como vimos reclamando, unha análise económica, xurídica e técnica verdadeiramente apegada á realidade de Santiago. Hoxe por hoxe, só hai uns informes que fan ese exercicio con rigor. Os que encargamos durante o anterior mandato socialista son os únicos que baixan ao detalle real do servicio cun desglose dos custos de explotación e cunha proxección dos investimentos ao longo prazo. E a conclusión a que chega é clara, a concesión. E isto é importante subliñalo porque estamos a falar dun servicio esencial, complexo, moi extensivo e cunha necesidade de investimento enorme que o propio goberno municipal actual sitúa ao redor dos 100 millóns de euros. Ante esa realidade non se pode improvisar ni construir modelos no aire. Hai que garantir ao mesmo tempo dúas cuestións esenciais: a viabilidade da explotación ordinaria do servicio e a capacidade real de afrontar un programa de investimentos deste tamaño. Por iso, a postura do Grupo Municipal Socialista é coñecida. A alternativa que vemos máis viable e a máis segura é a concesión, iso sí, cun bo prego, ben diseñado, con mecanismos efectivos de control público. E esa posición é, ademais, plenamente coherente co único informe que ata o momento
Parlamento analiza con detalle o realismo o caso compostelán. Non quero rematar esta primeira intervención sen poñer de manifesto a contradicións tanto do Partido Popular, das concelleiras e concelleiros non adscritos e de equipo de goberno. O Partido Popular bloqueou a concesión a finais de 2022 e agora afirma que se chega a alcaldía licitará a concesión en xullo de 2027. Cada un que saque as súas conclusións, pero sinceramente, a bo entendedor sobran palabras. As concelleiras e concelleiros non adscritos durante a legislatura pasada astuvéronse precisamente nestes dous puntos de acordo que agora se somete a consideración do Pleno baixo o argumento que compartimos de que cando non hai unha muda de xestión indirecta a xestión directa non é necesario un previo acordo do Pleno. E dentro do propio goberno a situación resulta pois aínda máis difícil de entender. Compostela Aberta defende a municipalización cando ni siquiera os seus informes, os informes que encargaron vostedes, abordan a municipalización e o Bloque Nacionalista Galego defende a Sociedade de Economía Mixta sen acreditar previamente como se sostén a explotación de servicio, como se financian os investimentos, como se garante a viabilidade, fórmula que, por certo, se descartan nos informes encargados por Compostela Aberta durante o mandato 2015-2019. Polo tanto, concelleiras e concelleiros, alcaldesa, o que hoxe corresponde reclamar coherencia e rigor. E, polo tanto, en relación con estes dous acordos, o Grupo Municipal Socialista vai a votar o que votou en xaneiro de 2022. Abstención, porque efectivamente coincidimos en que se non hai cambio de modelo de xestión indirecta a xestión directa, a competencia reside na Xunta de Goberno local. Grazas, señora Val, serán 55 segundos menos. Pasamos ao señor Domínguez, cando queira. Grazas, moi bon día a todos e a todas. Saudar, pois, inicialmente, pois, a Roberto e Celia nas súas intervencións iniciais. Alegrámonos de que a señora Castro fose aos arquivos e repasase os plenos, pero no seu relato esquece algo, fronte ás veces que durante o mandato pasado todos os grupos da oposición, daquela, o Bloque Nacionalista Galego, Compostela Aberta e o Partido Popular, defendemos que se constituíse unha comisión de estudo que analizase sen prexuizos e con asesoramento técnico as opcións posibles, o goberno do que a señora Castro formaba parte negouse a facelo incluso despois de que se aprobase. Si houbo un paripé de comisión convocada por decreto a que só permitiron opinar sobre a orde de prioridades das obras. O debate impideuse coa afirmación de que a competencia para impulsar o proceso correspondía á Xunta de Goberno local sempre que a xestión continuase sendo indirecta. Pois sinto dicirlle a señora Castro que este goberno non incorreu en incoherencia ninguna, cumprindo co que pedía, impulsou a comisión con vontade de transparencia, participación e de diálogo. E foi desde a propia comisión desde onde se acordou encargar un novo informe analítico e incluso a entidade a que se encargaría, a Cátedra da Auga da Universidade da Coruña, e trouxemos ao pleno o resultado do que ali se votou, sendo incluso contrario ao que defendía o goberno, comprometéndonos a cumprir co que aquí se acordase, mas non se acordou nada, como poden lembrar. O problema non é a falta de coherencia do goberno, o problema é a falta de responsabilidade do Partido Popular, que caeu en todas as contradicións posibles. Non apoiou a proposta do informe, como si fixo o goberno, nin sostivo aquí a formulada polo PSOE que si votara a favor na comisión. Foi o Partido Popular o que mudou e retorceu para que o pleno non acordase nada. Fronte a esa vontade obstrucionista, este goberno responsable cos intereses da maioría da veciñanza non pode quedar parado. Saben vostedes, e xa todo Santiago, que tanto a fórmula da concesión como a fórmula da empresa mixta son formas de xestión indirecta, acabámoslo de escoitar varias veces, e seguindo a súa teoría e os informes que vostedes mesmos pediron no seu momento, non fai falta acordo plenario ningún para impulsalas. Mais direille que os datos que resulten da auditoría que imos encargar e do estudo de viabilidade se confirman ou abren escenarios que requiran acordos competencia do pleno, aquí os traeremos. Non dubide de que respetaremos as competencias de cada órgano.
Entre tanto, hai moito que facer e non serve de nada volver a entrar na roda sen fin en que o PP e agora parece que tamén as concelleiras non adscritas nos queren meter. Sinto ter que dicirme que con esta iniciativa coinciden co PP en facer o contrario do que din. Para vostedes, o asunto non era competencia do Pleno e agora piden que se trate en bucle unha e outra vez. O PP só acepta a concesión, pero vota en contra para que non se aprobe. Non creo que a cidadanía de Compostela aplauda este xeito de proceder. A veciñanza quere solucións. E este goberno non vai escapar da responsabilidade de decidir e de avanzar como fixo o anterior, que a pesar de estar convencido de que o seu proxecto non precisaba debate nin acordo plenario, non convocou concurso ningún. Fágase o que se faga, compren datos actualizados e completos que fundamenten a regularización do servizo, que se ten que facer garantindo o control municipal para que dentro de varias décadas non se lamenten os membros dunha futura corporación do Estado das redes, como ocorre agora coa concesión que o PSOE impulsou no seu momento. Moitas grazas. Grazas, señor Domínguez e señor Berea, cando queira. Eu pediría ao goberno do BNG que non minta. Nós non votamos en contra da concesión, votaron vos. Ustedes foron os que votaron en contra da concesión. Acaba de decir aquí o concelleiro que nós votamos en contra da concesión. Por favor, non mintan. Vostedes votaron en contra e deron 3 roldas de prensa pois lamentándose de que non saíse adiante a concesión. Miren, hai un documento que está aquí, eu non sei, creo que esa é a cámara, non sei se pode facer zoom a cámara. Hai un documento clarísimo, expreso, onde a alcaldesa asina do seu puño e letra, que o modelo de xestión da auga ten que ser determinado polo Pleno. Non que se lle preguntará ao Pleno, e bueno, xa cumplín preguntando, non. Vostede, señora alcaldesa, asinou do seu puño e letra que o Pleno ten que determinar a forma de xestión. Hai que ter a cara de cemento armado, para decir agora que non lle interesa a vontade democrática do Pleno. E temos que preguntarnos por que ahora non lle interesa a vontade democrática do Pleno. Porque non ten maioría. Vostede, señora San Martín, paralizou a concesión do Partido Socialista, que era de concesión a concesión. Por lo tanto, según ese mismo informe, non faría falta que fora o Pleno, pero vostede tomou unha decisión lexítima que entre todos os representantes do Pleno se decidise a forma de xestión. Como digo, teñen diante un documento claro, expreso e sen matices. Aquí está. Vostede dixo, non se licitará o servizo da auga ata que o Pleno determine a forma de xestión. Non o dixo, asinouno. Por lo tanto, que adxetivos merece unha persoa, un representante público que non cumpre xa non o que di, o que asina? Incumplidor? Falto de palabra? Oportunista? Estamos ante unha persoa, dixeron os seus propios socios, que leva 3 anos incumprindo o que dixo no mandato anterior, pero que aquí está incumprindo o que asinou do seu puño e letra. Asinouno co seu puño e letra. Unha alcaldesa que non cumpre o que asina, pois é un representante público de conviccións frágiles, de compromisos débiles, de criterios cambiantes. Como o BNG e Compostela Aberta non teñen maioría, pois deciden abandonar a vontade democrática. Dixeron tanto Compostela Aberta como o goberno, que imos a facer se o Pleno non hai maioría? Pois teremos que tirar para diante. É que iso é a democracia. Creo que textualmente dixeron, é que imos a facer? Cal vai a ser o seguinte paso se non temos a maioría do Pleno? Pero é que isto é a democracia. É de terror o que escoitamos aquí nesta sesión plenaria.
Como non teño maioría no pleno, pois sigo para adiante, da igual o que eu asinara. Que o que terían que facer? Pois convencer aos seus socios de que a mellor fórmula é a sociedade mixta. E cando convenzan aos seus socios de que a mellor fórmula é a sociedade mixta, pois terán maioría. E senón, pois, asumir que a mellor fórmula é a concesión, vir aquí e votar a favor da concesión. Pero non, como non teño maioría, pois saltome a vontade democrática. Terrible, terrible o que escoitamos nesta sesión plenaria, neste punto da orde do día. Pero que hai máis? E que hai máis? Votaron a favor da sociedade mixta. Votaron a favor da sociedade mixta. E din agora que necesitan máis informes para ver se é sociedade mixta ou concesión. Pero entonces que votaron? Estaban enganando a todos os santiagueses cando votaron a favor da sociedade mixta. Se cansáronse de dicir que había un informe de 80.000 euros que decía claramente que era sociedade mixta. Que votaron, sen telo claro? Resulta que a nosa abstención, ademais de ser elegante e facilitadora, foi a única coherente, porque acaban de recoñecer que non tiñan informes suficientes para votar a favor da sociedade mixta. É tremendo o que escoitamos hoxe neste punto da orde do día. Por lo tanto, unha vez que deciden pois saltar polos aires a vontade democrática que vostedes mesmos impuxeron a esta cidade, pois pouco queda máis que explicar. Foron moitas as ocasións en que a alcaldesa, en que Goretti San Martín incumpriu a súa palabra, enumeráronas xa os seus propios socios. Nunha deriva dun representante público que en 3 anos dilapidou todo o seu caudal político. Hoxe vemos como nin tan siquera é capaz de cumprir o que ela mesma asinou. Por tanto, esa gran decepción sigue acelerándose e o único proxecto político que ten hoxe BNG, Compostela Aberta e Partido Socialista en Santiago, o único proxecto político é cruzar os dedos todos os días para que este equipo non saque maioría absoluta en 2027. Grazas, descontareille tamén un minuto na seguinte quenda. Ten tempo para a réplica agora, ten 2 minutos, señora Castro, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Por algunha intervención que se fixo aquí, non sei se está claro, hoxe non estamos debatendo a fórmula de xestión do ciclo integral da auga. Nós, por suposto, temos claro cal é esa posición que temos desde o inicio, sustentada no único informe que dice exactamente o que dice, e non en 2 informes que o único que fan pois é divagar sobre diferentes formas de xestión. Aquí do que estamos falando é precisamente do respecto aos acordos plenarios, e o que se trae nesta proposición son os mesmos acordos que se trouxeron no 2022. Repito, isto é unha estafa á democracia, porque eu respecto os acordos plenarios cando me convén e cando non me convén, pois non. Sí que me gustaría facer algunha aclaración, e é que decir que bloqueou o sistema de concesión no pleno anterior para que pudera prosperar non foi o Partido Popular, efectivamente. Non foi o Partido Popular. O Partido Popular se abstivo. Foi o BNG que votou en contra con Compostela Aberta. Tamén teño que dicir que o Partido Popular, pois coherencia axusta, sobre todo porque cada vez que se vota esta fórmula de xestión, unhas veces vamos para un lado e outras veces vamos para outro. Somos capaces na comisión decir que a concesión e chegar ao pleno e decir abstéñome. Bien. Unha última consideración, alcaldesa. Sabe vostede que para crear unha empresa mixta, aínda que traia a pleno este asunto, de novo o regulamento terá que ser aprobado aquí. Imos ver que pasa. E en canto a votación a que fai referencia a concelleira Aval das non adscritas, olvidouselle a concelleira Aval que ela tamén estaba naquel grupo. Claro que daquela ela era independiente, e cando digo independiente digo no amplo sentido da palabra. E olvidouselle, igual que se lle olvidan moitas outras cousas. Menos mal que hai algunha que temos moita memoria. Grazas.
Grazas, señora Castro. Tempo para a señora Rozas en 2 minutos 20 segundos, cando queira. A min o que me parece terrible, o que me parece tremendo, señor voceiro do Partido Popular, señor Borja Verea, é a súa capacidade de manipulación. E o digo así, sí, claramente, de coller as palabras dos demais e tersiversalas. É o que fixo na súa intervención. Mesmo dá medo, porque ven vostede aquí a intentar darnos leccións de coherencia ao resto cando vostede non votou a favor da proposta que di que está de acordo pero non apoia porque non goberna vostede. O único interese que ten Borja Verea e o Partido Popular é ser alcalde. O demais está claro que lle dá igual cal é o futuro de Santiago, porque incluso as propostas que supostamente comparte as bloquea ou non as facilita nin vota a favor porque non goberna vostede. Que coherencia é esa? A coherencia de Compostela Aberta creo que queda en evidencia en cada un dos plenos desta corporación. Defendemos o mismo no goberno que na oposición. Defendemos o control público do servizo da auga e, por tanto, defendemos que a xestión sexa feita desde o control público. Ben vía remunicipalización, ben vía empresa pública mixta con maioría da administración pública. Non o defendemos nós, só é que os informes o avalan e falan vostedes de rigor e de seriedade. Pero que seriedade e que rigor ten decir que o estudo económico que determina a licitación é serio cando se contratou ao mesmo tempo ese estudo económico que os pregos, a mesma empresa que iban a licitar para o contrato con modelo de xestión externalizada? Eu creo que deso, cando contratas a mesma empresa cun obxecto para que determine a fórmula de xestión e que ao mesmo tempo ten que facer os pregos para licitar, moi riguroso, non parece. Saben o que é riguroso? Que os dous informes, tanto do 2018 como do 2025, feitos por entidades diferentes, unha delas, a Universidade da Coruña, di que o servizo ten beneficios entre 2 e 3 millóns de euros, ambos informes, un 2 e outro 3, o máis actual 3, beneficios. E, sin embargo, queremos darlle eses beneficios a unha empresa que durante 50 anos demostrou que non investiu nada en Santiago de Compostela para beneficio dos veciños e das veciñas de Santiago. E facemos oídos sordos o que acontece en outros concellos, ao que din alcaldes socialistas noutros concellos que presumen dos bons resultados, e remato xa, dos bons resultados que lle dou remunicipalizar o servizo da auga. Eu, sinceramente, non o entendo nin o entenderei nunca, pero Compostela Aberta continuará sendo coherente e os informes continuaránse avanzando e, por suposto, a decisión é plenaria. Rematou o tempo. Señora Abal, ten vostede 2 minutos. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, pois o Grupo Municipal Socialista pois vai a votar a abstención, evidentemente. Vai a votar a abstención por moito e por mal que lles pese a algúns e algunhas, por coherencia e por rigor. Por coherencia co que votamos no ano 2022, a nós, desde logo, non se nos esqueceu o que votamos en conciencia no ano 2022, cando non muda a xestión de xestión indirecta a xestión directa, pois non é necesario acudir ao pleno, é unha competencia da Xunta de Goberno local. Coherencia tamén fronte ao Partido Popular, que a finais de 2022 vota en contra de concesión e, acto seguido, uns mesiños despois, ven a decir que cos mesmos estudos que existen a día de hoxe xa lle sirve para tomar a decisión para que o modelo de xestión sexa concesión e se chega a alcaldía no 2027, pois inmediatamente licitará concesión, con lo cual, señor Verea, coherencia ninguna. Nós temos coherencia e temos rigor, porque, ya insistimos, Compostela Aberta, Bloque Nacionalista Galego, equipo de goberno, nós non nos pechamos en banda a analizar fórmulas alternativas de xestión, pero o que non poden facer é o que vostedes mismos están recoñecendo. Vostedes mismos recoñecen que, a priori, Sociedade de Economía Mixta é como fixo, como declarou a alcaldesa claramente, despois xa vamos a ver aínda
a facer unha análise obxectiva dos custos de explotación, dos investimentos, da tarifa, e a partir de aí veremos se é concesión ou sociedade de economía mixta. A verdade é que non se entende a profunda contradición do equipo de goberno en este asunto que é esencial para a cidade. Nós vamos a ser coherentes, vamos a ser rigurosos como fomos no ano 2022 e o seguiremos sendo en relación con este asunto que é trascendental para a cidadanía. Grazas, señora Abal. Señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo. Elegancia facilitadora. Pregunto de que? Están a favor da concesión, pero non votan a favor dela. Elegancia, moitísima elegancia. Repito, se os datos que resulten dos estudos e da auditoría que fagamos confirman ou abren escenarios que requiran acordos de competencia do Pleno, aquí volveremos a traelo e respetaremos as competencias de cada órgano. Sobre o que decía pois a señora Castro, lembroñe que en pleno de xullo do 2020 o seu carácter democrático decía: o alcalde determinará cal é a forma de contar coa chega dos grupos en canto ás competencias plenarias. E nese mesmo pleno o alcalde, en aquel momento o señor Bugallo, pois na mesma sesión decía: se non se cambia o sistema de xestión, a decisión é do goberno, non imos renunciar ao exercicio das competencias porque sería renunciar á responsabilidade, podemos aceptar unha comisión pero que non sexa decisoria porque a competencia é do goberno. Tamén traendo á memoria pois o señor Sánchez Brunete, portavoz daquela do PP, pedía debate, transparencia, mas dicía que ninguén lle furtaría ao alcalde a posibilidade de decidir algo diferente ao que propuxese a comisión. Un portavoz, lembroñe, que foi o primeiro que falou no pleno dunha empresa mixta. A respecto das contradicións que quere sinalar a señora Abal sobre a falta ou non de datos, só lle digo que resulta chocante cando, segundo vostede, xa había datos de abondo no mandato pasado, tiñan un estudo de viabilidade económica que encargaron, mas non compartiron coa oposición, que decían que estaba correcto, mas non se atreveron a tirar para adiante. Veremos agora, coa auditoría, se confirman as súas hipóteses, veremos se é posible obter todos os datos porque o modelo de concesión que impulsaron e prorrogaron non fornece moitas garantías. Nós sempre dixemos que fose cal fose o modelo ao que nos dirixamos, tiñan que concretarse os modelos económicos e cos estudos de viabilidade necesarios, e ese é o traballo que agora temos por diante. Penso que é hora de que deixen de facer ruído, porque non lles vai dar rédito ningún, impedir, como pretenden, que os problemas se resolvan. A veciñanza pois está cansa de agardar, temos que dar solucións, imos a absternos na votación, porque xa se cumpriu co que piden, o Pleno xa debateu, xa se pronunciou, e nós imos a continuar traballando como xa dixemos. Ten agora 2 minutos tamén o señor Berea, cando queira. Segunda intervención e segunda mentira. Non se cumpliu. Non chega con debatir. Ten aquí o documento que firmou a alcaldesa. Determinar a xestión. Non cumpliu o acordo asinado por Goretti San Martín. Mentiu na primeira intervención e volve a mentir descaradamente na segunda intervención. Claro que queremos dar hoxe unha lección de democracia e de rigor. Unha lección de democracia, claro que sí. Porque vostedes dixeron, a alcaldesa Goretti San Martín asinou que tiña que ser o Pleno o que decidise a forma de xestión. Siguen queixándose de que non saiu adiante a concesión, volve a facelo. Deseaban a concesión, pero non foron valentes para votar a favor da concesión. Nos fixemos unha abstención elegante ou unha abstención facilitadora, claro que sí. Dixemos, decidido que queirades, é o tripartito dos líos, póñanse de acordos, nós, como espectadores, aceptamos a maioría que decida BNG, Compostela Aberta e Partido Socialista. Pero o lío está aí enfrente. Deseaban a concesión e non foron quen de votar a favor dela. E despois queixense do que votamos os demais. Por certo, insisto, abstención. Os que votaron en contra foron vostedes. E rigor, claro, con a lección de rigor.
votaron a favor da sociedade mixta, insisto, votaron a favor da sociedade mixta, e agora din que necesitan un informe para saber se é sociedade mixta ou concesión. É un deseo obsceno pola concesión. Votaron a favor da sociedade mixta e agora veñen a pedir máis informes para ver, bueno, a mellor que tiña que ser a concesión. Por tanto, claro que sí que damos hoxe aquí unha lección de democracia e unha lección de rigor. Gracias, señor Berea. Alcaldesa, dígame. Perdón, quero un minuto para concretar de que vai esta proposición. Vale. Non para falar de nada máis, senón... Vale, de acordo. Ten o seu minuto. Grazas. Senón para volver a explicar que aquí non estamos debatindo a forma de xestión da auga, porque cada un aquí dixo o que quixo e así ten que ser, pero non estamos debatindo eso, estamos debatindo uns acordos que son os mesmos acordos que a señora San Martín naquel momento con Compostela Aberta e co Partido Popular trouxo a este pleno, os mesmos acordos, e que asinou, como xa leva ensinado durante esta sesión plenaria o voceiro do Partido Popular, un documento que ten a súa firma, a firma de Compostela Aberta e a firma do Partido Popular. Son os mismos acordos. Non cambiou nada. Nada máis. Grazas. Grazas, señora Castro. Eu creo que do debate plenario de hoxe hai dúas cuestións que son as que debíamos, en principio, quedar como cuestións fundamentais. A primeira é que, claro, o Partido Popular intenta retorcer a realidade, enredar coas posicións e un único intento, paralizar Compostela, porque xa na etapa do mandato anterior o señor Bugallo dicía que estábamos nun momento de emerxencia. Claro, imaginen vostedes agora, non? Se non estamos nun momento de emerxencia. E se ten algunha coherencia que na comisión se vote unha cousa e outra diferente no pleno. Eu creo que nos dixémolo por activa e por pasiva, e eu creo que é o único responsável. O goberno non pode quedar parado. Ten que impulsar a regularización dese servizo. Eso non hai dúbida. E logo, eu pregúntolles, existe algún impedimento legal para encargar os estudos económicos? Vulnérase algún acordo plenario? Dixemos perfectamente na comisión, como era lóxico, que había que ter todos os datos. E o que nos dicimos en estes momentos, queremos continuar avanzando. Non imos parar e esperar a ver se alguén reflexiona e dentro de 3 meses, ou 6, ou 9, ou un ano, decide que deixa de bloquear os acordos aos que chegamos. E, mentres tanto, seguimos avanzando. E no momento en que sexa necesario, cando sexa preciso, traer ao pleno as decisións pertinentes, traerémolas. De momento, para unha fase que todo o mundo sabíamos que teñamos que facer, porque se explicou perfectamente na comisión, despois disto hai que seguir cunha fase segunda de análise de datos perfectamente económicas baixando o terreo por completo, seguimos avanzando. Eu creo que hai unha diferenza, ademais, moi clara co mandato anterior, que é a seguinte cuestión, non? Nos daquela pedimos que se debatese previamente no pleno. Chegamos a decir en varias ocasións que unha vez estudadas as diferentes opcións, cabía que o goberno decidise cal aplicar. Eso dixo no pleno, esa frase non a recortaron, pero dixo no pleno o portavoz do Partido Popular daquela altura e dixo eu tamén. Respetábamos, e a señora Castro sabe perfectamente que eu dixen eso, que respetábamos as competencias legais de cada órgano, mas que queríamos que houvese transparencia e debate previo. E iso foi o que houbo aquí. Houbo transparencia e debate previo. Levouse, creouse unha comisión, a comisión encargou un estudo. Nese estudo saíron unhas conclusións que a comisión dixo que non, que se rexeitou e se propuxo outra. Viñemos aquí e o Partido Popular cambiou de voto. Isto é o que pasou. E o que pasa agora, bueno, eu que non entendo, é sumarse a esta estrategia de paralización, porque vostedes saben que non se incumpre ningún acordo plenario, absolutamente ningún, avanzando no tema de que teñamos, neste caso, estudos económicos. Houve un debate franco, aberto sobre esa cuestión e sabíamos que temos que seguir avanzando. E iso é o que fixo este goberno. Seguir avanzando para ter os estudos económicos no momento en que sexa preciso, nese caso, que sexa pertinente, traerase ao pleno. Pero non vale seguir dando voltas a este labirinto en que nos queren meter o Partido Popular. Non debían seguir deste xogo. Pasamos á votación, señor secretario. Proposición presentada pola concelleira non adscrita Milagros Castro Sánchez sobre a determinación da forma de xestión do servizo relativo ao ciclo integral da auga. Votos a favor?
Grupos municipais, Partido Popular e concelleiras e concelleiro non escrito. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Partido Socialista. Apróbase a proposición. Imos facer agora unha pausa e regresamos a 1:10. A 1:15, prefiren a 1:15 puntuais. Comezamos ou agardamos? Vai incorporarse xa Borja? Sabedes? Porque María vai chegar un chisquitiño tarde, pero Borja, sabedes si ven ou esperamos? Avenida de Figueiroa, Fonseca e San Clemente. Señora Abal, cando queira.
Gracias, alcaldesa. Bueno, nós traemos hoxe unha non traemos hoxe unha proposición, unha proposta improvisada, nin unha proposta puntual, tampouco traemos unha proposta para actuar, traemos unha proposta seria para actuar nun espazo especialmente sensible de Santiago, a contorna de Rodrigo de Padrón, San Clemente, a Avenida de Figueroa e Fonseca, unha das portas da entrada á cidade histórica e ao mesmo tempo un ámbito no que se concentran múltiples usos e importantes tensións urbanas. Aquí conflúe unha intensa mobilidade peonil, a actividade comercial e hostaleira, o acceso a vivendas e aos inmobles, a presencia de servicios públicos, as operacións de carga e descarga e a circulación de vehículos e tamén os fluxos asociados ao aparcadoiro de San Clemente. Estamos, polo tanto, ante un espazo delicado no que conviven numerosos usos e que precisamente por iso require unha ordenación máis coidada, máis clara e máis coherente. Esa necesidade de actuar pois non responde só unha realidade diaria que percibe a veciñanza, como ben puxo de manifesto o presidente da Asociación de Veciños de Fonseca, responde tamén ao propio marco municipal, porque o Plan de Mobilidade Urbana e Sostible xa contempla este ámbito, Rodrigo de Padrón, Avenida de Figueroa e San Clemente, como un espazo no que ten sentido avanzar hacia a prioridade peonil. Polo tanto, non estamos inventando nada, estamos pedindo que se desenvolva unha orientación que o propio Concello xa ten definido no seu planeamento. A isto hai que engadir outra cuestión decisiva. Segundo a delimitación asumida polo Goberno Municipal, Rodrigo de Padrón e a Avenida de Figueroa forman parte xa do perímetro da actual zona de baixas emisións e o propio PEMUS prevé ademais unha ampliación futura cara a Alameda e o Campus Sur e que previsiblemente incluiría tamén San Clemente. É dicir, estamos ante un ámbito no que deberían aplicarse con claridade os criterios propios dunha zona de baixas emisións, porque unha zona de baixas emisións non pode quedar reducida a unha liña sobre o papel. Unha zona de baixas emisións ten uns obxectivos concretos: mellorar a calidade do aire, reducir o ruído, protexer a saúde, favorecer unha mobilidade máis sostible e mellorar a calidade de vida das veciñas e veciños. E eses son os obxectivos, tamén teñen que existir medidas concretas para facelos efectivos neste ámbito e de aí pois nacen as nosas propostas. A primeira, a prioridade peonil. Nun espazo como este, no bordo da cidade histórica, cunha presencia peonil intensa e cunha evidente saturación de usos, o razoable é que a organización do espazo público parta deste principio. Non se trata de dificultar a actividade diaria, sino de ordenar mellor e darlle ao peón o protagonismo que lle corresponde nun lugar destas características. Nesta mesma liña, tamén é necesario controlar a ocupación continuada e innecesaria do espazo público por parte de vehículos, incluídos os vehículos dos servicios públicos de Correos e de Policía Nacional, cando esa presencia vai máis alá do estritamente indispensable. Non se trata de cuestionar servicios necesarios, sino de ordenar a súa presencia e de evitar que a ocupación permanente do viario reduza na práctica o espazo disponible para os usos que deben ser prioritarios. A terceira proposta ten que ver que o control de accesos, en particular co acceso ao aparcadoiro de San Clemente. O propio PEMUS prevé mellorar a información sobre a disponibilidade das prazas nos paneis informativos de toda a cidade para evitar entradas innecesarias de vehículos. Isto é importante porque unha parte da presión circulatoria do ámbito ven dese tráfico de procura, deses coches que entran, dan voltas e xeran máis congestión, máis ruído e máis presión sobre o bordo histórico. A cuarta proposta refírese á carga e descarga, e aí hai un dato relevante. Neste ámbito se existe un réxime máis gravoso ca o xeral, mentras que o réxime xeral de carga e descarga, como coñecemos todos, é de 7 a 10 da mañá. Nesta zona o horario enténdese de 7 a 12 e de 2:30 da tarde a 6 da tarde. Isto demostra que estamos ante un espazo singular, sometido a unha presión especial e que precisamente por iso require un control máis riguroso, porque regular non chega, hai que garantir que a regulación se cumpra, que a excepción non derive en abuso e que a actividade económica sexa compatible coa vida diaria das veciñas e veciños. E mesmo debería valorarse incluso, como puxo de manifesto o presidente da Asociación de Veciños de Fonseca, a posibilidade de reservar un espazo específico de parada de 15 minutos só para residentes.
E remato cos 2 puntos da proposición. Pedimos que o Goberno municipal sustitúa os contedores situados nos puntos máis sensibles deste ámbito por illas de lixo integradas cun deseño acorde á cidade histórica, e tamén pedimos un verdadeiro plan de humanización e mantemento da contorna, reparación e pintado dos bancos, mellora das zonas verdes, poda e reposición de arborado, mellora da iluminación pública e restauración dos elementos escultóricos deteriorados. Gracias. Grazas, señor Abal e señor Muiños, cando queira. Bo día de novo. Miren, vou ser completamente sincero. O principal problema pois que ten agora mesmo o Rodrigo de Padrón e que afecta todo o noso concello é o estado en que se atopa a comisaría da Policía Nacional. Eu creo que propor, como se fai neste texto que presenta o PSOE, que se xestione coa Policía Nacional medidas para ordenar e controlar os seus vehículos, é unha solicitude feita xusto no momento incorrecto. Propor isto, cando está a comisaría sen actividade, cando temos os axentes da Policía Nacional agardando a que o delegado de goberno ou o subdelegado de goberno se mova para saber o estado en que se atopan os máis de 40 vehículos aínda no edificio, cando temos os axentes demandando un espazo provisional que aínda non está habilitado para poder mellorar a prestación dos servicios, é algo errado no momento. Sobre todo, cando non escoitei a ninguén de vostedes reclamarlle ao delegado de goberno que xestione, que traballe da man do Ministerio de Interior a hora de ofrecer reemplazo a eses vehículos, a hora de procurar da man do Concello esa nova localización provisional para os equipos. En fin, creo que non era o momento de falar de tráfico de vehículos da Policía Nacional, senón de arranxar dunha vez e por todas a comisaría de policía. Pero, en xeral, e respetando absolutamente as demandas xustas, que así o digo, das veciñas e veciños desta zona, creo que tampouco é o momento de proxectar esta actuación que propoñen aquí. Falar de reorganizar o tráfico dos vehículos de correos, cando todas e todas, creo que somos coñecedores que se está a traballar para que nos vindeiros meses se traslade a oficina logística os camións e distintos vehículos a outra localización, é un debate extemporáneo. Creo precisamente que o que haberá que facer é agardar a que se efectúe ese cambio, sobre todo porque calquera actuación que se proxete agora nesa zona de Rodrigo de Padrón, a vía de Figueroa e San Clemente, deberá ter en conta esa situación. Incluso pensar en executar agora algo nese espacio sería contraproducente, dado que a tensión de vehículos e sobre todo de vehículos pesados se reducirá co cambio de ubicación de correos. O que haberá que facer agora desde o Concello é coordinarse para saber cales son os prazos que manexan desde a oficina para efectuar ese traslado e a partir de aí en pensar en que se pode facer. Eu creo que sí, que esa zona requerirá e será preciso unha intervención para se cadra proxectar unha nova praza de plataforma única con prioridade pionil, reducindo a presencia de vehículos e creando un novo espazo para a cidadanía. Pero tamén creo que o intelixente agora é agardar a eses cambios e, iso sí, coordinarse xa para planificar un calendario a medio prazo. E sobre a supervisión e control de vehículos, tanto para os accesos ao parcadoiro de San Clemente como o uso do espazo de paso e parada existente nese ámbito, pois efectivamente podría reforzarse ese control, do mesmo xeito que debería reforzarse o control do cumprimento da nova ordenanza de circulación no referido aos horarios de acceso a vehículos de carga e descarga ao casco histórico. Polo tanto, concluyo, control sí, é preciso reforzar a vixiancia en outros ámbitos do campo histórico, pero creemos que sobre a posibilidade dunha intervención é preciso agardar os cambios que se poidan producir en función de correos, que se arranxe a comisaría da Policía Nacional, e para iso coido que debemos traballar a máis longo prazo. Grazas. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra o señor Duro, cando queira. Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Saudar a Roberto Almuiña, presidente da Asociación de Veciños de Fonseca, que veu aquí a intervir sobre esta proposición. E eu, pois, aí estou de acordo que a contorna da avenida Rodrigo Padrón é un espazo moi complexo pola situación e pola confluencia de elementos definidos como tractores de mobilidade que non se poden obviar. Que se acaba de falar aquí, a comisaría da Policía Nacional, que conta cun aparcadoiro soterrado para 40 vehículos e dinámicas propias en espacio de superficie de seguridade e de prestación dos seus servicios
alén de, sen dúbida, unha importante afluencia de cidadanía para realizar distintas xestións. Temos o aparcadoiro de San Clemente, 589 prazas, o IES de San Clemente, o IES Rosalía de Castro, que tamén conta con prazas interiores de aparcamento, o edificio de Correos co seu servicio de paquetería, unha parada de taxi de moitísimo movimento e a saída do casco histórico a través da Travesa Fonseca, especialmente no horario de carga e descarga. Estes elementos xeran inevitablemente un fluxo de tráfico moi importante e en gran medida dificilmente evitable. Ademais, pois que representan e acolle intereses, prácticas e ritmos de funcionamento moi diversos. Sobre este espazo xa se ten actuado, este goberno e gobernos anteriores, conta cunhas beiraroas amplias, tense eliminado, por exemplo, o aparcadoiro de motos que estaba situado ao carón do IES Rosalía de Castro e trasladouse a Avenida Xoán Carlos I, aliviando así en grande medida unha das maiores queixas da veciñanza, que era o ruido que xeraban esas motos, particularmente a determinadas horas da noite. Téñense dotado de prazas de residente nocturnas tanto na Praza de San Clemente como na rúa do mesmo nome, co obxectivo, evidentemente, de facilitar o aparcamento ás persoas residentes da zona monumental. E, claro, con todas estas características, entendemos que o circuito Rúa de San Clemente, Travesa de Fonseca, Rodrigo Padrón, hoxe por hoxe non reúne as características para configuralo como espazo de prioridade, de preferencia ou prioridade peonil, por ese enorme volumen de tráfico que xeran as distintas entidades que ali están. Falando do aparcadoiro, é certo, totalmente certo, que en determinados días da época estival o acadar o 100% de ocupación pode chegar a xerar retencións que ralenticen o mesmo bloqueen a circulación. Xa se lle ten trasladado a xerencia do aparcadoiro a obriga que ten de tomar medidas para evitalos, ademais, pois, evidentemente, da actuación puntual da Policía Local neses momentos que acontece, pois, para regular o prevenir ese atasco. Estamos traballando no proceso de incorporación de info de todos os aparcadoiros da cidade nos paneis municipais. Eso non depende só da vontade do Concello, depende tamén da vontade dos aparcadoiros de suministrar a información. E outra das institucións que marcan en grande medida ese cando menos impacto visual do tráfico é Correos, evidentemente. Xa ten comunicado, así dixo o meu compañeiro Gonzalo Miños, nesta Concellería a súa intención de trasladar ese servicio de paquetería a unha nova nave do polígono industrial, co que é evidente que a presión dos vehículos, deste tipo de vehículos, diminuirá pois, prácticamente na súa totalidade. E realmente, antes de que isto aconteza, pois non se poden enfrontar ningún tipo de cambio radical ni de redeseño dese espazo. Sí que se pode, e xa se deron órdenes para actuar nese sentido, na zona que está delimitada como paso e parada para residentes do casco histórico, vaise reforzar o control para que se faga un uso correcto do mesmo. Ao respecto da containerización do lixo, trasladamen desde o departamento responsable que estudarán a petición, máis que a localización actual responde a algo negociado polo goberno anterior co sector da hostelería e atendendo as súas peticións. E no caso do mantemento tamén traslado que se fai constante mantemento de zonas verdes e mobiliario urbano segundo os criterios de persoal técnico e o mesmo respecto da iluminación pública. Neste sentido, pois a nosa posición será abstención. Gracias. Grazas polo Partido Popular. Señor Villa, cando queira. Moi bo día. Bueno, pois sí que resulta curioso, seguindo un pouco collendo o guante do compañeiro Muiños, non, que eu, como concelleiro do Partido Popular, creo que os meus compañeiros pois de grupo tampouco teñen ningún complexo en asumir as institucións onde goberna o noso partido, o Partido Popular. Vexo que noutros grupos sí que existe ese complexo, porque igual de áxil que foi o Partido Socialista para traer aquí hoxe esta proposición, tamén poderían ter registrado unha pedíndolle ao seu goberno do Estado que axilice esas obras tan importantes da Comisaría da Policía Nacional, que é algo fundamental para a nosa cidade e tamén para os concellos limítrofes. Pero o mismo nos pasa con outra concelleira deste goberno progresista, non? Que antes escoitábase por aí unha frase que dicía non pasa nada por ter uns orzamentos prorrogados. Bueno, pois
Ese goberno que sostén vostede en Madrid leva con eles prorrogados desde o 2023. E se vostede ten que asumir millóns de euros polo SAF, é porque, entre outras cousas, o goberno do Estado debe 3.000 millóns de euros á Xunta de Galicia, entre outras cousas, para o servizo de axuda no fogar. Si non se ría, porque son as realidades. Que doen, pero son as realidades. Dito o cal, saudar que viñeron hoxe a Roberto Almuíña, a Pastora, tamén a Pepe Vaqueiro, que están na Asociación Fonseca. En canto a esta proposición, pois, totalmente o respaldo a esta asociación, os veciños e veciñas, así que é un problema complexo o destas rúas. En primeiro lugar, creo que somos todos conscientes, pois, por ese acceso ao aparcamento de San Clemente, onde en determinadas épocas do ano, sobre todo no verán, pois sí que apreciamos que existe un colapso importante e unha falta de regulación do tráfico, que aí sí que se pode asumir algunha competencia, señor Duro, poden vostedes intentar regulalo de outra forma ou de outro xeito para que non haxa ese colapso para ir ao parking e impida aos servizos, neste caso da policía, tamén de correos e tamén dos veciños e veciñas, acceder aos puntos aos que queren chegar. E os problemas de mantemento, limpeza, seguridade, iluminación, colectores, pois que lle vou decir? Mais do mesmo. Falamos de Fonseca, da Avenida Figueroa, e poderíamos falar de calquera rúa da nosa cidade, lamentablemente. Falaba vostede, por certo, que anotei aquí do parking suprimido de motos, que creo que xa viña do goberno anterior. A diferencia é que non temos as motos que facían ruido, non foi neste, pois neste, non fan ruido as motos, o único é que agora pois aquelo convertiuse nun estercoleiro, porque o servizo de recollida de lixo, eu non sei se vostedes lle dan aviso de determinadas circunstancias como que se provoca ali a diario, porque de verdade que se pasan por ali poderán apreciar que non é nin medio normal o estado deses colectores, ao igual que non é nin medio normal o estado dos colectores que hai na fachada do edificio de Correos. Bueno, quitouse dali a compactadora, que daba un servizo, eu creo que xa o temos falado, moi e máis que necesario para a hostelería e para ter aquelo ordenado, sempre cando houvesen, sido un pouco sensibles co decorado desa compactadora, non champala ali tal cual é, pero isto é un pouco tamén o que recolle a Asociación de Veciños, esa falta de sensibilidade, esa falta de mantemento, que, repito, non é algo puntual, sino que é algo extendido en toda a cidade. Por lo tanto, nós, dentro destas cuestións, e remitíndonos tanto a exposición de motivos como aos acordos, pois non vemos nada complexo, nin temos ninguna dúbida, e, polo tanto, pois votaremos favorablemente. Gracias. Grazas, señor Villa. Tempo para a segunda intervención, se quere facela, señora Val. Sí, desde logo que sí. A ver, o Grupo Municipal Socialista, e isto que lle quede claro a todas as concelleiras e concelleiros, o Partido Popular, nos non temos ningún problema en entablar conversas, en exixir os gobernos nos que goberna o Partido Socialista, que teñan competencias efectivas sobre o Concello, que poidan ter competencias con impacto sobre o Concello de Santiago, non temos ningún problema en exixir e en buscar a maneira de solucionar canto antes todos os problemas que se poidan presentar. Téñano vostedes claro, porque de feito así o facemos. A ver, o que propoñemos non é algo inventado e, de feito, non me deixa de sorprender tanto as declaracións do concelleiro Gonzalo Muiños como do equipo de goberno, porque é que o propio Plan de Mobilidade Urbana e Sostible, señor Muiños, que vostede impulsou, aposta por eso mesmo, aposta por a prioridade peonil en estes ámbitos. O mesmo plan que vostedes aprobaron, que, por certo, lles pido que o publiquen en transparencia, porque a verdade é difícil acceder a él. Aposta por esta prioridade pionil. Pero o que é máis grave é que a suposta zona de baixas emisións que teñen establecidas, digo suposta porque lles recomendo que lean o informe do Consello de Contas, porque é un tema bastante preocupante. A suposta zona de baixas emisións ten como perímetro, como ben sabe, Rodrigo de Padrón e a Avenida de Figueroa. E isto que implica? Nada, non facer nada. Implica, evidentemente, avanzar hacia unha mobilidade que lle dea prioridade ao peón. E o vostede o sabe perfectamente. O mellor, como solucións tan sinxelas como evitar que se utilice esa zona como rotonda, porque vostede sabe perfectamente que moitas veces San Clemente, Avenida de Figueroa e Rodrigo de Padrón se utiliza
como rotonda, para dar voltas, para cambiar de sentido. Con medidas, é dicir, hai medidas simples que se poden implantar de xeito inmediato. Sobre o mantemento, bueno, eu casi lles diría de verdade que se están facendo un bo mantemento segundo os criterios que según di existen nos departamentos competentes, casi lles pediría, por favor, que cambien os criterios, porque dende logo pois o resultado dese mantemento é claramente mellorable. Polo demais, agradecer o voto a favor dos concelleiros e das concelleiras do Partido Popular. Grazas, señor Abal. Señor Muiños. Sí, repito por si non se me entendeu ben, porque a señora Abal parece que non me entendeu ben. E digo, que dixen na miña primeira intervención, eu creo que sí, que esa zona requerirá e será preciso unha intervención para, se cadra, proxectar unha nova praza de plataforma única con prioridade pioneira. O dixen na primeira intervención. O que coido é que agora é extemporáneo, porque realmente o que se necesita é arranxar a comisaría da Policía Nacional. É preciso que se arranxe o tema de correos para poder afrontar isto. Moi brevemente, xa, simplemente reiterar o noso apoio a que se reforce o control e vixianza neste outros ámbitos de canco histórico. Creo que hai indicios de que non se están a respetar esa ordenanza de circulación, nos referidos aos accesos á cidade histórica. Ademais, está claro que debemos controlar que o uso que se fai dos espacios de parada sexa o adecuado, esa é unha realidade, sobre todo para priorizar o seu uso por parte da poboación residente na cidade histórica. Pero insistimos en que unha actuación de maior calado que o que se trae aquí debe ser planificada a medio longo prazo en función deses cambios que se precisan. E a día de hoxe o que é necesario é que se poña en funcionamento a Comisaría da Policía Nacional. Non é normal que dende primeiros de febreiro, cando se declarou ese incendio, estemos a día de hoxe nesta situación. Non é normal. Temos un xacobeo aí, os policías estánse a queixar, non teñen donde ni cambiarse, non teñen un armero donde poder deixar as súas armas, ou siguen 40 vehículos aquí, e a día de hoxe non o recibiu o Ministerio de Interior, a día de hoxe non o recibiu o delegado de Goberno, nin su delegado nin a su delegación. Grazas. Grazas, señor Muiños. Señor Duro. 10 segundos que o pleno é moi longo. A mí pásame con o señor Muiños, igual non me acabo de explicar ben cando falo. Eu o que digo é que non se pode actuar ali ata que marche correos, porque un volumen de tráfico que non se pode obviar e que permite non intervir nesa plaza. Correos trasladou que se vai trasladar pois, en canto poida esa nova nava do polígono. Unha vez que marche Correos, aí xa se pode planificar unha intervención en condicións, pero hasta entón non é posible, e foi o que dixen na miña intervención. Señor Villa. Sí, un pouco por continuar, eu súmome completamente ao compañeiro Muiños nese caso. A colaboración, sí, está aí, pero non a vimos por ningún lado, a verdade. Non vimos unha implicación nin do delegado do goberno, nin do goberno central coa cuestión da comisaría. Esa é unha realidade que temos aí. E máis, cando algún grupo político, como me consta, que foi o meu, pediu unha reunión para falar dos temas da Comisaría Nacional, desde o Ministerio do Interior negouse. Polo tanto, bueno, se ese é o exemplo de transparencia ou do Partido Socialista do que pretenden presumir, pois a verdade é que deixa bastante que desexar. Por último, pois eu ratificar que xa o dixen anteriormente, primeiro, voto favorable, segundo, instar ao señor Duro, de verdade, que de cara a hora primavera, de cara ao verán, que para min é o máis urxente, esa entrada, acceso ao parking de San Clemente, que se regule de algún xeito para evitar os colapsos para os vehículos da policía, para os vehículos de correos, tamén para os veciños e veciñas. En canto ao mantemento, xa non lles vou a decir nada, porque por moito que lles digamos, lamentablemente seguirá todo igual. Grazas, señor Villa. Vale. Moi breve. Bueno, é que eu creo que a que non se nos entendeu ou non se quixo entender foi o Grupo Municipal Socialista. A ver, nos, evidentemente, non estamos dicindo que se faga xa. Instar ao Goberno Municipal a estudar e implantar. Estuden. E se resulte, implanten. E, ademais, insistimos,
en coherencia co disposto no PEMUS e na delimitación da zona de baixas emisións. Eu a verdade é que lles pediría que se puxeran xa, porque co que lles leva a estudar e tomar decisións, pois vailles cumprir o tempo. Pasamos á votación, señor secretario. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE para a mellora da mobilidade e para a humanización de Rodrigo de Padrón, Avenida de Figueroa, Fonseca e San Clemente. Votos a favor, grupos municipais, Partido Socialista e Partido Popular. Votos en contra, non hai. Abstencións, grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e concelleiras e concelleiro non adscrito. Apróbase a proposición. Seguindo as indicacións da Xunta de Portavoces, acordouse facer un debate conxunto, aínda que votación separada, das proposicións que van como punto número 10 e número 12 da orde do día. A primeira delas presentada polo PSDG-PSOE para mellorar a información á veciñanza e apoiar o comercio nas obras do Barrio Verde da Pontepedriña, e a segunda presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para desenvolver un plan de compensación económica para o comercio local e autónomos afectados por obras públicas de longa duración. Señora Abal, cando queira. Gracias. Neste debate conxunto hai unha idea que compartimos, que comparten ambas proposicións, ou polo menos deberíamos de compartir todas as concelleras e concelleiros que estamos aquí. Unha obra pública de envergadura, pois non pode facerse ás costas do barrio, nin ás costas da súa veciñanza, nin ás costas do pequeno comercio que sostén a vida cotiá dos barrios. Por iso quero centrar a nosa intervención no que para nós é esencial a vista da nosa proposición en Pontepedriña, porque o debate de hoxe non vai só dunha obra, vai de como se goberna un barrio cando unha actuación municipal afecta directamente á mobilidade, ao acceso aos negocios, á hostalería, ás rutinas da veciñanza e ao funcionamento diario da zona. A nosa proposición parte dunha realidade moi clara. O proxecto do Barrio Verde de Pontepedriña forma parte dunha actuación relevante financiada con fondos europeos cun obxectivo claro: renaturalizar, mellorar o espazo urbano e facer un barrio máis amable. O problema non é ese, non é o obxectivo. O problema foi e segue sendo a maneira de xestionalo por parte do goberno municipal, tarde, sen diálogo real e sin información suficiente para as persoas e negocios afectados, porque pasou case un ano dende a concesión da axuda ata que se activou a licitación da redacción do proxecto e da dirección facultativa, porque na definición da actuación non se incorporaron de verdade as achegas da veciñanza, porque o barrio recibiu un proxecto prácticamente pechado sen marxe real para discutir prioridades, e porque unha vez comezabas as obras, o que debería ter sido unha interlocución continua converteuse en incerteza. Incerteza sobre a carga e descarga, incerteza sobre as terrazas, incerteza sobre os accesos, incerteza sobre as plazas de estacionamento de curta duración, incerteza, en definitiva, sobre como vai a quedar o funcionamento diario do barrio cando remate a intervención. E de aí nace a nosa proposición, unha proposta razoable, útil e realizable. Pedimos tres cousas moi básicas: información e coordinación permanente coa veciñanza e cos comercios, información clara e detallada sobre o resultado final da actuación e un plan de choque de apoio ao comercio e a hostelería da zona con medidas de acompañamiento, promoción e dinamización comercial. E iso é o que necesita hoxe Pontepedriña: certeza, interlocución e apoio real. E iso tamén iso é tamén o que nos diferencia a nosa proposición, pois, doutras formulacións que poden partir dunha preocupación lexítima, pero que corren o risco de prometer máis do que realmente se pode cumprir. Non dubidamos das boas intencións do Partido Popular, da proposición do Partido Popular. A preocupación polo impacto das obras sobre o pequeno comercio é lexítima. É evidente que unha obra longa será molestias, perda de accesibilidade, ruído, incerteza e tamén efectos económicos negativos. Nese diagnóstico coincidimos totalmente. Agora ben, unha cousa é identificar correctamente o problema e outra ben distinta é promover solucións que despois poidan non ser executables. E aquí é onde nos queremos actuar, o Grupo Municipal Socialista, con responsabilidade, porque o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locales é clara: os concellos non poden recoñecir libremente bonificacións fiscais fora dos supostos expresamente previstos na lei. E polo menos, en materia de impostos locais, esta lei non prevé bonificacións por prexuicios derivados de obras públicas nin por caída da facturación
matriculación causada por esas obras. Por iso, cando se promete unha bonificación xeral no IBE, no IAE, no ICI ou no imposto de matriculación e tamén en varias de circulación e tamén en varias tasas municipais, o mínimo exixible é ter a seguridade de que iso se pode facer legalmente e aplicar de maneira real. E ca lei na man, pois, dende o noso punto de vista, eso non é posible. E dicímolo con toda claridade porque non queremos facerlle o comercio de Pontepedriña promesas que despois pois acaben frustradas. Xa temos bastante cun goberno municipal que chega tarde, planifica mal e crea incerteza como para engadir agora propostas que poden soar ben nun titular, pero que despois non teñen percorrido real. Nos escollemos outro camiño, o do útil, o concreto e o realizable. Pedimos información permanente, pedimos claridade sobre o resultado final da obra, pedimos un plan de choque de apoio ao comercio e á hostelería e pedimos medidas de acompañamento e medidas específicas para reducir o impacto real da actuación. Grazas. Polo Partido Popular, señora Otero, cando queira. Sí, bo día. A verdade, Marta, é que eu alegreime de que da vosa proposta, porque para min o exemplo perfecto do que nos queremos plasmar na nosa proposición, que son as consecuencias que as obras de longa duración teñen para a actividade do comercio local. A intervención do Barrio Verde de Pontepedriña, como sinala a proposición socialista, é outra oportunidade perdida para facer algo que este á altura do que Santiago e a súa veciñanza merece. É un proxecto caracterizado polos retrasos e pola xa habitual falta de transparencia e de diálogo deste goberno, porque, señores de BNG e Compostela Aberta, a súa forma de gobernar dista moito do que en verdade é a escoita activa e o diálogo coa veciñanza, porque o diálogo, decir que diálogo con veciñanza non se trata de facer unha reunión para decirlle aos veciños e veciñas imos a facer isto ou isto vai a ser así, porque iso non é dialogar, iso é impoñer. Dialogar, igual lle sorprende isto que vou a decir, implica necesariamente de un proceso no que participan dous interlocutores, un emisor e un receptor, e implica tamén necesariamente que estes interlocutores vayan intercambiando eses roles. Porque se esta última parte non se cumple, non hai tal diálogo, será o que sexa, pero dende logo non hai diálogo nin escoita activa para unha participación cidadana que vostedes tanto presumen. Se tiveran dialogado, saberían, igual que sabemos nós, igual que sabe a compañeira Marta Abal e así o plasmaba na proposición, cales son as preocupacións das persoas afectadas e cales son as súas propostas para intentar mitigalas ou diminuílas. Porque os veciños e comerciantes das zonas afectadas polas obras, e vou seguir referíndome en concreto aos do barrio de Pontepedriña, atópanse nunha situación que afecta a súa vida cotiá. E no caso dos comerciantes, ademais, engade esta situación unha dificultade máis a todas aquelas coas que xa teñen que loitar no seu día a día. Aínda que ninguén discute a necesidade de realizar obra pública, e no caso de Santiago, ben quixéramos nós que se realizase máis, porque hai que recordar que, gracias a vostedes, Santiago é a cidade que menos invertiu en obra pública nos últimos 5 anos. Tamén é innegable que estas, especialmente cando se prolongan no tempo, serán un perxuízo económico para os negocios situados nos lugares onde se desenvolven. Isto que digo non é unha percepción subxectiva, son os datos que manexan diferentes asociacións de autónomos e comerciantes que indican que cando se dá unha situación así, a caída de ingresos xunto coa perda de clientes pode levar a caída da facturación ata un 30%. Falamos de momentos e situacións nas que os titulares dos negocios ven como se manteñen os gastos aos que teñen que facer fronte, alugueiros, suministros, impostos, pero varían, como é lóxico, aos seus ingresos. E isto mingua, por suposto, a capacidade de facer fronte aos gastos que comentaba. Estas consecuencias derivadas da execución das obras teñen unha especial incidencia nun sector comercial como Compostelán, que leva tempo mostrando unha tendencia negativa, que si ben se debe a diferentes factores, compra tallar canto antes para que non continuemos coñecendo datos como os do finais do ano pasado, no que soubemos deses 100 comercios pechados en tan só un ano. Ante estas realidades do Partido Popular, consideramos especialmente necesario acompañar a autónomos e comerciantes a través de medidas concretas que poidan afectar a actividade económica que non debemos esquecer é fonte de riqueza e xeradora de emprego. Quero insistir na necesidade de que sexan medidas concretas, porque si un é certo, señora Abal, que este goberno ten que mellorar a súa transparencia e diálogo, tamén é o feito de que un mecanismo de coordinación
non vai a solucionar por sí só, non vai a paliar por sí só as consecuencias negativas para os comercios. E o plan de choque do que falan na proposición para ser efectivo ten que contemplar algo máis que a dinamización e a promoción do comercio. Dous conceptos que están moi ben, que se repiten constantemente, pero que, como digo, serven de pouco se non se materializan en actuacións concretas. O que nos propoñemos é un plan de compensación económica que contemple reduccións ou bonificacións de como mínimo un 50% para aqueles establecementos e negocios que acrediten unha caída mínima do 20% na súa facturación durante o ano en curso como consecuencia desas obras públicas. Bonificacións en impostos sobre bens inmobles, impostos sobre actividades económicas ou sobre o icio. Así mesmo, bonificacións en tasas municipais como a recollida do lixo, a ocupación de vía pública ou os vados de carga e descarga. Non se trata de cuestionar as obras, pois como xa se indicou son necesarias, pero sí de contribuir desde o Concello a aliviar a carga impositiva para diminuir o persuizo que estas poidan ocasionar a aqueles que estén obrigados a soportar as súas consecuencias. Polo exposto, dentro do Partido Popular, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: instar o Goberno local a desenvolver un plan de compensación económica para o pequeno comercio e autónomos afectados pola execución de obras públicas de longa duración. Nos, como estamos convencidos da necesidade de apoiar o noso comercio e de traballar xuntos da súa man, imos a votar a favor da súa proposta. Grazas, señora Otero. Señora Castro. Grazas, señora alcaldesa. O diálogo, a transparencia e os procesos participativos eran a carta de presentación do goberno local. O BNG, moi dilixentes cando estaban na oposición, e bastante menos desde que chegaron á alcaldía, sería o primeiro en plantarse na rúa Amor Rival para dicir que aquela obra era un desastre. Un desastre na planificación, na anticipación e un desastre na participación. Fíxese que, a risco de ser menos sensacionalistas, nós non imos ver as cousas así. Outros poden aboarse o relato simplista que outrora practicou o BNG, pero non imos ser nós, que imos respectar a trayectoria dos gobernos dos que formamos parte. O certo é que no proxecto de barrio de Ponte Pedriña fallou a planificación. A proba clara é que as obras non concluíron a tempo, non o fixeron aínda, de feito, e isto significou a perda dunha parte dos fondos europeos que conseguimos no mandato anterior. Unha neglixente xestión que lle está costando cartos ao Concello, fondos públicos que, de terse executado en tempo, estarían destinados a outras necesidades porque non perderíamos o financiamento europeo. Claro, se o tempo que perderon en dilatar os prazos de execución os empregaran para practicar o diálogo e informar as veciñas e veciños da zona da actuación, pois non sería tan grave o problema. Pero non o fixeron. E a proba témola nas declaracións públicas feitas por algunhas persoas nos medios de comunicación. Entón, a pregunta é, se non executaron nin dialogaron, non sei en que perderon o tempo, como foron vostedes tan lentos. Polo tanto, aquí houve unha xestión neglixente, pola que a señora San Martín, estou segura, xa tería pedido máis dunha responsabilidade. Temos precedentes que sosteñen esta tese. Dito isto, a proposición que trae hoxe o Partido Socialista ten algunhas cuestións que denostan un proxecto que era do goberno do que formaron parte. Dicir que o resultado da actuación foi unha medida superficial moi lonxe do que precisaba a contorna, pois miren, non podo coincidir nesa afirmación, porque sabíamos pola natureza da propia convocatoria que o proxecto implicaba reducir tráfico e ampliar zonas verdes fundamentalmente. Non sei exactamente que esperaban. Nos escoitamos as reclamacións de veciñas e veciños en algúns medios de comunicación e que din, bueno, pois protestan pola reducción de carrís que provocan conxestión do tráfico. Creen vostedes que se podía permitir que esa zona da cidade seguira con 4 carrís? Protestan pola reducción de prazas de estacionamento, pero, ollo, eles queixanse de que se estenda a zona azul. E vostedes, na proposición que traen hoxe aquí, digo vostedes, a do Partido Socialista, propoñen prazas de estacionamento de curta duración. Precisamente iso é o que a opinión pública e que vemos reflexada nos medios rexeita. É dicir, un dos acordos que aquí traen vai en contra do que protesta a veciñanza, diametralmente oposto. Cuestionan tamén a pertinencia do carril bici por non ter continuidade. Claro, aquí é onde fallou o diálogo. Habería que explicar que conforme se avanzan nas reurbanizacións de determinadas zonas, vanse conectando os diferentes tramos e con iso avanzamos xa na conexión co tramo da Rúa do Hórreo. Polo tanto, creo que deberían facer unhas revisións
unha revisión uns e outros do que propoñen e do que fan, porque se cadra estáse pedindo algo que aquí non encaixa co que cuestionan algunhas persoas que viven no barrio da Pontepedriña. A transparencia fallou, o diálogo parece ser que tamén, a execución está clara que foi moi lenta, pero ollo, porque as medidas que vostedes propoñen agora non van na liña do que a xenda demanda. Poñer en marcha un plan de choque para apoiar o comercio e hostalería da zona afectada pode ser correcto, pero habería que propor medidas concretas. É dicir, o que non vale é que para unha zona cunha presenza de comercios tan limitada como esta rúa se deixe en ambiguo o que se pide, sobre todo porque fíxense que casualidade que esta redacción que propoñen, un plan de choque de apoio ao comercio e a hostelería da zona afectada que inclúa, entre outras medidas específicas de promoción e dinamización comercial, é a literalidade do que pide tamén o Partido Socialista en Ourense. É dicir, o que piden aquí é tan ambiguo que lle sirve para un concello e outro, porque o que falta é unha medida real e adaptada á situación. Por lo tanto, nos non imos opoñernos, porque efectivamente fallou a transparencia e a execución desta actuación, pero tampouco podemos apoiar unha proposición que propón medidas que non atenden ás protestas da veciñanza, que enuncia medidas sen concretar e que en algúns puntos desmerecen un proxecto que ven do anterior mandato. Mais nada, grazas. Grazas, señora Castro. Ten a palabra o señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo. Ao ler o texto desta proposta, pois, xórdeme a pregunta sobre a quen dirixe exactamente o Grupo Socialista as súas críticas. Parece que ao actual PSOE lle gustaría que a obra da Pontepedriña fose outro tipo de obra, pero teño que lembrarlle que foi o seu goberno, a concellaría dirixida pola señora Castro, quen a concibiu no marco dunha renaturalización. Mais a proposta estaba presentada e tal e como nos comprometemos, empeñámonos en executala, aínda que fose dispondo dun prazo moito máis curto. Esta presentouse a unha segunda convocatoria, non hubo ampliación de prazos, non hubo prórrogas. E empeñámonos aínda así porque sí cremos na estrategia de renaturalización. E disto vai o proxecto Entre Sar e Sarela, de desenvolver unha estrategia de renaturalización, non dunha reurbanización ao uso. Con isto presente, non ten sentido falar de que non foi ata maio do 24 que se licitou este proxecto, nin de falta de impulso político, porque eso significa que non entenderon que, alén de concretar a memoria xeral da consultora para a convocatoria das axudas, compre ter en conta a vertente de investigación científica, o papel da USC e da Fundación Biodiversidade. A primeira actuación do Entre Sar e Sarela foi a redacción dunha estrategia de infraestructura verde e adaptación ao cambio climático que é pioneira no Estado ao concretar as tres de rango superior, europea, estatal e galega. Para cumprir cos obxectivos de renaturalización propostos pola Fundación Biodiversidade, o IBADER estableceu, xunto co persoal técnico municipal, o marco teórico sobre o que se tiñan que desenvolver as intervencións posteriores. E comezamos a casa polos alicerces, como o proxecto requería cun personal do Concello que traballou a reo e a contrarreloxo, ao que hai que agradecerlle a súa implicación, e no que toca especificamente a actuación da Pontepedriña, unha vez feito o traballo previo, licitamos a redacción do proxecto seguindo os criterios técnicos de renaturalización e tamén do resto de documentos estratégicos do Concello, Plan de Mobilidade Urbana Sostible, Plan de Accesibilidade, que contaron para a súa redacción con amplos procesos participativos anteriores. Sorpréndeme todo o que se di sobre a comunicación das obras e o apoio ao comercio. Mantivemos unha comunicación constante coa Asociación Veciñal da Pontepedriña. En varias xuntanzas tratáronse tanto os criterios como a tramitación do proxecto e presentouse a documentación gráfica que amosaba o deseño da Rúa de Amor Ruibal. En abril do 25, xa co proxecto técnico, convocouse unha xuntanza aberta ao conxunto da veciñanza para explicalo e escoitar a propia veciñanza. Tanto é así que un mes máis tarde recibimos un documento da Asociación Veciñal da Pontepedriña con propostas sobre as paradas de autobús, o muro perimetral do parque infantil, a organización temporal das obras para non perxudicar o comercio na campaña de Nadal e as zonas de estacionamento puntual e de carga e descarga. Propostas, todas elas, que non só se tiveron en conta, senón que en boa medida se incorporaron ao proxecto.
A veciñanza, ademais, recibeu na súa casa información e planificación dos traballos, con datos de contacto do Servizo de Obras para atender calquera dúbida, algo que este goberno incorporou a todas as obras. Para explicar e sensibilizar sobre a renaturalización, fixéronse actividades comunicativas e participativas, tanto no Centro Sociocultural como no Instituto. De novo, recolléronse novas propostas que foron incorporadas, como a apertura provisional dun acceso alternativo a un dos garaxes, e tamén ao IES da Ponte Pedriña durante a obra e unha nova sinaléctica de tráfico. E xa non vou falar de moitas explicacións e conversas que se produciron a pé de obra con distinta representación veciñal e outras veciñanza. No tocante a outra cuestión que aparece nas dúas proposicións do PSOE e do PP, o apoio ao comercio local por causa das obras, vou responder rapidamente. A mellor colaboración pública co comercio ten nome urbanismo comercial. Este goberno está actuando en prol do comercio coa planificación urbana e con obras que lle dan espazo ás persoas. Os locais en rúas máis agradables experimentan, sen dúbida, efectos positivos. As obras son un beneficio para os negocios que están ao seu carón, aínda que sufran, evidentemente, as molestias temporais que ocasionan. Os problemas reais do pequeno comercio teñen que ver con outras causas moito máis estructurais e sistémicas que as obras da beira rúa que lles pasa por diante, que teñen, xa digo, unha afectación temporal. A situación difícil pola que pasa ten que ver coa competencia feroz da compra en liña ou das grandes cadeas. Nada que ver cos tributos municipais e moito menos con propostas que caen en absurdos, rebaixar o imposto de actividades económicas que nin cabe legalmente, nin se aforraría nin un euro aos negocios locais, ao mellor sí, ao Corte Inglés. Señora Abal, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, está claro que debo vivir nunha realidade paralela. É evidente, cando vou por Ponte Pedriña, xusto, debo falar cos negocios que me dan unha información totalmente diferente ao que aquí algunhas e algúns pretenden trasladar, xusto debo dar cas veciñas e veciños que me dan tamén, que me trasladan unha información totalmente diferente o que aquí se traslada. A verdade é que teño bastante mala sorte, porque de verdade que o Grupo Municipal Socialista tamén procura ir sobre o terreo, non discurso que o resto faga, pero nós, dende logo, tamén o facemos. E a conclusión que sacamos é clara, que se perdeu unha oportunidade histórica para transformar esta zona da cidade integrando a maior consenso posible das veciñas e veciños, porque non houbo ningún diálogo, non houbo ningún consenso, non se esquezan. Era un proxecto socialista, claro que sí, pero a definición do proxecto fixeran a vostedes un ano máis tarde. Un ano máis tarde. Fíxose sin incorporar as demandas que existían dos comercios, das veciñas e veciños. E o que aquí trasladamos é algo moi simple. É simplemente que falen coas veciñas, que falen cos comercios e que lle trasladen información actualizada sobre os prazos e sobre a execución da obra. Que complicado. O segundo que trasladamos, pois é que faciliten información sobre como vai a quedar a obra. Dios, eso é que, vamos, trastoca totalmente o objeto originario dos fondos e da finalidade para que se conseguiron os fondos. E por último, claro que pedimos este plan de choque, porque calquera que poida pasar polo barrio de Ponte Pedriña pode concluir que o comercio desta zona pois está en unha situación non moi boa, con lo cual claro que hai que dinamizar e precisamente hai que aproveitar unha operación urbanística transformadora para dinamizar. E de aí esos nosos 3 puntos. En relación coa proposta do Partido Popular, de verdade, compartimos a preocupación, non nos malinterprete, de verdade, e en ese sentido estamos de acordo co fondo do que vostedes pretenden, pero é que legalmente non é posible conceder este tipo de bonificacións de acordo co texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Non é posible, non é posible. En consecuencia, pois haberá que buscar outras vías, un plan de choque que o Goberno municipal, pois, dende logo, podería definir en toda a súa extensión e que nunha proposición, pois, non me vou a poñer a definir punto por punto en que consistiría este plan de choque. Grazas, señora Abal. Señora Otero. Sí, señora Abal, insiste vostede en que non é posible, vai a ter que chamar
canto antes os seus compañeiros do Concello de Ourense que pedían no pleno deste mes exactamente o mesmo que nós. E leo, el PSOE de Ourense ha reclamado un plan de compensación fiscal para autónomos y comerciantes en partidas con pérdidas de al menos el 20% debido a obras de larga duración. E, aparte de eso, chame, por favor, os seus compañeiros. Voulles nomear outros concellos. Zaragoza, Sevilla, Castelló de la Plana, Los Realejos en Tenerife, todos estes concellos diferentes entre sí, número de habitantes, extensión e demais, pero teñen en común que todos eles contemplan axudas económicas para paliar os efectos das obras de longa duración no seu comercio local. E sabe que máis teñen en común? Que están gobernados polo Partido Popular. Están gobernados polo Partido Popular, que é o único partido que se interesa en defender os intereses e en axudar realmente, en artellar medidas que axuden realmente o comercio dos seus municipios. Eso é o que teñen en común todos estes concellos. Señor Domínguez, fala vostede de urbanismo comercial, creo que era a idea. Non teño moi ben, vai nos ter que explicar en que consiste este urbanismo comercial e como van a levar a cabo. Que promoción, que apoio van a prestar vostedes ao comercio local cando veñen de reducir nos orzamentos deste ano o importe destinado ao comercio? Pero a quen queren enganar? Sinceramente. Que podemos esperar? Decía onte unha compañeira súa de goberno que estes eran uns orzamentos expansivos. Expansivas están sendo, e non para ben, desafortunadamente, as medidas que adopta o seu goberno. As súas políticas sí que están sendo expansivas, pero para destruir o tecido comercial e tantas outras cousas nesta cidade, neste concello. Grazas, señora Castro. Grazas, señora alcaldesa. Falarei agora da proposición do Partido Popular. Quero comenzar dicindo que compartimos a diagnose que se expón nesta proposición. Evidentemente, toda obra pública, aínda sendo completamente imprescindible para mellorar o noso concello, xera un impacto real sobre o comercio local, sobre a hostelería e, en xeral, sobre a actividade económica desa zona, especialmente cando se prolonga no tempo, como é o caso. Tamén coincidimos en que é necesario acompañar os comerciantes e autónomos nestas situacións porque forman parte esencial dese tecido económico e social de Santiago. Agora ben, nos creemos que esta proposta que se presenta, baseada nun sistema xeralizado de bonificacións, non ten suficientemente en conta a diversidade de realidades que existe na cidade. Non todos os barrios son iguais, nin todas as rúas teñen o mesmo tempo de actividade económica, o mesmo tipo de actividade económica. Tampouco o impacto dunha obra é comparable en todos os casos se é nun barrio ou noutro. O tecido comercial, hostaleiro e de servizos varía moito en función da zona, do tipo de negocio do que estemos falando e mesmo da duración e as características concretas da intervención. Por iso entendemos que máis que establecer un modelo uniforme de compensación, o que sería máis axeitado é deseñar medidas específicas adaptadas a cada contexto concreto que permitan dar unha resposta máis eficaz e máis xusta. Un enfoque flexible baseado na análise caso por caso que permita priorizar mellor os recursos públicos e atender con maior precisión as necesidades reais dos negocios afectados. Por poñer un exemplo, non é o mesmo unha obra nunha rúa con un importante tránsito peonil, coa maioría de establecementos hostaleiros e cunha dependencia relativa do turismo que unha actuación nun barrio residencial onde o comercio vive máis da clientela habitual da zona. Incluso dentro dunha mesma obra pode haber negocios moi afectados e outros con un impacto menor. Por iso, aplicar unha mesma bonificación xeral para todos os casos pode resultar un pouco precisa e incluso inxusta. Establécese como requisito nesta proposición acreditar unha caída mínima do 20% da facturación durante o ano en curso como consecuencia das obras. Pero o certo é que na práctica resulta moi difícil illar con precisión cal é a causa desa caída. Nun mesmo período poden concurrir múltiples factores, cambios no hábito de consumo, a estacionalidade, a situación económica xeral, etc. Polo tanto, nos insistimos, creemos que as medidas deben ser deseñadas en función da situación, do contexto e das casuísticas propias de cada obra e non establecer unhas bonificacións generalizadas e indiscriminadas. Polo tanto, o noso voto nas dúas proposicións será de abstención. E moi rapidamente, decía a concelleira Abal que debe de vivir noutro mundo paralelo. Ben, eu o que dixen non o inventei, é o que publica el Correo Gallego. Pode ler os testemunhos, igual o que quere cuestionar o traballo xornalístico deste medio de comunicación, pero é o que poñen. Nada máis, grazas.
Grazas, señor Domínguez. Ten 15 segundos menos. Ao chegar a 15 segundos debe parar, cando queira. Ao inicio das obras repartíronse folletos explicativos que aínda se poden ver polo barrio, algúns deles, coas distintas fases nas que se dividía a obra. Incluíase tamén información de contacto, tanto do persoal técnico do Concello como da empresa contratista e da dirección de obra. Incorporamos nos pregos da licitación da obra a obriga de contar cunha canle directa para que a veciñanza pudese coñecer en todo momento e ter contestación a calqueira das súas inquedanzas. Pasamos incluso a avaliación xa da Fundación Biodiversidade cunhas valoracións moi positivas de todo o proxecto de renaturalización e das distintas medidas novedosas en canto a sistemas sostibles de infiltración de auga e demais, que non vou a explicar en este momento. Peatonalizamos, o obxectivo é peatonalizar, facer un espazo pois máis amable, zonas estanciais, mellorar o espazo de convivencia, facer un espazo máis amable. Todo eso, esa idea de urbanismo comercial, facer revertir o espazo que ocupan os vehículos que non compran, non temos sistemas de compra desde o coche, que sexan as persoas as que ocupen o espazo, que mellore esa actividade comercial. En todo momento foron, como ben dixen, coordinadas todas as actuacións coa veciñanza, tendo en conta que se recolleron moitas das súas suxestións e se incorporaron ao proxecto. Hubo que ter en conta e coordinar ao comercio, coordinar as necesidades da comunidade educativa con un IES con máis de 1000 estudantes para non ter problemas en ningún momento, e tamén o transporte urbano. Hubo comunicación, hai comunicación, tivemos que executar todo un proxecto que estaba sin desenvolver, cuns prazos moito máis curtos, porque xa dixen, viñan dunha segunda convocatoria eses investimentos ligados á Fundación Biodiversidade, sin prórrogas. Evidentemente sabíamos que empezábamos tarde, aínda así comprometémonos a executalas, e xa digo, hai cartéis de comunicación polo barrio que se poden ver a día de hoxe. Grazas. Grazas. Pasamos á votación das dúas proposicións separadamente. Señor secretario, cando queira. En primeiro lugar, proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE para mellorar a información á veciñanza e apoiar o comercio nas obras do Barrio Verde de Pontepedriña. Votos a favor, Grupo Municipal Socialista e Partido Popular. Votos en contra, non hai. Abstencións. Grupo Municipal BNG Compostela Aberta e concelleiras e concelleiros non adscrito. Apróbase a proposición. E a continuación a votación da proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para desenvolver un plan de compensación económica para o comercio local e autónomos afectados por obras públicas de longa duración. Votos a favor, Grupo Municipal do Partido Popular. Votos en contra, non hai. Abstencións. Grupos municipais BNG Compostela Aberta, Socialista e concelleiras e concelleiros non adscrito. Apróbase a proposición. Pasamos á derradeira proposición de hoxe, a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao Goberno local a elaborar unha normativa sobre a colocación de pancartas e cartéis no espazo público. Señor Constenla, cando queira. Muchas gracias, buenos días. Traemos hoy a este pleno una moción que habla de algo que vemos todos los días, pero sobre lo que pocas veces se actúa, el uso del espacio público en nuestra ciudad. Porque el espacio público no es un lienzo neutro ni un tablón improvisado, es, o debería ser, el reflejo de lo que somos como ciudad, un lugar de convivencia, de respeto y también de equilibrio. Y quiero empezar reconociendo como algo que es absolutamente evidente, la colocación de pancartas, carteles o soportes informativos forma parte de la vida democrática y es legítima, necesaria y hasta positiva. Pero como con tantas cosas en la vida pública se necesitan reglas, porque si no hay normas claras, lo que debería ser pluralismo se convierte en desorden y lo que debería ser participación acaba pues derivando en apropiación.
Permítame una pequeña anécdota. Hace no mucho, pasando por la Alameda, una persona me preguntó, a la luz de la pancarta que hablaba de Mina de Touro, non, me preguntaba, oiga, ¿en qué barrio, en qué lugar se encuentra Touro? Pues mire, no en este concello, ¿no? Y en este punto es donde se entiende bien el problema. Cuando no hay normas claras, como digo, el espacio público deja de responder a la realidad de la ciudad y pasa a ser un soporte para cualquier mensaje, tenga o no relación directa con ella. Lo que está ocurriendo en Santiago no es casual, no es espontáneo. Es consecuencia directa de la ausencia de una regulación clara y, sobre todo, de una tolerancia selectiva por parte del gobierno de la señora San Martín. Una tolerancia que, curiosamente, no es neutral. En los últimos años hemos visto cómo espacios emblemáticos como la propia Alameda se han convertido en soporte habitual para mensajes políticos y reivindicativos que, en muchos casos, nada o poco tienen que ver con nuestra realidad municipal. Vemos también pancartas en el casco histórico, en un entorno que, no olvidemos, está declarado Patrimonio de la Humanidad. Columnas en el espacio público convertidas en paneles improvisados, como en la dársena de Juan 23, con cartelería y pegatinas acumuladas sin orden ni control. Y todo esto no solo es una cuestión estética, es sobre todo una cuestión de modelo de ciudad. Porque cuando el espacio público se utiliza sin criterio, se degrada. Cuando se ocupa sin límites, se banaliza. Y cuando se gestiona con sesgo, desde luego, se politiza. Y esto es precisamente lo que denunciamos hoy, la colonización ideológica del espacio público, una concepción partidista de lo que debería ser un espacio común de todos. Insisto, colonización ideológica del espacio público. Frente a esto, nuestra propuesta es sencilla, razonable y, desde luego, necesaria. No se trata de prohibir, sino de ordenar. No se pretende limitar derechos, sino garantizar que se ejerzan con equilibrio. No buscamos imponer, sino que se establezcan normas claras para todos. Por todo ello, les pedimos que se delimite dónde se puede colocar una cartelería o una pancarta, dónde no, que se definan plazos, condiciones, responsabilidades, que se proteja nuestro patrimonio, nuestro paisaje urbano y la seguridad, y que, desde luego, se garantice algo absolutamente esencial en el marco de la democracia representativa, que es la neutralidad institucional. El espacio público no puede ser patrimonio de un gobierno ni de una ideología. Es de todos. Por eso creemos que este proceso debe hacerse, además, contando con la ciudadanía, con asociaciones vecinales, culturales, sociales, con todos aquellos que viven y utilizan ese espacio cada día. Señoras del Gobierno, esto no va de siglas, va de respeto. Respeto al espacio público, respeto al patrimonio, respeto también a una convivencia basada en reglas claras y en igualdad. De momento me quedo aquí. Grazas, señor Constenla. Señora Castro, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, non compartimos moitas cousas do discurso do Partido Popular sobre este asunto, no que se cadra en ocasións o que menos importa o respecto ao espazo público e o interese real é outro. Pode ser que sí, pode ser que non. Xa o dixen noutras ocasións, non sei se o Partido Popular lle importa máis desta proposición a pegada indiscriminada de cartéis e a aparición de lonas, que por suposto lle importa, que quen os pega ou quen pon estes elementos. Sobre o máis reciente, por exemplo, eses cartéis que o BNG instalou na sinalización de acceso á cidade. Teño que dicir que verdadeiramente non nos molestan uns cartéis que visibilicen a Rosalía de Castro, para nada, faltaría máis. Pero sí que nos xera serias dúbidas que ese sexa un emprazamento correcto e máis aínda, se cadra, se terían retirado por parte dos servizos municipais de ser colocados nese mesmo espazo outros cartéis con outra simboloxía e de outra organización. En calquera caso, creo que sí. Creemos que é necesario poñer orden neste asunto para evitar a arbitrariedade a hora de consentir uns cartéis e retirar outros. E máis aínda, poderían habilitarse espazos precisamente para iso, para que diferentes organizacións, asociacións, empresas, as veciñas, os veciños poidan colocar os seus cartéis. O que propoño non é nada alleo, porque recordará a alcaldesa que dixo no 2024 que o ia facer, que iba a poñer a disposición eses espazos, pero seguimos agardando, como con todo, alcaldesa.
En calquera caso, e deixando claras todas as nosas reservas respecto de algunhas cousas ditas polo Partido Popular, nós xa dixemos moitas veces que é necesario coidar e manter o espazo público. Condenamos, por suposto, o vandalismo, a pegada de cartéis indiscriminada e pegatinas de calquer acto que implique un deterioro deste espazo. O espazo é de todas e todos e témolo que coidar. Un espazo que debe limpar e que debe manter o Concello, pero, insisto, que todas e todos temos a obriga de respectar e de coidar. Polo tanto, como esta tampouco é a primeira vez que ven a cuestión do coidado do espazo público, creo que todas e todos saben xa cal é o noso posicionamento. Quero lembrar que, por exemplo, en abril do 2024, que foi cando a alcaldesa propuxo o do espazo, eu mesma trouxe a necesidade de retomar e reforzar o servizo de limpeza de fachadas. Ese servizo tampouco se ten reactivado e vemos as consecuencias nunha degradación importante de determinadas rúas e determinadas zonas de Santiago. Así que imos a votar a favor o grupo das non adscritas, aínda que este voto o faremos desde a resignación, sabendo que para a alcaldesa, dona Goretti San Martín, nada que se aprobe por maioría no pleno da Corporación Municipal é importante nin a ter en conta. Se non ten importancia o que se aproba no pleno coa súa asignatura, como pasou coa xestión da auga, pois imagínese coa creación dunha normativa para regular a colocación de pancartas, cartéis e pegatinas. Danos a risa, claro. Supoño que é psicoloxía inversa para explicarnos o que é a cultura democrática que creemos que non practica. Mais nada, gracias. Gracias, señora Castro. Señor Duro. Gracias, alcaldesa. Fala o Partido Popular nesta proposición de inseguridade xurídica e de falta de regulación. Pasa que, polo que escoitei na intervención do propoñente, dá má sensación que non é exactamente que se coloquen as faixas, senón o que din as faixas que se colocan. E comenzo polo primeiro, polo que ten que ver coa regulación. Existen dúas ordenanzas relacionadas coas cuestións que introducen na proposición e que, por certo, pois mesturan intencionadamente, aínda tratándose de cousas distintas. Por unha banda, falan de pegada de cartéis que se poida facer fora dos espazos habilitados e que está regulada na Ordenanza de Convivencia, Residuos e Limpieza Viaria, e por outra, da colocación de faixas ou elementos semellantes para as que se exixe unha solución previa e que están reguladas na Ordenanza Municipal de Publicidade Estática e Dinámica. Este regulamento indica que a colocación de faixas publicitarias na vía pública ou en edificios deberá solicitarse no rexistro do Concello con antelación de 10 días hábiles á data de colocación das mesmas. Asimismo, o órgano competente do Concello deberá contestar a referida solicitude nun prazo máximo de 10 días hábiles. A colocación das mesmas poderá efectuarse previa autorización do órgano competente do Concello cando concorra un interese público. No caso concreto das faixas, en todos os dous mandatos no que tuven a responsabilidade, podo ter alrededor de 5 peticións máis ou menos o ano, algunha máis un ano, algunha menos outro, que adoitan solicitar para a Alameda, para a Porta da Mama e para Casas Reais, vinculados nun casos fundamentalmente a celebración do 1 de maio, o Día das Letras Galegas, o 25 de xullo, en algún caso no Festival de Cine de... Bueno, se me acaba de ir, disculpade. E outras con temáticos máis xerais. Estas últimas autorízanse en temas no que hai un posicionamento municipal ao respecto, como é o caso da Mina de Touro que mencionou, ou de Palestina. Son temas que pasaron por o pleno. O mellor non lles gusta, eu respeto, pero pasaron polo pleno e por iso se autorizan. Tamén se denegan outras, non moitas tampouco, porque non hai unha gran demanda de instalación de pancartas. Unhas por ser publicidade directamente comercial, que evidentemente non há lugar, outra por solicitarse en ubicacións onde se considera que saen destas tres que digamos que están máis normalizados, e en algún caso se ten denegado por ser alusión concreta, o sea, alusión a persoa concreta. E mesmo onte, pois mira, retiramos unha que estaba colocada sen autorización na Praza de Cervantes. E, por certo, a pegada de cartéis nas columnas da Dársena de Xoan 23, como noutros puntos da cidade, non está autorizada, a pesar de que vos queren trasladar a idea de que se fomenta desde este goberno. Existe unha regulación en vigor e xa ten avanzado, a alcaldesa públicamente está ultimando tamén a nova ordenanza de convivencia, na que tamén se fai referencia a esta cuestión.
Dígollo, aínda sabendo que o da regulación pois é unha desculpa como outra calquera do seu partido, que o que lle preocupa é outra cousa, e xa o dixen ao inicio. Grazas. Señor Guinarte, cando queira. Bueno, a colocación indiscriminada de pancartas, de cartaces, de lonas ou de adhesivos na vía pública sen dúbida ten unha afección moi negativa na estética urbana, especialmente nunha cidade como a nosa, non? Que ten un especial recoñecemento merecido polo seu patrimonio, non? Pero, como acaba de decir o concelleiro responsable, ademais confirmoume algunha dúbida que eu tiña, existe normativa municipal que regula a colocación destes medios de expresión. É certo que está moi disgregada, pero atopamos regulamentación tanto no planeamento urbanístico como en diversas ordenanzas, non? Para comenzar, na ordenanza de convivencia, residuos e limpeza viaria, dice moi claramente que queda prohibido na vía pública colocar ou pegar calquera tipo de cartel, pancarta ou adhesivos en elementos do mobiliario urbano. E a ordenanza municipal de publicidade estética e dinámica, que é xa antiga, é do ano 2005, eu tiña algunha dúbida sobre a súa vixencia, pero despexoume agora o concelleiro Xanduro, di ademais expresamente que é unha ordenanza que ten por finalidade posibilitar a compatibilidade entre o exercicio do dereito á liberdade de expresión, nomeadamente da comunicación social nos espazos públicos, e a necesidade de manter as adecuadas condicións de limpeza urbana, prácticamente o que vostede tamén reflicte na súa moción. Di que afecta tanto a publicidade con fins lucrativos ou comerciais como a non incluída nesas finalidades, incluída a electoral. Tamén no artigo 51 do plan especial hai referencia a prohibición de fixación de cartéis, colocación de soportes, etc., no ámbito do plan especial. Por tanto, realmente é necesario elaborar unha nova ordenanza específica ou o que se precisa é vontade política para cumprir as normas xa existentes. É verdad que se entramos neste ámbito, pois é moi dubidosa esa vontade específica de facer cumprir as normas, non? E é moito máis importante facer cumprir as normas que hai que crear moitas veces novas normas. Fíxose referencia ao tema dos cartéis de Rosalía de Castro fermosos, pero publicados en sinais de tráfico, infrinxindo evidentemente a normativa reguladora do tráfico e da seguridade viaria. Claro, non parece que sexa o lugar máis adecuado, non? Pero realmente a nós o que nos chama a atención tamén na súa proposición é se a súa preocupación, a preocupación dos propoñentes do Partido Popular, é unha preocupación por onde ou é unha preocupación polo que se publicita, porque, claro, falar de utilización ideolóxica do espazo público que se está producindo en Santiago, que se normalizou a colocación de pancartas con mensaxes políticos ou reivindicativos, parece que eso ten unha connotación negativa. Sinceramente, eu creo que eso non ten unha connotación negativa, non? En fin, o espazo público pode ser utilizado naturalmente para lanzar todo tipo de mensaxes, incluídas as mensaxes políticas. Unha verdadeira colonización ideolóxica do espacio público. Claro, isto, de alguna forma, tradúcese na súa proposta cando se fala, por exemplo, no punto segundo, que a normativa debe garantir, entre outras cousas, a neutralidade institucional. A neutralidade institucional é unha obriga dos poderes públicos, non dos particulares que se anuncian no espacio público. Non ten ningunha obriga de ter neutralidade institucional, entre outras cousas porque non son institución, non? E, por tanto, sinceramente, eu non sei se vostedes están pensando nunha censura previa, nunha censura que proíba, por exemplo, a colocación de elementos que afecten ou que transmitan cuestións que non ten que ver directamente con cuestións do Concello de Santiago, quen o decide, por qué
ou a prohibición de cuestións que teñan un determinado sesgo ideolóxico. Aí xa non quero preguntar quen o decide. Nos creemos que hai normativa. O que hai é que exixir que se cumpla a normativa vixente. Grazas, señor Guinarte. Señor Constenla, tempo para a segunda intervención, se quere. Muchas gracias. Mire, don señor Duro, el trilerismo político alcanza cuotas inimaginables, ¿no? Decía usted que pasó por este pleno la autorización de colocar 2 pancartas en la Alameda. Yo no lo recuerdo. Lo dijo usted, que es un acuerdo de este pleno. Entonces, vamos a ver, mire, a mí también yo coincido con la señora Castro, a la que agradezco su voto a favor, que a mí también me causa esperpento ver cómo la alcaldesa o este grupo de gobierno, en función de los temas que se traten, tiene una posición o tiene otra. Hablaban ustedes del ciclo de Fineamal. Pues efectivamente, claro, se coloca una pancarta ahí, como en otros lugares de la ciudad, y pasa por la Comisión de Casco Histórico. Y allí se ve y todos estamos absolutamente de acuerdo. La que colocó su sindicato amigo, la FIGA, en el mismo lugar, con motivo del 8 y el 10 de marzo, Día da Muller y Día da Clase Trabajadora Galega, no pasó por ninguna comisión que yo recuerde. Por tanto, ¿cuál es el criterio para que pase una y no pase la otra? Entonces, a eso me refiero, señor Guinarte, cuando yo hablo del sesgo ideológico. Si son los amigos, pues no es necesaria la regulación. ¿Qué vamos a exigir, por amor de Dios? Claro que no, por supuesto que no. Bueno, si es el Fineamal, como todos estamos a favor y votaremos a favor, pues que pase. Le hacemos pasar el mal trago de ir a la Comisión de Casco Histórico. Estamos todos a favor, no pasa nada. En el tema de la Alameda se colocan 2 pancartas que llevan colocadas un tiempo, y el criterio del señor Duro es que el Pleno toma un acuerdo. Bueno, toma tantos acuerdos que luego no se cumple, tiene razón la señora Castro, que por tanto, si todos los acuerdos que se cumplen en el Pleno devengan la obligación o la autorización para colocar pancartas en el espacio público, pues vamos a ver qué es lo que pasa. Entonces yo pregunto, señor Duro, cuestiones, usted me habla de una normativa que yo conozco, evidentemente en materia de publicidad, pero esa normativa establece quién coloca la pancarta, quién no la coloca. Esta de los compañeros de la FIGA la colocaron trabajadores municipales o la colocaron los operarios del sindicato amigo. Oiga, cuando hay que retirarla, ¿quién lo hace? ¿El sexo municipal o lo hacen los compañeros del sindicato amigo? O sea, a mí me parece que es preocupante, puede pasar algo. Entonces yo creo que funcionarios públicos no han sido. Por tanto, bueno. Segundo, el tiempo de duración de la colocación de la pancarta del sindicato amigo. El que el sindicato amigo quiera, el que quiera usted, el que determina la ordenanza, que no habla en ningún momento de esto. Bueno, señor Guinarte, no es una cuestión menor, eso no figura en ningún sitio. El tema de la Alameda, yo puedo colocar una pancarta que diga Mina de Touro non, porque aquí en algún momento determinado se trajo este asunto al Pleno y eso legitima que esté eternamente colocada ahí. Pues yo creo que no. Creo que habría que haber una actualización con un tiempo, con unas exigencias de materiales, de retirada, etcétera. ¿Puedo yo colocar una pancarta que diga gobierno incapaz? Porque si puedo, la voy a solicitar, claro. Entonces supongo que dirán ustedes, no hombre, esto es de mal gusto. Pues evidentemente es de mal gusto. Pero si yo fuese sindicato amigo, puedo colocar lo que me dé la gana. Le decía el señor Guinarte, y yo en ningún momento me referí, para que no hubiese justificación alguna con esto, a esa señalización de Rosalía en una señal que infringe claramente la normativa en materia de seguridad vial. Pero claro, como es un tema que organiza... Sí, bueno, si me deja acabar, porque hay un minuto que no usé de la primera intervención. Os tempos non se acumulan, si quere acabe a frase. Non se acumulan, acabe a frase. Mire usted, déjeme acabar, pero se acumulan en sentido inverso. Non se acumulan os tempos para o final, pero acabe a frase. Si yo hubiese consumido antes tiempo, me lo hubiese recortado ahora. ¿No? Eso es una compensación de tiempo. Non existe esa compensación. Acabe a frase, por favor. Pero si existe, se hace siempre. ¿Cómo que pero no? acabe a frase. A compensación existe si vostede... Exacto. Bueno, entonces diga... Vale. Non ao revés, non existe. Bueno, pero hable con propiedad. Hable con propiedad. Diga, señor Costello, no existe de esta manera. Acabe a frase. Déjeme acabar ya. Y se lo agradezco mucho. Es que además, claro, supongo que será una estrategia para que pierda el hilo del asunto. Ya no sé qué iba a decir. Pero vamos, señor Duro, yo le planteo una serie de interrogantes que creo que merece la pena que usted conteste a este auditorio. Muchas gracias. Señora Castro, cando queira. Nada. Señor Duro. Gracias, alcaldesa. En primeiro lugar, eu creo que é vergoñento e unha forma de terxiversar as miñas palabras que rayan a mentira dicir que eu dixen que esas pancartas pasaron polo Pleno. En que momento dixen eu tal cousa? De toda a miña intervención, señor Costela. De verdade, A mí me pode criticar, debatir e discutir, pero non me minta a cara e encima pense que lle vou dar a razón ou dicir que sí. Vale. Sobre a retirada ou colocación, a norma indica
neses regulamentos que a colocación e retirada é responsabilidade do promotor da instalación da faixa. Por que non van a Comisión do Casco Histórico? Porque non son instalacións permanentes. Non me interrumpa, por favor. Non son instalacións permanentes. Que é o que requinte o argumento? Fala de sesgo nas autorizacións e eu nego ya maior. Xa lle expliquei na miña intervención anterior por que non se autorizan ou por que se autorizan. E de verdade, o Galla aplicara o mesmo entusiasmo regulatorio indicándolle aos seus compañeros do Partido Popular da Xunta o inadecado da faixa que colga no balcón todo Nadal sobre un Belén do medio rural. Faixa para que non piden autorización ou incluso as que andan colgadas agora mesmo que ninguén lles di nada, porque non hai sesgo, que están colgadas diante das iglesas ou nos valados anunciando as procesións. O mesmo afán regulatorio, pero resulta que eso non. E non digo que non as poñan. Non pasaba nada porque solicitaran o permiso. Non pasaba nada, pero non digo que non as poñan. Ahora non me acuse de sesgo ni meterse as miñas palabras, por favor. Señor Guinarte. Eu recordo no mandato anterior que en máis de unha ocasión na Comisión Asesora do Casco Histórico se plantearon cuestións deste tipo. Bueno, igual, máis que unha ordenanza específica, sabendo, ademais, que, en fin, se vai aprobar unha nova ordenanza de convivencia onde habrá unha regulación xeral deste tema, pois probablemente o que igual é oportuno é que a Comisión Asesora adopte un acordo interno donde establezca dunha maneira un pouco máis precisa pois os procedementos de autorización e demais. Eu non son nada partidario das regulacións casuísticas porque ao final sempre queda algo fora que non se en fin, abarca por ese casuísmo, pero nós creemos que basicamente hai normativa suficiente, que obviamente a liberdade de expresión ten que primar, non se poderán admitir expresións que supoñan discursos de odio, nin alusións personais, pero fora deso, eu creo que non é posible entrar en si a cuestión afecta ou non afecta a Santiago, porque iso é, en fin, moi subxectivo para empezar, non? Pasamos á votación, señor secretario. Un segundo para hacer uso del minuto de precisión, no para introducir nuevos elementos de debate, como siempre me recuerda, ¿no? Pero sí para contestar al señor Duro, porque me interpeló de manera directa y para que no haya ninguna duda. Lo que usted dijo en su intervención es que, como esos temas habían pasado por el Pleno, eso ya, de algún modo, ahora ya es palabra mía, justificaba que se colocase una pancarta. Esto no es ninguna mentira, es su palabra. Entonces, como es exactamente eso. Entonces, para que quede preciso de que yo no he mentido y usted lo que no ha hecho es escuchado, hace honor a su apellido, que es un hombre duro de oído, por tanto no escucha, ¿no? Entonces, deje de hacer... Entonces, la siguiente cuestión... A ver, por favor, isto non é facer unha especificación sobre o que, por favor, cínxase ao que di un minuto de silencio. Si quere... No, de silencio no, el minuto no es de silencio, es de explicación. No, pero é que vostede o que se está dedicando a insultar, señor. No. Por favor, señor Constella, non é de recibo. Yo le mentía. Non é de recibo. Que me diga que soy un mentiroso no es ningún insulto. No lo es. Acabe, por favor. Yo le preciso para que quede claro, los términos precisos de mi intervención y usted asiente, por tanto, reconoce que en esa justa medida... Sí. Bueno, gracias. Pasamos a votación, señor secretario. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao Goberno local a elaborar unha normativa sobre a colocación de pancartas e cartéis no espazo público. Votos a favor, grupos municipais, Partido Popular e concelleiras e concelleiro non adscrito. Votos en contra, grupos municipais de BNG e Compostela Aberta. Abstencións, Grupo Municipal, Partido Socialista. Apróbase a proposición. Vale, o punto número 13 é o coñecemento do informe anual de queixas e suxestións correspondente ao ano 2025. O punto número 14, o coñecemento das resolucións da Alcaldía e das Concellarías Delegadas e dos acordos da Xunta de Goberno Local. E pasamos ao apartado de rogos, o primeiro presentado por Gonzalo Muiños Sánchez relativo á restitución da Marquesiña Sita fronte ao Complexo Deportivo de Santa Isabel. Cando queira. Sí, realmente é unha mágoa, non? Porque eu, por outras vías, xa no mes de xaneiro, solicitei a colocación desta marquesina, porque levaba moito tempo, dixeronme que sí, seguín reclamándoa e metín o rogo, resistrei o rogo. E
xusto presento o rogo e aparece a marquesiña. Pero bueno, o problema que hai é que esa marquesiña, se é unha marquesiña usada, unha marquesiña que realmente ten un cristal roto, que está sucia, e polo menos vou cambiar, pois, a solicitud do rogo, xa que está posta a marquesina, non? Que se arranxe esa marquesina e que se limpe esa marquesina. E xa digo, eu non quero, a nosa forma de proceder non é ter que vir aquí a este pleno a presentar, pois realmente, pois ter que colocar unha marquesina ou mover un contenedor. Pero lamentablemente estamos ou temos que funcionar así, non? Ter que presentar un rogo por escrito, xa digo, dende o mes de xaneiro por outras vías, o había solicitado que se instalara pois a marquesiña aí. Grazas. Grazas, señor Muiños, contesta o señor Duro cando que... Bueno, vexo que de autoestima vai ben. Señor Muiños, evidentemente o feito que vostede me meta un rogo ou non me obliga a min a trasladar unha marquesiña desde un lado a outro porque usted o rogue. Evidentemente falamos en xaneiro sobre isto e sabe que a marquesiña ven das obras da Morrival, que foi no momento que se pudo trasladar cando estaban instaladas as novas. No proceso de traslado, Antonte, ou xa non me acordo que día foi, romperon dous dos laterais a empresa que os transportou e vanse respoñer evidentemente e limpala completamente. Grazas, o seguinte rogo é o rogo do Grupo Municipal Socialista relativo á mellora do aparcamento das rúas de Valentín Varela Iglesias e do escultor Ferreiro. Cando queira, señor Guinarte. Xa trouxemos fai algún mes este rogo, non recordo se rogo ou pregunta, nestas zonas de aparcamento que están feitas de chapa plana e que están absolutamente levantadas, e a verdade é que bueno, pois si as traemos coa intención de ver se o goberno municipal, cando as lemos e as presentamos aquí no pleno, pois xa o resolveu. Sería fantástico, porque o que queremos é que se resolva, o que queremos é que o fagan. Por tanto, bueno, pois, en fin, a nosa vontade é que den traslado. É certo que en relación, cando estivemos, en fin, falando do orzamento, puxemos este tema tamén en riba da mesa e se comprometeu o goberno municipal a actuar neste espazo, pero reiterámoslo a través deste rogo. Grazas, contesta o señor Domínguez, cando queira. Pois sí, efectivamente, pois existen deficiencias na chapa plana destas dúas rúas, Valentín Varela e Iglesias, e do escultor Ferreiro, que requiren dun investimento pois para cambiar esta solución de pavimento nesas áreas destinadas a aparcamento. Hai que facer outro tipo, executar outro tipo de solución máis adecuada para evitar ese deterioro. En este momento, pois estamos renovando unha illa de colectores soterrada na rúa Valentín Varela, que está a punto de rematarse, e continuaremos, en canto sexa posible, pois co arranxo deste pavimento. Grazas. Grazas, e pasamos finalmente ao último dos rogos presentado polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para a mellora das zonas axardinadas do CEIP das Fontiñas. Señora Abal, cando que? Gracias, alcaldesa. Bueno, como estou segura que coñece a concelleira de Educación Miriam Louzao, aínda que non sei se me vai contestar ela ou o concelleiro de Servicios Básicos, pois o espacio exterior do recinto do Colexio das Fontiñas destinado ao lecer do alumnado presenta, pois en xeral, un deterioro que fai necesaria pois actuacións de mellora. En concreto, a zona lateral do patio consiste nunha superficie de terra escasamente aproveitable, xa que a maior parte do ano e debido ás choivas pois convértese nunha lameira. Ademais, pois a terra pouco a pouco vai correndo pola pendente, formando zonas de lama nas beiras rúas e no acceso principal do centro. A creación de varias terrazas ou socalcos, tal e como pide a comunidade educativa do Colexio das Fontiñas, debidamente acondicionados, pois solucionaría, en certo modo, as deficiencias que expuxemos anteriormente, permitiría pois gañar unha zona útil para uso e disfrute pois do conxunto da comunidade educativa. Pois por todo exposto é polo que rogamos que o goberno local estude a posibilidade de acondicionar zonas verdes no exterior das instalacións do Colexio das Fontiñas. Grazas, contéstalle a señora Louzao.
Sí, claro que coñezo o patio do CEIP das Fontiñas. É moi importante que existan áreas verdes relacionadas cos espazos educativos, teñen unha función primordial, aumentan a calidade ambiental do espazo, mas tamén se debe ter en conta no seu deseño outras cuestións moi importantes como o tipo de uso, a función que realizan, a súa orientación e o mantemento que requiren, xa que son todas cuestións que condicionan definitivamente a solución que temos que adoptar. Un uso intensivo destes espazos compacta o solo e, por tanto, impide que medren a maioría de especies vexetais. Por iso, a imaxe que vostedes amosan no seu rogo é unha mostra do ben que quedan as imaxes con inteligencia artificial, pero é absolutamente insostible nun patio de escola, e máis ben un xardín. Entón, duraría, entenderá vostede, moi pouco tempo polo uso da cativada, pisando, saltando e xogando en riba, que é o fin para que se debe usar este espazo. Entendemos que o sensato é valorar cal é a mellor opción para adaptar ese espazo cunha solución que sexa duradeira, que sexa segura e que mellore a súa funcionalidade, incorporando os materiais ou as especies vexetais máis acaídas para este fin. E por iso, enmarcado dentro da planificación coa que estamos traballando en todos os ámbitos do Departamento de Educación, e non só pensando neste caso en concreto, faremos un estudo de amante do Departamento de Parques e Xardíns sobre as áreas exteriores dos CEIPs, porque, ademais de buscar a solución máis acaída para cada caso en concreto, queremos establecer uns criterios para intervir nestes espazos, obviamente contando coa comunidade educativa, e facelo maximizando os beneficios educativos que poden e que deben ofrecer. Grazas. Pasamos ao capítulo de preguntas. A primeira presentada por a concelleira non adscrita dona Milagros Castro Sánchez sobre o mantemento dos xardíns verticais da Avenida de Lugo e Clara Campoamor. Grazas, señora alcaldesa. Ben, traemos esta pregunta ao pleno, unha pregunta que podería estar nese grupo do que poderíamos dicir pois que xa son un clásico de traer ao pleno desde o inicio do mandato. A pesar das advertencias que fixemos no pleno tanto en setembro de 2023 e despois volvemos outra vez en decembro de 2024, o xardín vertical da Avenida de Lugo é xa un investimento que me atrevo a decir que está botado a perder por falta dese mantemento que vimos reclamando desde o inicio deste mandato. A desaparición, se pasan por ali, a desaparición de parte das especies vexetais plantadas, o que non se reparou da rede de guía que leva esa cuberta vexetal, e o non mantemento regular, porque é unha zona que afortunadamente ou desafortunadamente para min, como paso por ali día sí e día tamén, pois a conservación brilla pola ausencia. Entón, bueno, pois está botado a perder un investimento que se fixo no 2021, pero claro, esta situación, a gracia desta situación, que non ten ninguna gracia, é que non é exclusiva desa zona, porque hai outra instalación vertical, vegetal, que está a carón da intermodal Daniel Castelao na Rúa Clara Campoamor e que está presentando idéntico estado de abandono. Hai un deterioro que se ve, hai unha falta de mantemento que evidencia que hai aí un problema estructural na xestión destes espazos, e a verdade é que nos parece moi grave que proxectos que se presentaron naquel momento, en calquer momento que se presenten estes proxectos, como exemplo de renaturalización urbana e mellora ambiental, pois acaben converténdose en espazos totalmente degradados pola inacción municipal. A falta de mantemento non só implica, por suposto, a perda dese investimento de cartos que se fixo, sino que tamén se renuncia aos beneficios ambientais e paisaxísticos que teñen estas dúas zonas. Por iso, hoxe de novo, non sei se o trouxen como un rogo antes ou como unha pregunta, pero hoxe, de verdade, volvo a preguntar se ten previsto o goberno local actuar de maneira inmediata para recuperar estes dous xardíns verticais. Hai que retirar a maleza, hai que repoñer as especies vexetais, que son moitas as que se perderon, e esas estructuras que sosteñen esas cubertas. Entonces, por favor, eu estou preguntando de novo se se ten pensado facer algo. E espero que non se me diga que xa se fai habitualmente, porque xa digo, lamentablemente, eu paso por ali día sí e día tamén, eso non se fai. Ten a palabra o señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo.
sabemos pois moi ben os beneficios que o verde ten nas nosas vidas, non? Mas neste caso estamos a falar de solucións ornamentais que se adotaron para reducir simplemente o impacto visual de 2 muros de formigón. Non discuto os beneficios en canto a integración paisaxística das estruturas, mas sí que é discutible se as solucións adoptadas son sustentables ou meras intervencións cosméticas, pouco duradeiras, por moito que se manteñan e se repoñan as especies que se puxeron nun primeiro momento. As conclusións do traballo do IVADER para a redacción da estrategia verde é que Santiago pode ter un verde mellor, máis naturalizado, menos antropizado, con maior biodiversidade e menos custos de mantemento. Tamén se pode reducir prescribindo especies, reducir eses custos de mantemento, prescribindo especies acaídas, colocándoas nas localizacións idóneas para o seu desenvolvemento, e os muros dos que fala, pois non o son. O muro da Avenida de Lugo non foi concibido como xardín vertical, e as súas condicións son totalmente hostís á naturalización e complicadas para manter especies coa vivacidade necesaria. As xardineiras con insuficiente sustrato condicionan o crecemento e a vida das plantas, e nos momentos de máxima radiación solar alcánzanse temperaturas extremas. Como xa explicamos varias veces, e segundo o criterio experto, mantéñense as especies máis adaptables e reponse o sustrato destas maceteiras. E aínda en condicións extremas, mantense o tapizado verde do muro, sobre todo na parte inferior, que está prácticamente tapizado, e na superior, pois influen tamén os traballos de mantemento da propiedade privada, a que lle dá sustento con distintas rozas que se fixeron. E no caso do xardín da Rúa de Clara Campoamor, repuxéronse plantas no pasado outono, hai unhas semanas cambiouse parte da instalación de rego que presentaba algún problema, incluso ca sustitución dunha electroválvula, e seguiremos traballando para mellorar os xardíns verticais en ambas as instalacións, se lle chamamos así, mais o formigón e o aceiro das estruturas dos maceteiros pois non ofrecen as mellores condicións para as plantas. Isto hai que recoñecelo. Grazas. Tempo se quere usar o minuto de réplica, señora Castro. De verdade, prezado Suso, é que non tiña intención de intervir, pero co fácil que sería decir, bueno, pues ímolo intentar, por última vez ímolo intentar. A cambio de eso, unos latirajos aí de unas palabras que... Xa sei que o muro da Avenida de Lugo que se puñeron especies para rebaixar a temperatura, que son os romeiros que están por debaixo, porque os puxemos nós, entre outras cousas, pero que faltan a mitade deles. E xa non digamos o que tapizaba as guías todas que tapaba. Era facilísimo, Suso, decirme, pois ímolo intentar. Pois non, dice, por moito que se repoñan, pero que non se repoñen. Que lle estou dicindo que paso por elí todos os días e non se repoñen. Non me creo la contestación, de verdad. Pois eu seguiré insistindo. De aquí a falta 1 ano e medio, pois valo será. Grazas. Grazas, señora Castro. Señor Domínguez. Están medrando as especies que realmente resisten esas condicións, non se repuxo a malla, porque sería retiramos as plantas para poñer unha malla nova ou lle poñemos a malla por riba. Se as plantas se adiren, se son trepadoras, se son hedras, se son as especies que están tapizando a parte inferior, pois hai que deixalas medrar nas condicións nas que están, nada máis. Ben, imos coa última pregunta que imos facer na sesión de mañá, presentada por don Gonzalo Muiño Sánchez sobre os atrasos no inicio das obras da área de servicio da estación de autobuses. Cando queira. Non vou ler a exposición de motivos, porque todos témola adiante un pouco, é saber en que estado se atopa pois esa parcela que está na estación pois intermodal, non? Si que foi xa axudicada o seu contrato, vemos que aí non realmente non se está a facer pois esa gasolinera, o cal influiría que habería menos tráfico en sí de autobuses cando teñen que ir a respostar, e completaría pois en sí o que é a estación de autobuses, non? De aí que queremos preguntar en que cal son os prazos previstos para a súa efectiva execución e posta en funcionamento, realmente cal é a problemática, porque realmente pois non está a implementarse pois a gasolineira. Gracias. Grazas, contesta o señor Duro. Señor Muñoz, voulle facer unha cronoloxía.
alá, pois debe ser por o ano 21, principios do 22, o Concello solicitou da Xunta de Galicia a construción e explotación dun área de servicio nos terreos da estación intermodal mediante un réximen de concesión. O 19 de xullo do 22 recibiuse resolución que autorizaba a posta en marcha desta actividade de explotación baixo unha serie de condicionantes, entre os que se recollían unha vez redactado o proxecto definitivo. Este deberá ser remitido á Dirección Xeral de Mobilidade. Previamente a súa construción, a actuación deberá contar con todas as licencias, autorizacións e permisos preceptivos, e o Concello de Santiago debe transmitir á Xunta a titularidade dos terreos no que foi construída a estación de autobuses nun prazo de 12 meses. 22 de maio de 2023 adxudicouse o contrato para o desenvolvemento desta área de servicio a unha UTE integrada por Castromil, Transportes La Unión e Talleres La Campiña, coñecidos como UTE e A Santiago de Compostela, por un prazo de 20 anos e un prazo de posta en marcha da área de servicio de 9 meses a partir da formalización do contrato, con un canon anual para o primeiro ano de 46.910 euros, revisándose posteriormente a tarifa con un 2% anual. Este contrato asinouse o 30 de xuño do 23. En marzo do 24, a UTE pediu unha ampliación de prazo para a posta en marcha das instalacións de 6 meses, paralizando ese prazo durante a tramitación das correspondentes licencias que foi autorizado no Consello de Administración de Tusa. A finais de 24 a UTE presentou o proxecto definitivo e tal como establecía a resolución da Dirección Xeral de Mobilidade, este proxecto presentouse o 26 de xullo do 24 diante da propia Dirección Xeral, acompañado do informe técnico que se solicitaba. Desde ese momento non se tivo ningunha comunicación formal por parte do Goberno Autonómico, aínda que desde Tusa e o Concello constame que se mantiveron numerosas conversas para que se lle dera ok cuanto antes a dita tramitación. Quero utilizar un minuto, señor Non, o único Muiños. que se sigue insistindo neste caso pois a Xunta de Galicia para que acelere pois eses trámites. Consideramos pois que realmente pois é necesario por o que explicaba antes, non? Sobre todo porque disminuiría pois o que é o tráfico rodado de autobuses pola cidade, porque xa poderían repostar ali e en si completaría pois o que é a estación de autobuses con esa parcela. Gracias. Algo que decir, señor Duro? Nada. Imos coa última así agora da mañá, neste caso a presentada por dona Mercedes Rosón Ferreiro, relativa á proliferación de caixeiros automáticos de grande impacto visual e patrimonial na cidade histórica. Cando queira. Sí, moi brevemente, non fai falla que diga que a cidade histórica de Santiago de Compostela pois constitúe un espazo de enorme valor patrimonial que require pois dun cuidado e dunha protección na súa configuración e nos elementos que se incorporan pois ao espazo público. Certo é que nos últimos tempos, nos últimos anos, provocando bastante inquedanza e preocupación entre a cidadanía que habita a cidade histórica, pois foron aparecendo uns cantos caixeiros automáticos de empresas privadas. A min non me consta que teñan licencia todos os que están, con moito menos. De feito, un deles que denunciamos públicamente, o da Porta da Pena, xa finalmente e afortunadamente despois de bastantes meses foi eliminado, pero o resto, eu sei que no preguntoiro 11 pasou pola comisión asesora no seu momento, que agora xa o retiraron, que daba unha imaxe que sigue dando, porque o espazo está baleiro, pero está iluminado e está pois habitado por xente que durme ali, e con unha pois imaxe urbana bastante impresentable. O resto pois non sei se teñen ou non licencia, pero o feito é que na Rúa de San Pedro hai caixeiros automáticos, que hai caixeiros na Calderería, que hai caixeiro na Praza de Cervantes. Eu no seu momento, no anterior mandato, recibín, creo que eran a dúas empresas que ofrecían estes servizos, onde se lle deu claramente e rigurosamente pois as condicións nas que se poderían implementar e onde se podían implementar, e dá a sensación de que non se está cumprindo, sobre todo que non existe pois moito control por parte do Concello.
e quería saber pois como está esta cuestión. Contesta o señor Lestegas, cando queira. Sí, en maio de 2016, os técnicos da Subcomisión Asesora de Patrimonio Histórico acordaron que a instalación de caixeiros no plano de fachadas debería limitarse co carácter xeral aos locais que teñan uso de oficina bancaria. Ese criterio adoptouse justamente para evitar a proliferación de caixeiros automáticos nas fachadas da cidade histórica. Os técnicos da subcomisión teñen informado favorablemente a instalación de caixeiros seguindo o modelo de implantación do que se colocou, por exemplo, no número 4 da Praza de Cervantes, ao que fixo referencia. Ese concretamente foi informado favorablemente en agosto de 2023, colocouse no interior dun local, conservando a comunicación co portal do edificio que dá acceso ás vivendas para acceso exclusivo do persoal de mantemento e realizando unha nova entrada directa dende a praza para os usuarios en xeral, transformando un escaparate que non estaba catalogado nunha porta. A subcomisión optou por ese modelo de implantación para os caixeiros automáticos para evitar a súa instalación de caixeiros, para evitar a súa instalación nos escaparates das fachadas da cidade histórica, pero co tempo, tras a posta en funcionamento de algún caixeiro automático axustado a ese criterio, foise vendo que non dá moi bon resultado. En calquera caso, ese modelo de implantación en locais exclusivos, desvinculados de oficinas bancarias, non é compatible no ámbito da ordenanza de recinto intramuros coa nova normativa do plan especial que aprobamos inicialmente en xuño de 2025. Con esa modificación buscamos precisamente, entre outras cousas, evitar a proliferación de caixeros automáticos na zona monumental. O caixeiro na fachada da Porta da Pena, o que fixo referencia polo que pregunta, desapareceu porque ordenamos a súa retirada. Bueno, como tantas outras cousas que non se fan a raíz interrompan, dunha por denuncia, favor. pero non é porque non desapareceu porque vostedes o denunciasen, desapareceu porque se tramitou un expediente de reposición da legalidade urbanística. E todos percorremos as rúas da cidade, non son vostedes os únicos que as percorren. Ordenamos a súa retirada e ordenamos a reposición da fachada ao seu estado original nun procedimento de reposición da legalidade urbanística, como dixen, non se autorizara a súa instalación, nin podía autorizarse porque non se axustaba ás condicións establecidas polos técnicos da Subcomisión Asesora do Patrimonio Histórico. De feito, chegou a precintarse. O caixeiro que retiraron hai pouco de preguntoiro foi obxecto de outro expediente de disciplina urbanística. Por tanto, a resposta á súa primeira pregunta é sí, disciplina urbanística está actuando. En relación coa segunda pregunta, dúas polo prezo dunha, a modificación puntual do plan especial da cidade histórica está pendente de aprobación provisional. Fixemos máis de 10.000 notificacións a todas as persoas que figuran como titulares catastrais de inmobles no ámbito do plan especial. Algúnas delas foron infructuosas e isto demorou a tramitación e ademais presentáronse máis de 150 alegacións, moitas delas idénticas, que se deben estudar, valorar e responder, e isto, lóxicamente, como sabe, leva tempo. O noso objetivo é aprobar provisionalmente a modificación puntual canto antes. Grazas. Quere comentar algo? Sí, evidentemente eu coñezo perfectamente os criterios do 2016 para este tipo de instalacións. Que pasa? Que dende aquela ata hoxe pois desapareceron prácticamente todas as entidades bancarias dentro do ámbito do plan especial. Polo tanto, hai outra serie que seguro que vostede coñece de caixeiros automáticos novos, algúns como é o da Rúa de San Pedro, que eu creo que non teñen licencia. Entón, non sei se está facendo un seguimento de esa aparición deste tipo de actividades que efectivamente son pois de interese empresarial, precisamente polo déficit de caixeiros que hai na cidade histórica. Se non se controlan, pois seguirán aparecendo como setas. Nada máis, eu o que pido é que exista un control sobre todo. Señor Lestegas. Sí, nos, claro, temos coñecimento de que calquera establecimento... Teño aquí fotos, non ten... Cando temos coñecimento de que calquera instalación non ten título habilitante ou non se axusta ás condicións establecidas no título habilitante, incoamos os procedimentos de reposición da legalidade urbanística correspondentes. Seguiremoslo facendo. Se non nos preocupase esta cuestión dos caixeros automáticos, non o teríamos incluído na modificación puntual que aprobamos inicialmente o ano pasado. Entón, por suposto, que estamos pendentes deste fenómeno. Grazas. Ben, rematamos aquí a sesión da mañá, volvemos ás 4:30.
Comezamos a segunda parte do pleno, neste caso esta sesión de tarde. Comezamos pola pregunta número 4, unha pregunta presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á concesión das cafeterías dos parques municipais de Santiago de Compostela. Señor Guinarte, cando queira. Boas tardes. Bueno, as cafeterías dos nosos parques municipais son máis que simples servizos, son espazos de encontro, de convivencia, e son espazos que aportan valor engadido á magnífica rede de parques públicos de Compostela. A situación actual é preocupante porque a concesión da cafetería do Parque Eugenio Granel rematou en decembro do 24, a da Granxa do Xesto en abril do 25 e a cafetería do Parque Berce do Sar aínda non tivo actividade dende a súa inauguración. O ano pasado, en fin, por esta altura, máis ou menos, o concelleiro de Parques manifestaba que as instalacións estarían en funcionamento no verán, fíxose a licitación, pero esa licitación declarouse deserta. E hoxe, un ano despois, pois estamos na mesma situación que estábamos en marzo do ano pasado, pero pasou un ano. O servizo estáse en licitar, estáse desaproveitando xa a chegada do bo tempo, estamos ás portas da Semana Santa, e, por outra banda, as cafeterías, eses espazos estánse deteriorando por falta de uso e mantemento, que é bastante visible tanto na cafetería do Parque Eugenio Granel como na da Granxa do Xesto. Por eso, e pola preocupación que nos plantexa esta situación, preguntamos ao goberno local cando ten previsto licitar as concesións das cafeterías destes tres parques. Grazas, señor Guinarte. Contesta o señor Domínguez, cando queira. Grazas, alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. Pois, como ben di, a licitación quedou deserta en agosto do 25, aínda minimizando pois as obrigas para as licitadoras, non despertou o interese de ningunha empresa. É probable que o cálculo de negocio que poden xerar pois non sexa o suficientemente atractivo para que as empresas acudan a este concurso, que poderían aínda facelo dentro das mesmas condicións que foron licitadas, non? Estamos pois estudando fórmulas alternativas para a súa apertura, que en principio pois debería facerse sen que supoña un sobrecusto para as arcas municipais, e analizando se cabe pois abordar algún outro cambio nas condicións dos locais ou da súa explotación que as poida facer máis atractivas, mas en calquera caso é unha pena pois que quedaran desertas e que non despertara o interese pois de ningún licitador. Quere usar un minuto, señor Guinarte? Sí, claro, non despertan interés probablemente porque o período tamén no que poden empezar a desenvolver a actividade pois vese reducido, porque probablemente se agora poidesen estar operativas, polo menos iso é o que din eu, lin declaracións de responsables de algunha asociación de hostelería neste sentido, non? Obviamente, eu creo que esas cafeterías non ten sentido que o Concello pretenda obter un lucro con elas, non? Eu creo que o canon haberá que reducilo pois a mínima expresión, e pareceme ben que se busquen fórmulas alternativas máis atractivas, pero o máis importante é que eso se poña en funcionamento canto antes para que eses espazos non sigan deteriorándose como están. Eu creo que o Concello ten que acometer xa unha reparación deses espazos para facelos utilizables e acelerar no posible esa licitación para que non pase o que pasou o ano pasado. Señor Domínguez.
Pois no caso do Berce do Sar é unha instalación nova que non despertou interese, na da Granxa do Xesto está en boas condicións tampouco, e na do Restollal, se coñecen pois a alguén que este interesado, pois estaríamos encantados. Podería ser unha adxudicación, xa digo, coas mesmas condicións coas que se licitou. Non hai lucro porque as condicións xa foron pois moi axustadas e por uns importes anuais moi baixos. Pasamos á seguinte pregunta, presentada tamén polo Grupo Municipal Socialista, relativa ao mantemento das beiras rúas de Santiago de Compostela. Señora Abal. Gracias, alcaldesa. Tal e como vemos diariamente, tal e como nos trasladan as veciñas e veciños, o estado de mantemento das beiras rúas do viario público peonil pois é moi mellorable. Por esta razón, pois cabe preguntarse que actuacións está a desenvolver o Goberno Municipal, ben a través da Brigada de Vías e Obras, ben a través de outros medios de xestión para a detección e reparación das baldosas levantadas e de pavimentos deteriorados, porque sen unha planificación o certo é que o resulta insuficiente, porque se teña unha planificación, o certo é que ou está ben resulta insuficiente ou non se está a cumprir. Entendemos, dentro do Grupo Municipal Socialista, que a Brigada de Vías e Obras é un recurso importantísimo que ben utilizado, que ben empregado, pois permitiría ter o estado viario público peonil en mellor estado. Por estas razóns, como ben saben, pois o pasado 12 de febreiro solicitamos información ao Goberno Municipal sobre a relación detallada das instruccións operativas ditadas polo concelleiro delegado de Vías e Obras á Brigada Municipal sobre a relación das actuacións encomendadas á citada brigada, sobre as actuacións efectivamente executadas, con indicación da súa realización e do seu estado, e tamén solicitamos información sobre os efectivos reais, os destinos e as funcións da citada Brigada de Vías e Obras. A resposta do Goberno Municipal, máis dun mes despois, pois foi que non nos podían facilitar esa información, porque a nosa solicitude pois requeriría dunha acción previa de reelaboración na que non poderían pararse. Por todo o exposto, pois é polo que formulamos a pregunta que teñen vostedes a súa disposición: cal é a situación actual do mantemento das beiras rúas e do viario público peonil, e que medidas pensa adoptar para mellorar a planificación, control e execución destas actuacións e evitar novos accidentes. Grazas, señora Abal. Responde o señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo. En primeiro lugar, lamentar calquera incidencia ou accidente que sufra calquera persoa no espazo público. O Servizo de Obras e Proxectos recibe por varias canles información sobre as incidencias en pavimentos no espazo público, rexístranse para valorar técnicamente o problema e solucionalo canto antes. Trabállase de xeito planificado, defínense zonas de actuación segundo criterios de eficiencia, agrupando actuacións segundo área e tamén segundo a tipoloxía do dano para a súa asignación aos distintos recursos que temos. O mantemento dos pavimentos dunha parte importante da cidade, da cidade histórica, realiza o Consorcio de Santiago a través do programa A Pedra que Pisas. Para o resto de pavimentos contamos coa Brigada Municipal cun recursos humanos limitados que traballa a diario pois para atender as necesidades máis urxentes e sinalizar correctamente os danos no espazo público para garantir a seguridade. Daremoslle traslado á información solicitada en canto sexa posible. E, por outro lado, o Concello conta tamén cun contrato para o servizo de conservación, mantemento, reparación e pequena reforma nos pavimentos dos espazos públicos, que foi adxudicado en xuño do 23, un mes antes da toma de posesión deste goberno, e conta cunha asignación anual de 300.000 euros. Concordamos que non ten alcance suficiente para todas as necesidades e que os pregos non se deseñaron atendendo á realidade constructiva de Compostela. O Partido Socialista debería coñecer os detalles desta licitación, xa que gobernaban cando se publicou e adxudicou a prestación deste servizo. Esa realidade constructiva da que falaba reflicte unha falta absoluta de coherencia entre as solucións coas que os gobernos pasados, a maioría do Partido Socialista, transformaron o espazo público. A paleta de materiais é moi heteroxénea, provocando que o mantemento sexa ineficiente ao ter que executar solucións específicas para cada un dos puntos da cidade. Moitas cidades unificaron as solucións constructivas na execución de obras públicas, tal e como está a facer este goberno.
En moitos puntos de Santiago, a mala prescripción das solucións no anterior mandato, pois podemos poñer varios exemplos, deixan hoxe unha paisaxe inzada de problemas que se repiten constantemente, que son recurrentes, polo que superan as tarefas de mantemento das que dispoñemos. Esgotamos o crédito disponible para estas actuacións e temos claro que para alén das reparacións compre realizar investimentos para garantir a durabilidade do traballo. Por iso, onte mesmo trouxemos ao Pleno un modificativo de crédito para aumentar a contía destinada a coidar o espazo público da cidade. É unha mágoa que, alén de reivindicar as necesidades, pois non mostren tamén o mesmo apoio cos orzamentos. Agradecer pois o apoio que tivemos esta mañán. Gracias. Quería usar un minuto. Gracias. Eu non sei o resto da corporación, pero dende logo eu quedeime exactamente como estaba. Recórdolle que o Ensanche realmente ten un pavimento peonil bastante homoxéneo e, a vista está como se atopan as beiras rúas nesta zona da cidade. Está claro que teñen recursos vía de xestión indirecta, está claro que teñen unha brigada de vías e obras, o que non sabemos, o que non sabe o Grupo Municipal Socialista, a pesar de que lle solicitamos a información ao respecto, que non sabemos como están a empregar estos recursos. Volvemoslle a solicitar que planifiquen de verdad e que transparenten esa planificación como facíamos nós no pasado mandato, e tamén lle solicitamos, ademais de planificar as actuacións, que transparenten o resultado das actuacións que din que fan, porque o certo é que tristemente pois o estado das vías pois falan por si solas da situación deficiente na que se atopan. Señor Domínguez, non sei se quere comentar algo. Sí, dentro desa homoxeneidade ou falta ou heteroxeneidade de materiais, pois as entradas aos garaxes son un punto recurrente de problemas. Moitas das actuacións xa presentaban, ou das rúas xa presentaban un mal estado, vanse planificando, había varios centos de liñas verdes abertas cando chegamos, co cal xa tiñamos, digamos que moitos deberes do mandato anterior. A brigada, xa digo, cunha limitación de recursos humanos importantísima, xúntase con este contrato de mantemento e estáse facendo todo o posible. Planifícase e daremoslle conta de todo o feito e de como se fai. Pasamos á seguinte pregunta tamén do Grupo Municipal Socialista relativa ás condicións do local do Vitoria no Estadio Municipal Vero Boquete de San Lázaro. Señor Guinarte. Sí, o Vitoria, como é sabido, é un dos clubs históricos de Santiago, vai camiño de cumplir os 100 anos, porque foi fundado en San Lázaro pois na década dos anos 30, e é un club que ten moitas licenzas, especialmente no fútbol feminino, donde sen dúbida é o club, digamos, líder dese ámbito na cidade. Nos estivemos reunidos con eles no local que teñen en San Lázaro. Ali nos expuxeron moitos problemas, ou unha problemática diversa que ten que ver, en fin, é que non é exclusiva deles, evidentemente, que ten que ver coa falta de campos para adestrar, a insuficiencia dos vestiarios, acentuada precisamente polo tema do fútbol feminino e dos equipos mixtos, en fin, demora na confirmación das instalacións para organizar torneos ou campamentos, etc. Non? Pero hoxe traemos dúas cuestións puntuais que ten que ver co local, non? É que eles nos transmiten, ademais, que xa lle foron comunicadas ao Goberno Municipal en setembro do ano 25. Unha ten que ver coa conexión a internet do local no que se atopan, carecen desa conexión, díxoselle ao parecer que se iba a solucionar ese tema e sigue sin solucionarse, e por outra parte tamén nos expuxeron a nós o problema da limitada potencia eléctrica que teñen nese espazo e que impide, por exemplo, que nos días máis fríos pois poidan enchufar un radiador para, en fin, ter ali as reunións
de traballo que fan cos nenos e nenas, porque se o fan, pois salta, en fin, o automático, non? Como se di habitualmente, por exceso de consumo. Eu creo que non deben ser problemas moi difíciles de resolver, pero, en fin, pedímoslle ao goberno municipal, preguntámoslle ao goberno municipal si ten previsto solucionar estas eivas. Grazas, señor Guinarte. Contesta a señora Lueiro, cando queira. Pois boa tarde a todos e a todas. O tema da suministración eléctrica é un tema moi puntual que sufrimos en moitos dos locais do estadio cando hai sobrecarga en días de moito frío e de humidade, pero é cando hai moitos dispositivos conectados, non con un só radiador. Son uns segundos porque además temos un equipo auxiliar. O tema da rede de internet é certo que é unha demanda de hai tempo que pensábamos que xa estaba resolta e que se non se puxeron nestes días en contacto con eles poránse en breve o informática do Concello, mas para poñerse ao seu dispor en que lle poden axudar, porque a conexión que eles comentan está dentro do local, entón ten que correr por conta do usuario. O Concello non pode intervir nunha rede que non é propia. De todos os xeitos, estamos traballando na regularización dos locais do estadio de San Lázaro, e nesa regularización faremos un inventario de necesidades, de deberes e tamén de dereitos. Non podo falar datas concretas, mas será canto antes, e aí xa arreglaremos o que teñamos que arreglar. Sí, señor Guinarte, cando sí, dúas cousas moi breves. Claro, é normal que o automático, como decimos habitualmente, salte cando hai moitos terminais encendidos, pero claro, hai moitos terminais encendidos cando fai frío, que é cando todos encenden os terminais para non ter frío. Por tanto, claro, habrá que solucionar o problema para que, en fin, a rede soporte eses picos de consumo, que non creo que sexan tampouco desmedidos. E por outra parte, sí que eu creo que entonces convén que se lle aclare a eles si realmente son eles os que teñen que contratar o acceso a internet, porque eles non teñen esa idea e transmiten que hai outros espazos atribuídos a outros colectivos que non teñen eles contratado o servizo de internet, pero eles están dispostos a facelo, por outra parte, así non lo dixeron. O que queren é que se lle aclare cal debe ser o procedimento para facelo. Grazas, señora Lueiro. Nada. Pasamos á seguinte. Sí. Pois preguntamos hoxe se teñen previsto facer algunha tarefa de mantemento concretamente no barrio de San Lázaro. Pregúntolle a vostede, señor concelleiro de Servizos Básicos, ou vista a enumeración de preguntas e rogos, concelleiro básico de servizos. Tome nota: Rúa de Borobó, Rúa de Pilar Miró, Rúa de Cruz Gallastegui, Praza da Rúa do Valiño, a Rúa de Pena María, que ten un acceso á Rúa Vitoria Quent. En todas elas, que puiden comprobar de primeira man, falta de limpeza, colectores, iluminación, accesibilidade que brilla pola súa ausencia de moita xente maior, e tamén pasos de peóns, porque estas rúas pois non están conectadas entre sí. E por último, arranxo de beirarrúas, nada novo, acabamos de falar diso. No barrio de San Lázaro, eu creo que como ben vostedes saben, queremos desexarlle unha pronta recuperación a esta persoa, a este xoven que hai uns días pois acabou hospitalizado por pisar na praza unha lousa levantada. Sí, non sei por que nega. O que sí que me sorprende é que nesta praza cambiaron o modelo, pasaron de poñer o conito, agora xa en vez de poñer un conito poñen dous conitos e agora apareceu a cintiña para unir. Entón, bueno, este é o novo mecanismo. O efectivo é arranxar as beirarrúas, que é o que estamos reclamando aquí con diversas preguntas e diversos rogos. Non deixar todo, non sei, se fai falta chapa cuña, se fai falta chapa plana ou fai falta zahorra, pero a cuestión é arranxar as beirarrúas e arranxar o que está a pedir a veciñanza. Responde o señor Domínguez, cando queira. Xa sabemos que o Partido Popular o que quere é difundir unha imaxe catastrofista pois da cidade. É certo que cae unha persoa, esa zona precisamente onde se fixo a festa xa foi
reparada, queda algunha lousa na zona porque hai que coordinalo coas entradas aos garaxes. Evidentemente, se reparas, pois eses garaxes van a quedar uns días sin poder entrar. A exposición de motivos que rexistrou pois daba a conta da falta de concreción, son 4 liñas, e mezcla algunhas cousas por aí, non? Estamos a realizar o mantemento do espazo público en San Lázaro. Por ali comezamos coa campaña de asfaltados despois das choivas intensas dos meses do inverno. Seguiremos co asfaltado da contorna do Vero Boquete. Rehabilitaremos toda a envolvente do estadio, que tamén é unha necesidade que levanos agardando por unha actuación na súa fachada. Como xa expliquei neste pleno, tanto a través da brigada como a través do contrato de mantemento dos pavimentos penís do espazo, actúase cando se detectan deficiencias segundo o criterio e planificación dos servizos técnicos municipais. E do mesmo xeito, pois en podas, mantemento de zonas verdes, fanse seguindo os criterios do persoal técnico. Están axendadas pois varias localizacións para as próximas semanas. E, por tanto, respondendo á pregunta en concreto que rexistrou, si seguiremos mantendo o espazo público do barrio de San Lázaro, igual que coidamos cos recursos dispoñíveis do resto dos barrios de Compostela. Señor Villa, cando queira. Visión catastrofista, bueno, eu creo que, non sei, as preguntas anteriores todas eran do Partido Socialista, non eran do Partido Popular, pero bueno, a catástrofe telos a vostedes gobernando, esa é que é a catástrofe. Eu reitero, menos literatura, señor Domínguez, e máis pico e pala nas beirarrúas e nas estradas, que boa falta fai, que non é unha cuestión do Partido Popular. Nós aquí servimos de altavoz a toda a xente que todos os días nos manda fotografías ou nos chama ou vamos a visitar in situ o estado da cidade. E nunca peor estivo. Nunca peor estivo. Así que aplíquense o conto. Non sei se quere contestar algo, señor Domínguez. Todos os días, cos recursos dispoñibles, actúas en toda a cidade. Falamos dun concello de 220 km cadrados, donde todos os recursos dispoñibles son poucos. Grazas. Pasamos á seguinte pregunta, formulada polo Grupo Municipal do Partido Popular en relación á situación do mercadillo de Salgueiriños. Señor Constenla. Muchas gracias de nuevo, alcaldesa. En el mes de marzo de 2024, hace ahora 2 años, pues aprobó a propuesta de este grupo municipal pues una moción destinada a la elaboración de un plan de dinamización de la venta ambulante en el mercadillo de Salgueiriños. El objetivo de aquella moción, si recuerdan, era claro, revitalizar una actividad económica tradicional, mejorar su visibilidad, su viabilidad y reforzar su papel como medio de sustento para numerosas familias, en particular dentro de la comunidad gitana. Todo ello en un contexto de pérdida de competitividad derivada de la globalización, el crecimiento de las grandes superficies y los cambios de los hábitos de consumo. Entre las medidas concretas propuestas se incluía pues, algunas de promoción, algunas de mejora de infraestructuras, alguna posible exoneración de tasas cuando no pueden trabajar, flexibilización de horarios, etcétera. Probablemente ustedes recuerden, ¿no? En su intervención, el señor Duro, concejal responsable, aunque defendió su abstención, sí que manifestó su disponibilidad a asumir alguna de aquellas iniciativas sugeridas. Bien, considerando el tiempo transcurrido, como bien les digo, casi 2 años, desde la aprobación de esta moción, pues esta pregunta viene a cuestionarles o a interrogarles sobre el nivel de cumplimiento de aquel acuerdo que se aprobó en este pleno. Porque miren ustedes, apoyar al pueblo gitano es algo más que suscribir un manifiesto con motivo del 8 de abril, Día Internacional del Pueblo Gitano, el mercadillo de los jueves, el mercadillo de Salgueiriños, o como se decía en otro tiempo, el Corte Inglés, se merece ser ayudado y en la actualidad ustedes no lo hacen. Muchas gracias. Tempo para o señor Duro, cando queira. Boa tarde. Eu comenzo recoñecendo que neste asunto non temos avanzado todo o que quixéramos, sen dúbida. Temos mantido diversas xuntanzas cos representantes, desculpade que isto no eido é bastante molesto. Temos mantido diversas sustanzas con representantes dos vendedores para recoller as súas demandas. Xa van agora, se quere esperar un momento, vanlle pedir que paren. É que igual nin grava isto. Sí. Espere un momentiño e volvemos á resposta. Non traballará no Partido Popular o da...
Penso que xa están avisados, Boa volvemos a tarde. comezar, Insisto, esperen. Recoñezo que neste asunto non temos avanzado todo o que quixéramos. Unha vez tuvemos esa moción, mantivemos distintas xuntanzas con representantes dos vendedores. Xente que accedía a instalar o posto no mercado expresaban o seu malestar por espacios que quedaban baleiros por parte de comerciantes ou vendedores que nin tiñan permiso, nin tiñan licencia, etc. Ca Policía Local, unha serie de controis periódicos, tanto nos accesos como ao longo do desenvolvemento do mercadillo, para detectar e impedir esas actividades. E creo que deron bastante bo resultado. Hoxe en día estamos tramitando no Departamento a renovación de 109 autorizacións para o mercadillo. Creo que este dato indica que hai interese para renovar, para seguir vendendo no mercadillo, indica que sigue funcionando, que sigue sendo o sustento de moitas familias, pero, por suposto, e recoñezo absolutamente, con maiores dificultades, polo que supón a competencia da venda digital sen dúbida, de certas plataformas que todos e todas coñecemos, e a verdade é que cun outono e inverno realmente moi malo para os mercadillos ao aire libre. Pero, bueno, síguese mantendo unha influencia importante de público, sigue habendo moitos postos no mercado e, por suposto, e aquí o digo públicamente, non me dou en absoluto por satisfeito e agardo poder seguir traballando e avanzando pois da man dos vendedoras e vendedoras do mercadillo. A segunda quenda, se quere, señor Constenla. Gracias de nuevo. Señor Duro, agradezco su sinceridad en lo que tiene que ver con el reconocimiento de que no han avanzado nada. Primero dijo lo que le hubiesen gustado y luego pues confiesa que no han hecho absolutamente nada. Bueno, yo lo que le querría es poner el acento sobre una cuestión que me parece que no es menor, que Mercadillo tenga demanda por parte de los vendedores, que existan personas interesadas en trabajar ahí, que ese es su sustento, no es mérito de este concello. Es en todo caso la manera que tiene un grupo humano que no es una etnia, sino es un grupo humano de vecinos de Santiago de Compostela para poder ganarse la vida, ¿no? Por tanto, insisto, esto es un mérito de ellos, no mérito suyo. A veces a lo sencillo cuesta ponerle patas, ¿no? Yo no le planteé en aquel momento con aquella moción, ni lo hago ahora, cuestiones que son de absoluta incapacidad para ser resueltas. Se hablaba de poder apoyarles, bueno, pues usted ha puesto sobre la mesa, es verdad, que el mal tiempo de este año ha hecho que muchas veces no hayan podido trabajar. Bueno, pues podemos eximirles del pago de las cuotas, de los derechos de poder utilizar su puesto. Sí, solo acabó la frase, perdón. Podemos hacer un esfuerzo en intentar eximirles del pago de las cuotas los días que no han podido trabajar. Hay pequeñas cuestiones que yo agradecería que usted pudiese comprometerse públicamente. Muchas gracias. Señor Duro. Sí, bueno, creo que en ningún momento da miña intervención me atribuí ningún mérito respecto ao mercadillo salgueiriños. E ao principio dixen que non estou satisfeito co traballo que teño feito ali. Ahora, tamén recoñézame que as exencións das cotas, dependendo de se o día chove poden instalar, administrativamente vou non deixar que é complexo. Xa non exploro, nin creo que é complexo. Entón, bueno, insisto, eu asumo que non fixen todo o que fixen todo o que poiden, o Departamento de Mercados é o que é neste concello, pero non sigo teimando en poder seguir avanzando nese camiño. Grazas, señor Duro, e pasamos á derradeira pregunta de hoxe, presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre o caos de mobilidade na contorna de Lamas de Abade. Señor Rubio, cando queira. Boa tarde a todas e a todos. Non vou entrar a ler polo miúdo porque ao final o que fixemos é representar unha pregunta que presentamos no mes de outubro de 2024. Digo representar porque está formulada textualmente porque non se viron avances neste sentido. Non, boa pregunta directamente. Vai o Goberno local a realizar algunha acción nesta zona para dar solución aos problemas que se describen, os problemas de mobilidade no entorno de Lamas de Abade, logo de que pasara casi ano e medio sen que se levara a cabo ningunha medida de calado para mellorar a mobilidade nesta zona? Grazas, contesta o señor Duro. Sí, efectivamente, eu xa yo dixen nesa intervención no pleno pasado que o entorno de Lamas de Abade ten unhas características moi complexas, fundamentalmente urbanísticas. Saben que hai 5 centros de ensino,
o de formación profesional Compostela, o CEIP Lamas de Abade, o Raiola, as Panais e o ES de Lama de Abade, inseridos dentro dunha contorna urbanizada con vivendas unifamiliares, con rueiros, con reminiscencias da configuración tradicional do territorio, de origen rural, e a maiores, pois tanto o FP como IES son referencias educativas que atraen a moitísimos estudantes non só da comarca, sino máis aló que evidentemente desplázanse en vehículo privado. E esa configuración urbanística é o que impide, a non ser que estemos dispostos a asumir, xa non digo orzamentariamente, que tamén é inviable, un nivel de expropiacións e de derrube de casas de todo tipo para poder ampliar viarios e crear camiños, que non permite moita capacidade de actuación, pero malia iso, sí que temos feito intervencións aí mesmo. Aumentamos o tamaño das bandas reductoras na Rúa Divina Pastora, que a que dá acceso o CEIP, para frenar a velocidade dos vehículos. Asfaltouse a Rúa Divina Pastora e levouse o paso de peóns na Rúa Raiola, fixemos un circuito penil con cebreado desde a Rúa Divina Pastora ata o cruce con Lamas de Abade, falouse con anterior Secretaría Xeral de Educación sobre a posibilidade de habilitar 2 metros do borde exterior da finca do centro FP para facer unha senda peonil, e se lle presentaron estudios previos, a resposta foi que eles terían os metros, pero que fixéramos nosa obra. O investimento supera os 300.000 euros según as estimacións iniciais, pero bueno, co cambio de Secretaría Xeral quedou parado e temos que retomalo. Tamén na Rúa da Chaparra, con fin de darlle continuidade de beira a rúa e facilitar a accesibilidade, xa se falou ca propiedade, xa se acordou ceder os metros, vai ser unha actuación non excesivamente grande, pero bueno, que se vai desenvolver nos vindeiros meses. Transporte público, que é unha das ferramentas para eliminar tráfico, falouse co centro, falouse cos sindicatos de estudiantes, realizouse un axuste horario na actualidade para poder dar un servicio máis coordenado cos horarios de entrada e saída, tanto ao mediodía como na quenda da tarde e noite, e logo, pois, evidentemente, no novo prego de transporte, pois, ese servicio incrementase tanto en frecuencias como incluso chega hasta o IES de Lamas de Abade. En definitiva, pois dentro desas limitacións urbanísticas que, insisto, as actuacións que se poden facer se non entramos en uns niveis de expropiación e de obra enormes, é difícil, por non dicir, non é moi fácil solucionar, pero seguimos actuando. Quédame unha cousa, aínda me entrou hai unha semana un aviso, un correo da AMPA do centro escolar sobre o aparcadoiro. Todas as actuacións que se poden facer nese aparcadoiro, fundamentalmente pintado, teñen que ser fora do curso escolar, porque senón bloqueas o uso dese parking. Entón está apuntado no planning do servicio de mobilidade actuar sobre ese parking unha vez que rematen as clases deste curso, pero antes non se pode facer porque teríamos que pechar o parking e iso xa o colapso sería total. Grazas. Grazas, quedanlle 30 segundos para a resposta, se quere, señor Rubio, cando queira. A ver como fago para este minuto. O aparcamento do CEIP, o que lles aconsello é que vayan por ali, prontiño, para ver como é a situación do firme, ainda que solo sexa do firme, porque cada vez os buratos son máis e máis grandes. Que vostede me diga que fixeron unha ruta peonil que é máis perigosa que se non estivera pintada, é impresionante. Que a actuación máis forte deste barrio fora o asfaltado da Rúa Divina Pastora é abraiante. E recordo perfectamente, por certo, non foi no pleno pasado, foi hai 2 anos. 2 anos nos que non fixeron ningún tipo de estudo de mobilidade nin de opción alternativa. 2 anos nos que dixo vostede mesmo agora que a Secretaría Xeral da Xunta de Galicia cede os terrenos, pero que din que teñen vostedes que costear a obra. Home, só faltaría. Tamén é competencia da Xunta. Bastante fan, cedendo o terreno, serán vostedes os que teñan que acometer a obra. E isto é un conto que non é deste goberno, deste mandato, ven do mandato anterior, que decía o mesmo, para retranquear o muro do CIF Compostela. E a súa actitude volve a ser, esta vez un poquinho mellor, pero recordo a displicencia da última frase que dixo na súa réplica dese pleno. Estamos animados. Remato o tempo. Sigo animándoos a facer algo. Ten 30 segundos, señor Duro. Creo que me pasa como ca señora Abal, co señor Constenla, eu debo me explicar mal. Estou explicando a configuración urbanística dese espazo e a capacidade de intervención que ten o Concello na xestión da mobilidade. Se non hai actuacións urbanísticas que signifiquen expropiación de vivendas unifamiliares
para anchear camiños, para poder facer sendas peonís, etc. Se non hai ese tipo de actuacións, a capacidade de intervención é moi... Podemos, bueno, pois, señor, se algún momento chega a gobernar, estou desexando, de verdade, velo intervir ali. Espectacular. Bueno, un ano sono, vexolle autoestima como a do señor Muiños, alta. Gracias. Pasamos daquela ao capítulo de mocións, a toma en consideración das mocións presentadas, a primeira presentada pola concelleira non escrita Marta Álvarez Vázquez para a creación dunha rede municipal de espazos cardioprotegidos en Santiago de Compostela. Cando queira. Moitas grazas, alcaldesa, e boa tarde a todos. Comenzar dicindo que las enfermedades cardiovasculares pues constituyen una de las principales causas de mortalidad en España y en Europa. Entre ellas, la parada cardiorrespiratoria súbita representa una emergencia sanitaria en la que la rapidez de actuación marca mucho la diferencia entre el fallecimiento y la supervivencia y buena supervivencia de la persona afectada. La evidencia médica, además, demuestra que la aplicación temprana de maniobras de reanimación cardiopulmonar y el uso de desfibriladores externos automáticos o semiautomáticos durante los primeros minutos pueden aumentar de manera significativa la probabilidad de supervivencia. En Galicia se realizaron avances significativos en materia de cardioprotección y en Santiago de Compostela también existen desfibriladores instalados en diferentes espacios, tanto públicos como privados, instalaciones deportivas, centros educativos, edificios administrativos, entidades privadas e equipamientos vinculados al Camino de Santiago. Con todo esto, estos dispositivos pues, se encuentran dispersos entre las diferentes entidades e instituciones, sin una estrategia municipal unificada ni un mapa público municipal que permita conocer de manera clara y precisa cuál es la localización y qué acceso puedo tener yo a ese dispositivo. Se estima en torno a unos 60, pero no hay un número exacto de dispositivos DEA o DEAs que existen realmente en la ciudad, porque el registro es muy dinámico entre las altas y las bajas constantes de estos dispositivos. Y muchos de ellos además están situados en espacios privados que no son visibles o privados o públicos que no son accesibles porque tienen un horario de cierre y aquí no se entiende sobre horarios de cierre. La creación de una red municipal de espacios cardioprotegidos pues permitiría identificar, coordinar estos desfibriladores que ya existen en el municipio, mejorar su acceso, promover formación ciudadana en primeros auxilios y reforzar la capacidad de respuesta ante emergencias sanitarias en coordinación con los servicios de emergencias sanitarias. Para clarificar, pues decir que cualquier persona, y esto es la normativa gallega, lo que dice es que cualquier persona puede utilizar un DEA o un DESA para intentar salvar una vida, que existe el principio del deber de auxilio y el Sergas, y tanto el Sergas como el 061 pues fomentan el uso precoz de estos dispositivos. ¿Por qué? Pues porque es seguro incluso sin experiencia. Es el propio aparato el que reconoce cuando, según el ritmo, se puede realizar la descarga o no. Cuanto antes se use en el primer minuto, mucha mayor probabilidad de supervivencia, y tener claro también que el DEA no sustituye a los servicios médicos, pero sí tienen muy buena respuesta en un momento inmediato. Es por todo esto por lo que solicitamos a este pleno pues la adopción de los siguientes acuerdos. Impulsar la creación y coordinación de una red municipal de espacios cardioprotegidos en Santiago de Compostela, incluyendo un inventario y un mapa público de desfibriladores para conocer su localización y su accesibilidad. Procurar una instalación progresiva de nuevos desfibriladores en espacios de alta afluencia y que sea el Concello el que lidere un proceso de integración y colaboración de los dispositivos con los sistemas de emergencias, así como la promoción de colaboración con entidades públicas, privadas y sociales para ampliar la red de manera coordinada, garantizando la continuidad y la formación de RCP y del uso de DEA por personal municipal y ciudadanía. Muchas gracias. Grazas, señor Álvarez. Ten a palabra o señor Guinarte, cando queira. Bueno, a nos parecenos moi ben esta moción que presenta a compañeira Marta Álvarez. Entendemos que seguramente traslada
experiencias ou situacións que existirán seguramente en outros ámbitos municipais ou en outros lugares, e concordamos cos obxectivos, sen dúbida, porque é difícil non facelo, non? Desde logo, o primeiro dos acordos, que é impulsar a creación e a coordinación desta rede, parécenos moi importante de cara a publicitala, a que se coñeza, a que sexa accesible e, por tanto, sexa moito máis útil. Respecto da instalación progresiva de novos desfibriladores, pois, sinceramente, eu ignoro si, por exemplo, o Sergas ten algún proxecto de instalación ou si isto o fan institucións públicas de todo tipo. Eu sei, por exemplo, que a Universidade teno en todos os centros dos campus, pero non sei se isto se debería levar a cabo en coordinación con saúde pública ou con os servizos de medicina preventiva da Xunta, non o sei. Igualmente me parece moi oportuno o de continuar coa formación en RCP en uso de DEA. A Universidade de Santiago, seino, tamén ten unha formación permanente nos centros en RCP e DEA. A dificultade maior é concienciar a xente da conveniencia de facer eses cursiños que son unha mañán, non ten máis complicación, e da importancia dos mesmos, non? Por tanto, con esas que non son salvedades, sino reflexións en alto respecto de si ten que ser o Concello ou outras institucións que fagan ese aporte, sobre todo no que ten que ver co punto 2, pois a nos parecenos moi ben esta moción e imos votar a favor. Grazas, señor Guinarte. Ten a palabra a señora Lueiro. Cando queira. Ben, pois a min, nos gustaría nos sinalar en primeiro lugar que Compostela xa conta na actualidade con un número significativo de desfibriladores instalados en distintos espazos municipais, especialmente nas instalacións deportivas, onde a súa presenza está amplamente estendida, tamén na propia Casa do Concello, en centros socioculturais, en centros educativos ou en equipamentos como auditorio e o teatro principal. Somos plenamente conscientes da importancia de promover a instalación destes dispositivos fundamentais para salvar vidas en situacións de emerxencia, así como de que compre continuar ampliando a rede de espazos cardioprotexidos no noso municipio. Por iso, ao longo deste ano está prevista a instalación de desfibriladores nos pabellóns dos colexios, unha medida que permitirá dar cobertura ao maior número de instalacións públicas. Neste sentido, é importante destacar que estes non funcionan de maneira illada, senón que moitos deles están xa integrados na rede de desfibriladores externos semiautomáticos, os DESA, coordinada pola Fundación Pública Urxencias Sanitarias de Galicia 061. Esta rede automática garante non só a xeolocalización dos equipos, senón tamén a súa conexión cos servizos de emerxencias, permitindo unha resposta máis rápida e eficaz ante posibles paradas cardiorrespiratorias. Así mesmo, desde o Concello xa se veñen desenvolvendo actuacións orientadas á cardioprotección, tanto mediante a instalación progresiva destes dispositivos como a través da formación do persoal en soporte vital básico e uso de desfibriladores. Como exemplo, o curso que se destinou para formar o persoal do Concello ao inicio deste mandato ou que vai desenvolver o persoal do Departamento de Deportes a mediados do mes de abril. Dito isto, compartimos o obxectivo de seguir avanzando na mellora da seguridade sanitaria da cidadanía e das persoas visitantes. Non obstante, consideramos que calquera iniciativa neste ámbito debe partir do recoñecemento e aproveitamento das infraestructuras e redes xa existentes, evitando duplicidades e apostando pola coordinación co Sistema Público de Emerxencias de Galiza.
Por iso, máis que a creación dunha nova estrutura paralela, o que resulta prioritario é continuar reforzando a integración dos dispositivos xa dispoñibles, mellorar a súa visibilidade e accesibilidade e seguir ampliando a súa presenza de maneira planificada, comezando polos espazos de maior afluencia. En definitiva, Santiago xa está a avanzar na liña de ser unha cidade cardioprotexida en coordinación co 061. E o compromiso deste goberno é seguir traballando nesa dirección. Xa anunciamos que votaremos a favor desta moción. Por parte do Partido Popular, señora Otero, cando queira. Boa tarde a todas e a todas. A saúde non a coidamos ata que a perdemos. Como di o dito popular, acordámonos de Santa Bárbara cando trona. Cada ano, miles de persoas en España morren por unha parada cardiorrespiratoria fora do entorno hospitalario. Segundo o Consello Español de Resucitación, anualmente prodúcense máis de 30.000 paradas cardíacas extrahospitalarias, a maioría na vía pública, en centros educativos, edificios municipais e espazos ao aire libre. A última memoria publicada polo IMELGA, referida a datos do 2024, reflicte que a patoloxía máis alentable segue sendo a cardiovascular, con 745 mortes. Repito, 745 mortes en Galicia dun total de 1.002 mortes investigadas, mortes naturais investigadas. Cando se dá unha situación crítica, o resultado vai depender fundamentalmente de tres factores: a rapidez na resposta, a disponibilidade dun desfibrilador externo automatizado e persoas que saiban que teñan formación no seu uso. Saber actuar en caso de presentar un caro cardíaco é fundamental para salvar vidas. Na busca de información atopei datos moi relevantes e interesantes. Se unha persoa sofre unha parada cardiorrespiratoria, cada minuto conta. Se non se realiza unha reanimación cardiopulmonar, nin se administra unha descarga cun desfibrilador externo automatizado nos primeiros 3-5 minutos, as posibilidades de supervivencia redúcense nun 10% por minuto. Repito, 10% por minuto. Aos 10 minutos, o dano cerebral é prácticamente irreversible. Unha intervención rápida e eficaz pode garantir unha oportunidade real de recuperación. E isto depende, en moitos casos, de que haxa un desfibrilador externo automatizado preto e unha persona que saiba usalo. Os concellos, como entidade máis próxima á veciñanza, debe velar e garantir a seguridade da cidadanía. Non estamos a falar de competencias en materia de atención sanitaria, estamos a falar de vidas, de seguridade, de prevención, de cardioprotección, en definitiva, de responsabilidade. Destaca, por tanto, a importancia de contar cunha estrategia que permita actuar nos primeiros minutos tras unha parada cardíaca ata a chegada dos servizos sanitarios. O presidente da Sociedade Española de Cardioloxía afirmaba en novembro de 2025 nun medio de comunicación: temos constancia de moitas paradas que foron atendidas gracias a que unha persoa localizou un desfibrilador ao seu arredor. Agora ben, tan importante a instalación dun desfibrilador como contar con persoas formadas con formación en soporte vital básico que poidan chegar a ter ao seu alcance estes dispositivos. A instalación de desfibriladores está recomendada co obxectivo de loitar contra a morte súbita, dado que alrededor do 80% dos casos poderían revertirse se se realiza unha desfibrilación nos primeiros minutos. Está demostrado que a utilización dun desfibrilador a tempo pode supor a diferencia entre a vida ou a morte, ou, alo menos, minimizar as secuelas, sobre todo en forma de lesións cerebrais. Así pois, está demostrado que estes dispositivos son un elemento moi valioso para preservar a vida ata chegar á asistencia sanitaria. Imos a votar a favor desta moción, pois entendemos que en Compostela conviven corazóns bos que non merecen deixar de later. Moitas gracias. Grazas, señora Otero. Non sei, señora Álvarez, se quere comentar algo. Nada, comentar lo que decía Guinarte, que el 061 implementa dispositivos DEA, pero de la misma manera que lo hace el 061 lo hacen otras instituciones públicas o privadas, como es el caso del Concello de Santiago. ¿Qué ocurre? Que el 061 tiene trabaja de manera muy estrecha con apps como Ariadna, donde si te mantienen tú como ciudadano, puedes consultar dónde están los dispositivos.
Lo difícil y la ensalada es que hay muchas entidades públicas o privadas que no tienen eso, que no lo tienen eso actualizado. Tampoco me vale, quiero decir que todo es bienvenido, por supuesto, pero los dispositivos pueden suceder, puedes necesitarlos a cualquier momento del día y cualquier día de la semana, no que estén bajo unas instalaciones cerradas con horario de 8 a 3. ¿Me explico? Entonces, simplemente aquí de lo que se trataba, pues es de poner orden a lo que ya hay. Y el Ayuntamiento de Santiago, pues como competencia, como organización del espacio público de su ayuntamiento, nos parece que es un buen líder, que puede ser un buen líder para, tener actualizado ese mapa o colaborar con ese mapa de manera estrecha con las autoridades sanitarias y además hacer difusión de esto. Nada más. Gracias. Gracias, señor Guinarte. Nada, agradecer a información complementaria e reiterar o noso apoio á moción. De acordo, señora Loeiro. Nada, señora Otero. Nada, simplemente recordar que o corazón é o órgano muscular principal do aparato circulatorio. Se o corazón para todo. Entón, contar con desfibrilador ou non é a diferencia entre a vida e a morte. Moitas gracias. Grazas. Pasamos á votación, que entendo que vai ser por unanimidade, señor secretario. Moción presentada pola concelleira non adscrita Marta Álvarez Vázquez para a creación dunha rede municipal de espazos cardioprotexidos en Santiago de Compostela. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos á seguinte moción presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa ao estado de instalación do campo de fútbol da Mercé de Conxo. Señor Guinarte, cando queira. Sí, o campo de fútbol de Conxo leva tempo presentando carencias que son ben coñecidas e que afectan, dende logo, o uso diario desas instalacións e, por tanto, as condicións nas que os nenos e nenas adestran e compiten. Traemos esta moción porque estamos falando de atender unha necesidade real dos veciños e veciñas de Conxo, pero tamén das persoas que, non sendo de Conxo, por suposto, utilizan estas instalacións. E é unha cuestión de servizos públicos, unha cuestión de igualdade, unha cuestión casi de dignidade na práctica do deporte. Por tanto, non estamos falando dunha actuación secundaria ou dunha cousa sen importancia. No que ten que ver, por exemplo, cos vestiarios, hai unha problemática que non é nova. Nos trouxemos fai, eu creo que 2 meses, unha moción respecto á solución da situación urxente dunha parte do teito do vestiario que caera, pero eso non é suficiente. Fixéronse actuacións de urxencia, pero os problemas continúan con goteiras que siguen afectando ao uso normal das instalacións e é preciso garantir condicións mínimas de hixiene, de seguridade e de funcionalidade, porque os vestiarios nun campo de fútbol non son un complemento, son unha parte esencial da instalación. O terreo de xogo pois realmente xa superou a súa vida útil, está nun estado máis que lamentable, non? Moi deficiente, presenta zonas deterioradas, con calvas, con partes levantadas. Isto tampouco é unha cuestión estética, porque é unha cuestión que afecta á seguridade dos usuarios, dos rapaces e rapazas que utilizan esa instalación, porque a medida que o tempo pasa, esas deficiencias, ademais, incrementanse, diminúe a capacidade de amortecemento da superficie, empeora a adherencia, aumenta a dureza da propia superficie e iso incrementa inevitablemente o risco de lesións e as lesións, porque se producen, e afecta, por tanto, directamente as condicións de quen adestra e de quen compite nelas, non? Tamén hai problemas coa iluminación. É sabido que houve unha avería que obrigou a suspender un partido. É certo que, en fin, eso arranxouse, pero sería, en fin, útil, conveniente cambiar
cambiar a instalación a LED. Tamén é moi importante porque sin unha boa iluminación non se poden garantir as condicións adecuadas para a práctica do deporte, non? Por outra parte, en fin, é verdade, e tamén hai que decilo, que somos conscientes da dificultade que ten para o Concello de Santiago atender en boas condicións as instalacións deportivas, porque a diferencia do que acontece en outros concellos, en outras cidades de Galicia, pois o investimento da Xunta de Galicia en instalacións deportivas en Santiago é moi escaso, por non decir nulo. A min gustaríame que se trouxese aquí un estadillo para entendernos do que a Xunta de Galicia leva investidos en instalacións deportivas en todas as cidades de Galicia. Me dá igual o período, nos últimos 10 anos, nos últimos 5, nos últimos 15, nos últimos 20, porque eso tamén serviría de argumento para pedirlle á Xunta de Galicia que atenda as necesidades das instalacións deportivas de Compostela. En todo caso, aquí estamos falando de atender necesidades que son perentorias, que son urxentes. Por tanto, o Concello non pode tampouco escudarse nesa falta de investimento que eu, desde logo, quero poñer tamén en riba da mesa, pero que non pode ser excusa para non atender e para non resolver estes problemas. Descontareille medio minuto na segunda intervención. Señor Muiños, cando sí, queira. Nada, boa tarde, moi breve. Realmente, pois, agardar pois, a resposta que dé a concelleira, porque estamos plenamente pois, de acordo cada un dos puntos de aquí. Estaremos a falar que haberá o mellor 400 rapaces e rapazas que podan usar pois, estas instalacións e que realmente precisan, como comentaba antes o señor Guinarte, unhas instalacións dignas, tanto nos vestuarios como, sobre todo, pois, o estado do césped, non? Estamos falando de edades moi temperáns, que a realidade é que se realmente se pode causar lesións graves que causarán pois, problemas no seu futuro, non solamente o mellor para a vida deportiva, sino incluso pois, para a vida cotidiana. Entonces, suscribir o voto afirmativo e agardar pois, a resposta da Concelleira de Deportes. Grazas, pois ten a palabra a señora Lueiro, cando queira. Ben, pois esta moción permítenos falar dunha infraestructura deportiva importante para o barrio de Conxo e para o conxunto do deporte base da cidade. Dito isto, queremos ser claros, coñecemos a situación do campo da Merced e traballamos para solucionar as incidencias que existen nesta instalación deportiva. Algúnas das cuestións non son novas e, de feito, xa foron obxecto de actuación recente. É o caso das deficiencias nos vestiarios. Aquí teríamos que falar dun problema estrutural da cuberta. Xa non serve unha reparación. As filtracións de auga que leva soportando durante tantos anos cunha deteriorización absoluta implica construir unha cuberta nova. Temos que tramitar un proxecto e darlle a este asunto solución definitiva. A iluminación do campo, como vostede admite, foi reparada como se fixeron reparacións deste tipo en outros campos como o de Santa Isabel. Para o seu coñecemento, non son nas canceras hai instaladas luces LEDs, tamén nos campos de Villestro, no do Fátima e Lamas de Abade. É o obxectivo deste goberno ir ampliando a outras instalacións, non só pola mellora lumínica que isto supón para as usuarias e usuarios, son tamén polo aforro enerxético. Somos conscientes de que existen carencias derivadas do uso intensivo da instalación, especialmente no terreo de xogo. Temos planificado, cando remata a tempada, a principios de verán, acometer as melloras e solucionar estas deficiencias, sen esquecer que o céspede ten que ser sustituído, como foi, gustaríame lembrarlle o campo de Belvís, que está rematándose xa, e como vai ser o de Villestro, no que xa iniciamos o expediente. Por iso, desde o Goberno Municipal, estamos a actuar en dúas liñas claras. Por unha banda, dando resposta ás incidencias máis urxentes, co obxectivo de garantir a seguridade e o correcto funcionamento da instalación no día a día. E, por outra, avanzando nunha planificación máis ampla, que inclúa a avaliación técnica do estado do campo e das súas instalacións, co fin de definir as actuacións necesarias a medio e longo prazo. En relación coa proposta de remodelación integral, compartimos que é unha opción que debe estudarse. Agora ben, facelo con rigor implica dispoñer previamente dun estudo técnico serio e dun encaixe orzamentario realista, algo no que xa se está a traballar.
O que non imos facer é caer en anuncios que non teñan detrás unha planificación e unha capacidade real de execución. En definitiva, este goberno non parte de cero nin chega tarde, e está a actuar con responsabilidade, priorizando as necesidades máis urxentes e planificando as intervencións estruturais que require esta instalación. E, señor Guinarte, o estadillo fago eu non já. Dende 2011, o investimento da Xunta en instalacións deportivas da cidade foi 0 euros. Por parte do Partido Popular, señor de la Fuente, cando queira. Boas tardes a todos. Bueno, este é un tema que coñece ben o Pleno porque fai un ano, para ser exactos, mañán fará un ano, no que debatimos neste mismo Pleno unha iniciativa do Partido Popular preguntándonos, ou mellor dito, preguntándolle ao Goberno cando tiña previsto corrixir as múltiples deficiencias que xa daquela padecía o campo de fútbol de Conxo e garantir aos deportistas uns vestuarios e unhas instalacións dignas. Un ano despois, as cousas podemos decir que siguen prácticamente igual. Arreglouse, ou mellor dito, mellorouse a apariencia dos vestuarios instalando un teito técnico que o único que fixo foi tapar o escalofriante aspecto que tiña o anterior, cheo de humedades, de buratos e mesmo desprendido, pero non se traballou no tellado. Efectivamente, como acaba de recoñecer a propia concellera, polo tanto, seguen entrando humedades. Esa é a única intervención que se fixo neste último ano. Do resto, todo sigue exactamente igual. Efectivamente, é imprescindible cambiar o céspede, que xa leva tempo fora do plazo de uso razonable. Os xogadores e as xogadoras siguen duchándose habitualmente en agua fría porque o sistema de agua quente é insuficiente para atender a demanda actual. Xa non vamos a falar dos pratos de ducha, urinarios e inodoros que hai instalados nese vestuario. Eu creo que cheguei eu a usar esos propios platos de ducha cando e xa choveu desde que eu non xogo fútbol. As tuberías se atascan con relativa frecuencia. Reprochoume a concelleira daquela que falara dunha instalación insalubre e eu sigo preguntándome como se pode catalogar unha instalación que ten unhas tuberías que se atascan e devolven o que a través delas debería de salir. As persoas con mobilidade reducida non poden acceder á instalación, nin nin se poden mover por ningunha desas dependencias. É certo que hai uns días tivo que suspenderse ou tuvo que disputarse un partido entre dous equipos da cidade no campo de San Mamede en Medra, pero non foi por unha avería puntual, foi porque levaban meses 7 luminarias do campo de fútbol sin ser sustituídas e, polo tanto, non había iluminación suficiente para que se pudera celebrar ese partido. Vedra ten campos de fútbol con iluminación adecuada para celebrar campos de fútbol, pero Santiago de Compostela non. As luminarias do acceso ao propio campo de fútbol, xa o dixemos daquela, están atornilladas ás árbores do camiño de acceso ás instalacións e os cables eléctricos están anudados aos propios árbores a uns e a outros. Pensábamos daquela e seguimos pensando que cun grave risco de seguridade, ámbito no que non se actuou para nada. Un ano pasou desde que preguntamos polo estado desa instalación e o único que se fixo foi tapar o teito. Ese é o bagaxe que pode presentar e o acaba de facer a concelleira o BNG respecto do campo de fútbol de Conxo. Un ano despois, as instalacións siguen sendo inaccesibles, siguen sendo inseguras, pódeche caer un teito en calquera momento mentre te estás duchando, son insalubres porque non se arranxaron os problemas das tuberías que se atascan. Pensamos, en definitiva, que son unhas instalacións inmerecidas para os nosos deportistas porque creemos que merecen outra cousa. Creemos que Santiago merece unhas instalacións mellores. Non levan 3 meses gobernando, van camino de 3 anos. E no campo de fútbol de Conxo, en 3 anos, puxeron un teito técnico para tapar as vergonzas do tellado. É evidente que consideraron necesario, pola intervención da concelleira, intervir nesas instalacións porque ela mesma fixo unha descripción das carencias que teñen. Pero comezo a descontarlle para que o saiba. Sí, gracias por avisarme en esta ocasión. Si consideran necesario e non o fixeron ata agora, é evidente que non foron capaces de facelo. Non hai máis alternativas. 3 orzamentos dedicados a xestionar a cidade e pouco máis que arreglar un teito.
Nada máis de momento. Tempo para o Partido Socialista, para o señor Guinarte, ten minuto e medio. Sí, a ver, non somos conscientes de que actuar integralmente nunha infraestructura deportiva como é un campo de fútbol, pois require un investimento moi importante. Evidentemente non está orzamentado no orzamento deste ano e terminará este mandato sen que eso se aborde con recursos propios do Concello de Santiago. Pero seguramente hai actuacións que sí poden levarse a cabo e que deben levarse a cabo porque non requiren un investimento desa naturaleza. E as actuacións que requiren un investimento desa naturaleza, eu por iso o dixen na miña primeira intervención, hai que procurar que outras administracións igual que contribuíron e contribúen noutras cidades, contribúan en Santiago a melloralas ou a facelas de novo. E referirme á Xunta de Galicia, pero igual me refiro á Diputación da Coruña, que eu creo que pon bastantes máis recursos nas instalacións deportivas de Santiago de Compostela que a Xunta de Galicia. Respecto dese estadillo que verbalmente me transmitiu, a mí non me transmita verbalmente. Poño por escrito, con rigor, con datos de Santiago e das outras cidades de Galicia, expoña públicamente, enséñella públicamente á Xunta de Galicia, a ver se a Xunta de Galicia reacciona. Eu penso que pode reaccionar, por que non? Rematou o seu tempo, señor Muiños, non sei se quere intervir. Perdón. Si, poñer en valor realmente, pois as distintas instalacións deportivas, aínda que son escasas tamén da cidade, non? Estamos falando que ademais se está cambiando o céspede artificial do campo de fútbol 8 de Belvís, Santa Isabel de última xeración, Cancelas cun nivel máis que aceptable, o campo do fútbol de Sergas, de Villestro, que por fin vai ser unha realidade, aínda que o levábamos reclamando tempo, o do campus tamén de gran nivel. Entón, tamén iso é importante poñelo en valor. Que fan necesaria máis? Sí, todos o sabemos. Ora, según escoitei antes a concelleira, o compromiso é que realmente a partir deste verán xa cometan estas distintas actuacións. Pois vamos a agardar este verán a que cumpra a súa palabra. Grazas. Grazas, señor Muiños, señor Alueiro, cando queira. Señor Guinarte, terá o estadillo porque eu teño feito. E farei no público, efectivamente. Eu procurar contribucións de outras administracións cando a Xunta decida responderme ás 4 cartas que lle mandei ao conselleiro por rexistro ou decidan reunirse con nós ou contestarnos, se cadra podo lle poñer os números en riba da mesa. É certo que a Diputación de Coruña sí que estamos agradecidos porque sí que nos axuda moito. Eu tamén podo decir aquí que sí que estuve reunida tamén co Estado, co Consello Superior de Deportes. O que pasa co que me din é que eles para colaborar necesitan que colaboren todas as administracións e claro, a Xunta segue estando ausente en silencio. Respecto de todo o que dixo o concelleiro do PP, efectivamente as instalacións de Conxo son bellas, pero non son insalubres, e se fosen perigosas ou puxesen en perigo os usuarios non estarían abertas, eso podo asegurar. Nós non poñemos en perigo os usuarios e usuarias. Logo, depois mente tamén, porque o partido que se xogou no campo do San Mamede non foi ali porque non puideran xogar en Conxo, foron porque quixeron ir eles. E dígollo porque falei co responsable do equipo porque é familia miña. Entonces non me pode discutir porque o sei, porque falei con el. Entón non mintan. Os cables anudados ás árbores xa estaban cando o PP gobernaba neste concello. Nós poñeremoslle tamén coto a iso, vale? Si ese PP que vostedes renegan del, xa estaban. Vale. O mandato dura 4 anos e nós levamos 2 e medio. Nada máis. Pasamos, logo ten 1 minuto 40 segundos, señor de la Fuente. Eu tamén falei con responsables desos equipos de fútbol. Igual o problema é que lle fai demasiado caso aos seus familiares en vez de facerlle caso a outros... Perdón, a outros... Por favor, non interrompan.
a outros equipos ou responsables ou coñecedores da situación. Se empeñan en querer involucrar, e efectivamente estaría ben que foran capaces vostedes de involucrar a outras administracións na construción de instalacións deportivas, pero polo que acaban de manifestar non son capaces de involucrar a outras administracións. Estamos falando de mantemento. Tamén queren que outras administracións lle fagan o mantemento das instalacións deportivas. Que pasa co campo de fútbol de Villestro? Que pasa? Que xa foi varias veces no presuposto e non dan arrancado. Que pasa ca instalación deportiva de Figueiras desde novembro do 24 esperando a que se, non sei, que liciten outra vez ou que fagan algo? Eso tamén é culpa de outra administración. Que pasa co plan director de infraestructuras deportivas que prometeu ao principio do mandato que iba a presentar e nada sabemos del? Que pasa co Consello Municipal de Deportes que o iba a convocar cambiando o regulamento xa fai máis dun ano e nada sabemos del? Que pasa cas pistas de Rodríguez de Viguri? Bueno, aquí sí hai cambios. Desde a última vez que falamos desas pistas puxeron un cartel ali poñendo pista deportiva fora de servicio. Non se preocuparon de evitar que haxa problemas, se evitaron de problemas ca súa responsabilidade. A xestión do deporte, señora Lueiro, é algo máis que facerse unha fotografía, buscar un titular de prensa ou facer un bonito discurso. É xestión diaria, escoita activa, respecto polos deportistas, implicación cos problemas do clubes e responsabilidade na busca de solucións aos seus problemas. E neso o BNG está pinchando claramente. Señor de la Fuente, pasamos a votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa ao estado das instalacións do campo de fútbol da Merced de Conxo. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos á seguinte moción presentada neste caso polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa ao esforzo do mantemento do río Sar, a transparencia nas actuacións e a prevención de anegamentos no contorno de Conxo. Señora Abal, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, como é de sobra coñecido, nos últimos años veñese repetindo episodios de inundación na contorna do río Sar, afectando directamente a vivendas da rúa Ponte Pereda e xerando un risco evidente para outras propiedades próximas ao río. Non falamos de feitos illados. En decembro de 2022, setembro de 2023 e xaneiro de 2025 producíronse desbordamentos que causaron danos importantes. Entre as causas sinaladas está a acumulación de troncos, polas e outros materiais na ponte de Suarribas, reducindo a capacidade de drenaxe. Ademais, informes técnicos non municipais indican que estes episodios non responden a caudais extraordinarios, senón que están vinculados á falta de mantemento e limpeza preventiva do río, así como a determinadas limitacións estruturais. É certo que hai vivendas especialmente sensibles ás crecidas do río, pero tamén creemos que usar isto como excusa para dar o tema por zanxado non é xusto nin responsable e que podemos traballar para mellorar a resiliencia dos puntos máis vulnerables de cara ao futuro. En Santiago existen dúas áreas de risco potencial significativo de inundación, as conocidas como ARPSI. A do río Sar, calificada como de risco alto, grado 4, cunha lonxitude de máis de 12 km e con preto de 300 habitantes en zona inundable, e a do río Sarela, de menos lonxitude e menos risco tamén, grado 2. Non falamos de perigos inminentes, pero tampouco de situacións imprevistas, son riscos coñecidos e que requiren actuación. Nun contexto de cambio climático onde os episodios extremos son cada vez máis frecuentes, todas as actuacións que se poidan acometer pois son insuficientes. É necesario reforzar o mantemento, xa o recomendaba, por certo, a valedora do Probo no seu informe do ano 2024, hai que anticiparse e hai que planificar mellor. Nos últimos anos vimos como se anegaban baixos vivendas en diversos puntos da cidade, non só en Ponte Pereda, sino tamén en Carme de Abaixo. Cada vez é unha estampa, ao certo, máis frecuente. O Plan de Xestión de Risco de Inundación de Galicia Costa pois establece para o cauce do río Sar en Santiago unha serie de medidas preventivas, pero tamén establece medidas específicas que aínda están por desenvolver, como pode ser pois a creación de zonas de laminación controlada. Actuacións que a Xunta de Galicia, a través de Augas de Galicia, pois si está executando noutras zonas de Galicia, máis alá das tarefas de conservación e mantemento dos ríos, como tamén está a facer como fixo no Sar e Sarela, fora das zonas urbanas.
Se nos imos o estudio hidrolóxico do SAR elaborado no proxecto Ecobosque, danse pautas de actuación para revisar episodios de inundación na zona do Banquete, como a creación de balsas de retención. Por todo o exposto, pois, dende o Grupo Municipal Socialista, presentamos para o seu acordo ao Pleno da Corporación pois os seguintes puntos: instar ao Goberno Municipal a elaboración dun plan específico de conservación e mantemento do río Sare Sarera, incrementando as frecuencias das tarefas preventivas e incorporando, que isto é moi importante, medidas específicas dirixidas a reforzar a resiliencia das zonas afectadas ante episodios de inundación. Instar ao Goberno Municipal a garantir a transparencia do devandito plan mediante a súa publicación e difusión, así como a dar conta anualmente das intervencións realizadas na súa execución. Instar tamén ao Goberno Municipal a actualizar o Plan de Actuación Municipal de Inundacións vixente dende o ano 2013, identificando as zonas de maior afección dentro das ARSI, e instar tamén a Augas de Galicia a formalizar un convenio de colaboración co Concello de Santiago para o desenvolvemento das medidas preventivas recollidas no Plan de Xestión de Risco de Inundación que minimicen os riscos de inundación en zonas vulnerables do municipio. Grazas, señora Castro, cando queira. Grazas, señora alcaldesa, e boa tarde, concelleiras e concelleiros. Ninguén dubida que é preciso actuar fronte aos episodios de inundacións que afectan a veciños e propiedades. E, desde logo, cando eses episodios son froito da falta de limpenza e mantemento, é oportuno reclamar dilixencia para subsanar esas situacións. Dito isto, e respecto da moción que temos diante, debemos actuar con cautela. Este é un tema complexo de tratar e moi sensible, xa o dixemos máis veces. Evidentemente, a quen se lle inunda o seu domicilio, calquera cousa que lle podamos dicir é inútil, simplemente porque o que quere é que se lle solucione o seu problema. Pero tampouco podemos transformar casos concretos de inundacións nun argumento para intervencións generalizadas que poden ter efectos secundarios sobre o ecosistema do Sar e do Sarela. A proposta de limpar de forma exhaustiva e frecuente as ribeiras, tal e como se suxire, non distingue entre acumulacións perigosas por troncos que caen ou desprendementos e a vexetación natural que forma parte do leito do río. Esa vexetación non é un obstáculo, senón un elemento que axuda a regular o fluxo da auga e a mitigar o risco de inundacións. Polo tanto, máis que actuar de forma indiscriminada, sería necesario que ese plan se centrara na retirada de obstáculos reais e residuos, pero sen danar a biodiversidade natural das ribeiras. A limpeza preventiva debe ser intelixente e priorizada, non unha revisión masiva que se trate nos ríos como se fosen tubaxes, tamén o dixemos máis veces, porque non o son. Un bosque de ribeira dos ríos que este san axuda a ralentizar a velocidade da auga, e iso é o natural nun río. Sí que nos parece máis acertado ese convenio con Augas de Galicia que se propón. A colaboración coa Xunta é necesaria para coordinar actuacións preventivas que, repito, serán selectivas, deben de ser selectivas. Sabemos que ás veces poden ser un pouco difíciles de xestionar, pero ter o seu respaldo técnico pode axilizar esa tramitación. En xeral, compartimos a preocupación pola prevención de inundacións e a transparencia nas actuacións, pero é certo que esta moción, na súa formulación actual, corre o risco de ser demasiado simplista e ás veces agresiva co ecosistema, apostando todo a limpeza intensiva sen un enfoque integral. Un plan de conservación e mantemento dos ríos Sar e Sarela non é suficiente para evitar inundacións. Hai edificacións que están en zonas inundables. E aquí xorde unha pregunta que ás veces eu lle trasladaba a algún veciño. Quen estaba antes, o río ou a edificación? Polo tanto, o que habería que optar é por un enfoque máis amplo, un plan que contemple non só a limpeza, senón a identificación de zonas inundables e crear espazos que poidan absorber temporalmente a auga durante episodios de crecida dos ríos. É dicir, zonas de inundación controlada. Tamén se poderían habilitar leitos de alivio para que o río teña espazo onde desbordar sen afectar as vivendas. Por agora nada máis. Gracias. Grazas, señora Castro. Ten a palabra o señor Domínguez. Grazas de novo.
a conservación fluvial do dominio público hidráulico é competencia do organismo de conca, que é Augas de Galicia. Definir ata onde chega o cauce dun río e a quen corresponde realizar o mantemento xa explicamos neste pleno en outras ocasións que non é unha tarefa doada. Como saben, a Xunta de Galicia non ten feito o deslinde do dominio público hidráulico, aínda que para algúns tramos si conte con estudos preliminares. Por tanto, a única información con validez legal neste momento é a que proporciona o catastro e podemos actuar únicamente fora das propiedades privadas. Estas aclaracións teñen a súa importancia porque, por unha parte, os traballos de conservación fluvial nos terreos fora do dominio público hidráulico corresponden ás persoas titulares e, por outra, porque é difícil determinar a que administración corresponde conservar o espazo de dominio público hidráulico. É necesario acudir a unha sentenza do Tribunal Supremo do 2017, segundo a cal os concellos deben realizar as actuacións de mantemento e limpeza dos leitos públicos nas zonas urbanas. O problema radica na indefinición do termo zona urbana, que Augas de Galicia interpreta como solo urbano segundo o Pexón, é dicir, un concepto urbanístico. Mais este teórico reparto de competencias non establece directrices claras sobre as actuacións que deben realizar os concellos. O Concello de Santiago fai unha limpeza periódica dos cauces do río Sar e Sarela, alén de outras intervencións de mantemento e eliminación de residuos e restos de biomasa que se detectan ao longo de todo o ano e despois de tormentas. Esas actuacións fanse seguindo as directrices técnicas de conservación fluvial que aprobou Augas de Galicia. Por outra banda, o que foi aprobado en febreiro do 13 foi o Plan de Emerxencias Municipal, PEMU, non un plan de actuación municipal, que é outra cousa. Ese PEMU de protección civil recolle no que ten que ver con áreas con risco potencial significativo de inundacións, as ARPSIS, o establecido no Plan de Xestión do Risco de Inundación de Augas de Galicia. A modificación dos leitos fluviais e a ocupación das súas zonas inundables provoca hoxe efectos indesexados nalgúns puntos en episodios de enchentas. Non deberíamos estar hoxe no 26 falando de modificar as ribeiras fluviais, de ocupar as áreas de inundación, de impermeabilizar grandes áreas urbanas, nin moito menos das consecuencias de que existan construcións nas áreas de fluxo preferente dos ríos. Tampouco da necesidade de eliminar indiscriminadamente a vegetación de ribeira que actúa precisamente como contención e freo á velocidade da auga. Mais agora mesmo, de novo, atópase en transformación a ribeira natural do río Sar. A Xunta de Galicia, coa construción da senda ciclable ao Milladoiro, modificouna sustancialmente entre a Ponte Pereda e a Ponte de Soarribas, aínda tendo un informe da propia Xunta que recomendaba a mínima intervención nese punto e integrar a actuación con solucións naturais. Incluso recomendaba diminuir a sección da vía para reducir as esplanacións. O Concello presentou alegacións ao trazado desta infraestructura identificando como un ámbito especialmente crítico por ser unha zona inundable, unha ARPSI. Hoxe podese ver a modificación da topografía e as escolleiras de contención que modificaron o perfil natural. Vese perfectamente como se está ocupando con unha cantidade de pedra, unha importante escolleira, unha zona inundable do río Sar entre a Ponte de Soarribas e a ponte da SC11 entre o túnel. Pois ben, a resposta a estas alegacións por parte da Xunta foi que se instalarían novos puntos de control de caudal nas ARPSIS para mellorar a xestión dos episodios de desbordamento en tempo real. Descónteme do tempo da segunda intervención. É dicir, esta actuación seguirá modificando e antropizando a ribeira do río en lugar de minimizar as consecuencias no fluxo da auga. Colócanse dispositivos para alertar as persoas augas abaixo cando se produzan episodios de inundación. Moi ben, todo moi ben. Podemos facer plans municipais de limpeza e apartar a vista o material que poida arrastrar o río nas enchentas, mas afrontar os verdadeiros problemas pasa por ir máis alá e asumir os criterios técnicos que recomendan non eliminar toda a vegetación de ribeira que realiza unha función importantísima de retención, non seguir actuando contra a natureza e afastar as intervencións constructivas da marxe do río. Entre tanto, faremos os labores que se atribuíron ao Concello, aínda que seguiremos reclamando a asunción das competencias por quen é responsable delas e as conculca sistemáticamente.
Grazas, señor Domínguez, descontareille un minuto polo Partido Popular, señor Ben, cando queira. Boa tarde, gracias, alcaldesa, compañeras e compañeros de corporación. Bueno, hai tres palabras que a min me gusta aplicar na actividade política. Pode ser que a veces me confunda, pero desde logo sempre tento que se xa así, que son a coherencia, a prevención e actuar de forma reactiva tamén, non? Falo primeiro de coherencia porque fai un ano e un mes veo unha moción presentada polo meu compañero José Ramón de la Fuente a este pleno, que basicamente viña a pedir prácticamente o mesmo que pide esta moción, con outros termos, outras complexidades, pero a idea que tiña esa moción era de evitar as inundacións, especialmente nas zonas máis que teñen unha afección máis grande. Naquel momento, a voceira do Partido Socialista neste asunto era a señora Castro, o mismo grupo no que estaban vostedes como membros do Partido Socialista. En aquel momento se estiveron con uns argumentos, bueno, razonables, entendín, volvín a ver as intervencións de todos, e, bueno, a señora Castro se activou en aquel momento, o señor Domínguez falou da cantidad de kilos de plástico, de latas, de árbores que retirara do río, asumindo que a competencia da limpeza dos cauces era unha competencia municipal, algo que se volveu a decir, pero foi un pouco máis alá hoxe. Pero, bueno, naquele momento xa estiveron na presentación da moción do compañeiro José Ramón de la Fuente. Bueno, o curioso é que o Partido Socialista, que no momento se abstén, incluso a FE, a presentar esta moción, porque realmente entendían que non era, bueno, que pouco máis se podía facer do que tal, pois o mismo Partido Socialista, que son vostedes, hoxe, traen unha nova moción da factoría parlamentaria, que suelen traer, en que engaden un último punto pedindo un convenio con Aguas de Galicia. Moi ben. Faremos deso. Pero, bueno, máis sorprendente que todo isto é a postura, falando de coherencia, da alcaldesa San Martín, que agora di que isto é dificilmente solucionable, que a inundación que sabe facer, que a casa está ali, pero, cando era a concelleira Goretti, daquela, propoñía solucións con facilidade ao veciño de Pontepereda que se inunda a casa con certa facilidade. E mire, señora San Martín, a casa sigue no mesmo sitio que estaba, o río sigue no mesmo sitio que estaba, o que cambiou é que daquela a concelleira Goretti tiña solucións para todos os problemas de Santiago, e hoxe a alcaldesa San Martín se lle ven un pouco as costuras e as dificultades para levar a cabo todo o que prometeu na oposición. O segundo termo, ao que me refería, era o termo da prevención. Nós estamos convencidos de que hai que actuar de forma preventiva, non só na limpeza dos ríos, dos cauces, evidentemente non da vegetación, pero sí dos troncos que poida haber no cauce do río, das polas que estén a punto de caer. Ben saben perfectamente a xente que traballa neste tema no Concello de Santiago que hai que recoller o río ou non. O que hai que facer é mandalos ali e programar de forma planificada cando se ten que limpar. E cando hai que limpar? Hai que limpar agora, na primavera e no brao, para evitar que no inverno, porque tren de borrasca vai a vir de novo, evidentemente, por desgracia, isto vai a ser así, para evitar que vai a suceder isto. Pero do mesmo xeito que hai que asfaltar e previr e planificar os viales ahora na primavera no brao, para evitar que pasa que isto sea unha gincana de fochancas prácticamente a cidade nos últimos anos no inverno. Do mesmo xeito que se hai anuncios, señor Domínguez, por se non sabía, eu penso que si ustedes saben moito mellor que men destas cousas, que a folla dos árboles cayuca vai volver a caer e volver a tupir os desaugues pluviais. Hai que limpiálo antes de que se aneguen e se inunden as zonas da cidade. Esta é unha cuestión de traballar en prevención. Vostedes son máis de traballar de forma reactiva. Cando hai un problema, pois ao final acaban o resolvendo ou non, porque normalmente chegan tarde, mal ou nunca. Pero, desde logo, nós o que lles invitamos é a traballar de forma preventiva. Estamos no momento agora en que ten que planificar as actividades de aquí hasta o inverno que ven para evitar que estas situacións sucedan. Nos procuramos ser coherentes, imos a votar a favor desta moción. Na segunda quenda falarei do terceiro punto e lle darei unha recomendación, pero en todo caso vamos a votar a favor da moción. Gracias. Grazas, señor Ben. Pasamos ao momento da réplica. Gracias, alcaldesa. Gracias, bueno, agradecer o voto a favor do Partido Popular. Eu realmente creo que, sendo similares ambas mocións, ambas proposicións, o certo é que se incorporan puntos que marcan a diferencia, por decirlo así, porque se algo temos claro, lea os puntos do acordo, señor Ben, lea os puntos de acordo. Se algo temos claro é que aquí conflúen competencias de distintas administracións, así o establece a legislación e o ven reiterando
continuamente o Tribunal Supremo, pero o que non podemos seguir pasando, o que non pode seguir pasando é que esa concorrencia competencial pois sirva como excusa pois para a inacción. Nun contexto de cambio climático e ante os riscos que están identificados, pois nos entendemos que hai que actuar sobre eles, e non é un suposto concreto. Estamos a falar de que en Santiago, como dixemos anteriormente, temos dúas áreas de risco potencial significativo. A do río Sar, calificada como de alto risco e que non afecta a unha vivenda, afecta a 300 habitantes de zona inundable, e tamén a do río Sarela. En estes dous ámbitos e, sobre todo, no do río Sar, pois entendemos que procede comezar a executar as accións previstas no Plan de Xestión de Risco de Inundación de Galicia Costa, crear zonas de laminación controlada e tamén concretar de unha vez por todas pois a medidas de protección do núcleo urbano que aínda están por definir. A Xunta de Galicia está a facer en outros concellos, está a executar estas medidas que se prevén no plan de Galicia Costa, en Carballo, en Viveiro, en Sada, con lo cual, bueno, pois entendemos que esas medidas preventivas pois tamén se teñen que executar tal e como determina precisamente o Plan de Xestión de Risco de Inundación Galicia Costa, pois para o ámbito en concreto do río Sar. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señora Castro, cando queira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pois para a tranquilidade do señor Ben, a señora Castro, que agora representa o grupo das concelleiras non adscritas, tamén se vai abster hoxe. Non o dixen antes, pero creo que ao mellor pola intervención que tiven casi se podía deducir. Compartindo a necesidade de actuar fronte a casos de inundacións, entendemos que o que se propón nesta moción non garante por si só a prevención efectiva de inundacións. Unha cousa é a limpeza de residuos que entorpecen o transcurso da auga, como ben decía o señor Ben, e eu falaba tamén na anterior intervención deses troncos que aparecen no leito do río, e outra, unha roza indiscriminada e a destrucción non selectiva do ecosistema que xera nas ribeiras. Ademais, como tamén dixen antes, creemos que non podemos esquecer un aspecto moi importante e que se cadra pode ser incómodo de tratar, pero certo é que as solucións deben contemplar tamén aspectos como a ordenación do territorio e a restauración de zonas de inundación natural ou a creación de zonas inundables artificiais, porque dar máis espazo ao río e permitir que a auga se disperse de forma controlada é moito máis efectivo para previr que facer unha limpeza masiva que elimina esa vexetación da que falamos tantas veces, que é unha vexetación natural dos leitos do río e altera o ecosistema. Deste xeito, pois calquera actuación que fagamos de forma preventiva, creemos que debe ser estratégica e integral, combinando, como xa digo, retirando esas obstruccións reais que poden aparecer no río, a preservación da biodiversidade das ribeiras e, por suposto, medidas de planificación territorial que realmente aumenten a resiliencia fronte ás crecidas dos ríos. O noso voto, igual que a vez pasada, vai ser a de abstención. Grazas. Grazas, señora Castro. Ten un minuto de tempo, señor Domínguez. Grazas de novo. As actuacións municipais teñen que responder a criterios técnicos, basarse nas determinacións legais e, ademais, teñen que ser autorizadas pola administración competente no dominio hidráulico, que neste caso é Augas de Galicia, non? Lograr esa colaboración leal entre administracións está moi ben, que se establece, respete criterios, límites, que dote recursos, que aumente a consciencia sobre as intervencións non nos leitos e nas beiras fluviais para primar o interese colectivo e desde el, pois, atender toda esa complexidade. No caso deste tramo, pois a propia no fluxo preferente, nos planos de fluxo preferente do río Xar nesta zona, pois se advirte de que hai un túnel, muros de que interfiren no perfil do fluxo preferente, unha ponte, e agora pois non só se elimina toda a vegetación, retirar 3 troncos non vai a ser a solución a eses miles de metros cúbicos de escolleira. Si este é o modelo do señor Berea de intervir na senda ciclable... Rematou o tempo, señor Domínguez. Ten 10 segundos menos, señor
Ben, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, empezando polo final, señora Aval, eu entendo que o mellor igual non coñece moito, nin ten por que coñecelo. O caso de Sado, o caso de Carballo, hai que estar ali para saber as circunstancias que houve, o que supuxeron as inundacións en Sada, ou o que supoñen en Carballo antes de actuar ali, e ainda hai que rematar de actuar con unha inversión moi importante nestes dous sitios. A situación era no centro da cidade, no centro do pobo, era unha situación bastante complexa. Pero, por así decirlo, eu tamén lle quería matizar de algo. Penso que no último punto, instar a Augas de Galicia a formulación dun convenio, penso que está mal redactado. Habería que instar ao Concello de Santiago a solicitar a Augas de Galicia a firma dun convenio. Quen ten que solicitar o convenio é o Goberno local de Santiago para a firma do mesmo con Augas de Galicia, non entendo eu. Non instar a Augas desde aquí a que firme un convenio, a solicitud ten que ser do Goberno local de Santiago. Desde logo, polo que eu teño entendido, no ámbito do Río Sar en Santiago, as actuacións actualmente identificadas e necesarias encádranse como propostas de planificación, non como proxectos constructivos definidos, polo cual, incluso ese propio convenio, pero nós, en aras de ser o máis coherentes posible, imos a votar a favor desta moción. Pero, repito, quen ten que facer o traballo, desde aquí, analizar as demandas que se necesitan, tanto na limpeza e prevención de cauces, se fora necesaria obra para paliar de algún xeito ou igual mitigar de todo as crecidas do río, será o Concello quen teña que solicitalo a Xunta de Galicia, a Augas, por suposto, e facer eso que teñen que facer. Esa é unha sesión que non nos dan. Oiga, o tema deportivo en outras cuestións haberá que solicitar, presentar un proxecto serio, non pedir unha entrevista. Cando piden unha entrevista terá que ser para algo, decir, oiga, nós queremos solicitar esta actuación no Río Sar ou no Río Sarela. Haberá que ir a algo ali, non de paseo para que o reciban. Para eso non ten moito sentido, creo eu. Gracias. Grazas. Pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Moción presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa ao reforzo do mantemento do Río Sar, a transparencia nas actuacións e a prevención de anegamentos no contorno de Conxo. Votos a favor, grupos municipais, Partido Socialista e Popular, votos en contra. Non hai abstencións, grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e concelleiros nun escrito. Próbase a moción. Pasamos á moción número 4, presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para que se leve a cabo a inmediata execución das obras de mellora e acondicionamento do Centro Sociocultural de Villestro. Quen a señor de la Fuente, cando queira. Boas tardes a todos de novo. O Centro Sociocultural de Villestro leva máis dun ano pechado, máis dun ano sen que poida ser utilizado polos veciños, sin que poidan desenvolver en el xuntanzas nin realizar as súas actividades. Os problemas do local son coñecidos desde hai tempo. Filtracións de agua a través da carpintería e do tellado, deficiencias no aillamento térmico, fugas de agua no pozo do ascensor e charcos que converten a entrada nunha lameira. Non é nada descoñecido por outra parte porque está no propio expediente. Foi incluído no Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios de Competencia Municipal da Diputación da Coruña e foi licitado en maio de 2024 por 79.987,40 euros. As obras deberían ter rematado en febreiro de 2025, pero comenzaron con casi 3 meses de retraso e finalmente foron paralizadas. A día de hoxe, as obras non se executaron, o local sigue pechado e estamos en marzo de 2026. Por lo tanto, imos camiño de completar ano e medio cun centro pechado e, por outra parte, sin que se teña ofrecido aos veciños unha explicación de que pasa ca obra, se lle vai a exixir o contratista a finalización da obra ou non, se lle vai ou se lle están seguindo impoñendo penalidades, ou se resolveu o contrato e se ten previsto licitar de novo, sin ofrecerlle aos veciños un calendario previsible. Queren saber cando poderán contar co espacio para as súas actividades, o cual parece perfectamente razonable, nin ofrecerlles tampouco un lugar alternativo para as súas xuntanzas na mesma parroquia, porque, bueno, se é certo que se lle ofreceu, e de feito desenvolveron no Centro Social de Figueiras actividades, pero, evidentemente, eles prefieren facelo na súa parroquia. Entendían que debían estar 3 meses sin poder usar co centro sociocultural por motivo das obras, eso é inevitable, o entende calquera, pero non entenden que 15 meses despois aínda non poidan acceder a él.
3 meses deberían de levar as obras, 15 meses leva o centro sociocultural pechado, salvo para polo que se ve. O goberno, creo que todos somos conscientes do que significa para os veciños a disposición dun lugar adecuado para a celebración de festas, eventos, actividades, en definitiva, para desenvolver vida en comunidade, sobre todo para nenos, mozos e maiores. Si ben é certo que o goberno leva 6 meses furtando a todos os veciños de Santiago calquera tipo de actividade municipal na totalidade dos centros socioculturales, dado a súa calamitosa e coñecida xestión deste departamento, no caso de Villestro levan máis de ano e medio, porque nin siquiera poden realizar as actividades organizadas polos propios colectivos sociais da parroquia. Máis dun ano e medio furtando un espacio vital para a vida social e comunitaria dos veciños de Villestro. Os veciños da contorna, cos que estuvemos ali en varias ocasións, urxen que o local social recobre a normalidade e parece perfectamente razonable. E mentras eso non é posible, queren a habilitación dun espacio na propia parroquia para que, aínda que sexa provisionalmente, poidan desenvolver con normalidade a súa vida en comunidade. E ese é o obxecto e motivo da moción que presentamos. Instamos ao goberno que dunha vez desatranque este expediente e se vexan avances na execución das obras nun sentido ou noutro, e mentras non está disponible para uso da veciñanza ese centro sociocultural, se arbitre ou se busque un lugar alternativo dentro da propia parroquia para que poidan desenvolver as súas actividades sociais. Grazas, señor de la Fuente. Ten a palabra o señor Muiños, que ando queira. Moi breve, agardar a resposta do goberno. O noso voto vai ser afirmativo, todo que sexa mellorar e realmente que se acometa, se finalicen pois estas obras para que se poña dunha vez por todas o centro ao servicio da veciñanza. O noso voto vai ser favorable. Grazas, señor Muiños. Señor Abal. Sí, moi breve tamén. O noso voto tamén vai a ser favorable. É certo que é un centro que xa leva pechado bastante tempo e a veciñanza da zona pois realmente solicita e demanda que se habilite. Sí que nós temos entendido que que trasladaron as actividades ao Centro de Interpretación Rupestre de Villestro, non sabemos se todas, parte algunhas. Algo así nos comentaron, pero en calquera caso é urxente xa acometer de unha vez por todas, con prazos certos, pois o acondicionamento do Centro Sociocultural de Villestro. Grazas. Ten a palabra a señora Lueiro. Ben, pois é necesario aclarar que a parálise das obras mencionadas na iniciativa non se debe á falta de vontade política ou orzamentaria, senón ao incumprimento e posterior abandono da execución por parte da empresa concesionaria encargada do proxecto. Ante esta situación de parálise sobrevida, o Concello procedeu de inmediato a iniciar os trámites de resolución do contrato por incumprimento da xudicataria, paso administrativo legal imprescindible para poder retomar calquera actuación ou no inmoble. Redacción dun novo proxecto técnico. Os servizos municipais traballan na elaboración dunha nova memoria técnica para preparar o proxecto que non só recupere o tempo perdido, senón que dé unha solución definitiva e integral aos problemas da cuberta e filtracións que padece o edificio. Respecto á demanda de espazos alternativos para a vida comunitaria e a actividade social na parroquia, este goberno xa adoptou as seguintes medidas. A regulación do servizo, como di Marta Abal, habilitouse o Centro de Interpretación Rupestre de Villestro. A regularización do servizo das actividades municipais vironse interrompidas temporalmente debido ao proceso de cambio na empresa concesionaria do servizo e unha vez formalizada a nova adxudicación, o servizo está en disposición de retomarse precisamente no CIRBI despois da Pascua. E usuarias poderán incorporarse a estas actividades con normalidade contando xa co monitorado asignado. En canto o Departamento dispoña das datas pechadas de inicio, poñeránse en contacto coas persoas usuarias para dar a información pertinente. Esta concelleira este goberno comparten a preocupación polo peche prolongado do centro e os inconvenientes causados á veciñanza. Por iso, traballamos para que a solución técnica sexa definitiva e para que a actividade social da parroquia non se deteña, garantindo espazos alternativos e o reinicio inmediato dos programas de lecer e formación.
Tempo para a segunda intervención, señor de la Fuente. Sí, bueno, parece unha intervención da concelleira máis a resposta a unha pregunta que a postura diante dunha moción. En todo caso, desde que se paralizaron as obras e está constatado no expediente a actividade de técnicos municipales detectando esa paralización das obras, xa pasou máis dun ano. Foi en febreiro de 2025. Pensamos que en un ano púdose actuar máis diligentemente na tramitación dese expediente de resolución do contrato que non coñecíamos e no traballo de reformulación do proxecto, tendo en conta que xa hai un proxecto e que é traballar sobre el e que, bueno, por outra parte, estamos falando dunhas obras de 80.000 euros, tampouco estamos hablando dunha obra de gran envergadura. En todo caso, lle apremiamos a que fagan diligentemente as xestións que teñan que facer para que ese proxecto sea elaborado o máis pronto posible e as obras tamén. Grazas, señor Muiños. Nada, que se dé a maior da celeridade que realmente pois que a elaboración pois deste proxecto sea dea ca solución definitiva para que non volva a acontecer as filtracións de agua, nada máis. E agradecer pois a brevidade concreción en sí pois da concelleira, realmente contestar así pragmáticamente a veces neste tipo de mocións pois o ideal, non? É realmente pois contestar o propio que acontece. Grazas, señor Abal. Non, señora Lueiro. Nada, que os trámites non van sempre o rápido que nos gustaría e nada, anunciar que o noso voto vai ser a abstención. Pasamos a votación logo, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para que leve a cabo a inmediata execución das obras de mellora e acondicionamento do Centro Sociocultural de Villestro. Votos a favor, Grupo Municipal, Partido Popular, Partido Socialista, concelleiros e concelleiras non adscritos. Votos en contra, non hai, abstencións. Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta, apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción presentada pola concelleira non adscrita Mercedes Rosón Ferreiro para a mellora da mobilidade, seguridade viaria e dotacións básicas no barrio de Vidán, cando queira. Sí, moi boa tarde a todas e a todos. Creo que pouco hai que engadir despois da exposición que fixo esta mañá Celia Pinaque, presidenta da Asociación Veciñal Mestra Vitoria Míguez do barrio de Vidán. Está claro que como Vidán hai outros barrios en Compostela que precisan ser cuidados. Temos que cuidar os nosos barrios porque son parte fundamental da vida do noso concello, dos espazos onde se construe comunidade, onde se desenvolve o día a día da veciñanza e onde se sostén boa parte do noso tecido social. Pero no caso que traemos hoxe, trátase de problemas concretos. Nos presentamos unha batería de actuacións realistas das que, na meirande parte, non requiren dun gran esforzo inversor por parte do Concello, senón que apuntan a unha cuestión máis de vontade política e xestión a través dos recursos ordinarios realizados con contratos de mantemento, pequenas reparacións ou investimentos menores. Un dos casos máis urxentes é o da parcela situada na rúa Rocha Nova, onde existe un grave problema de accesibilidade. Estamos a falar do acceso a algunha vivenda, entre elas a familiar dunha persoa con mobilidade reducida, Lucía, que hoxe ten que salvar unha pendente moi pronunciada e un firme en mal estado. O que propoñemos é unha actuación sinxela, habilitar un aparcadoiro en superficie nesa parcela de xeito provisional, mudando a localización dos colectores e reducindo a inclinación existente no acceso a algunha das vivendas, mellorando a contorna e promovendo unha accesibilidade acorde ás necesidades existentes para unha cadeira de rodas. Ao mesmo tempo, dispoñendo o espazo de xeito que os vehículos non bloqueen accesos aos colectores nin servidumes. Por outra banda, é necesario actuar na contorna da Ponte Vella de Abaixo, mellorando o acceso peonil a parada de autobús con iluminación, barandas e unha marquesiña nun punto que vai gañar uso coas novas liñas.
Pero, ademais, hai un problema xeneralizado de mantemento viario. Hai rúas que precisan asfaltado ou rebacheo, como a Ponte Vella de Arriba, Rochanova, Vidán, Campo da Fonte, a propia Praza de Vidán e a urbanización de Brandía. Especialmente preocupante é o caso da Rúa da Codeseira, onde a plataforma viaria foi deteriorándose co paso do tempo debido á chuvia e falta de mantemento, provocando o seu estretamento e dificultando o acceso de vehículos de emerxencia, como ambulancias, ás preto de 10 familias que residen na zona. E tamén reclamamos unha solución definitiva para a Rúa dos Carabeis, que levan dende o ano 24 cunha solución provisional. Na actualidade, a zona atópase sinalizada mediante elementos de formigón que reducen considerablemente o ancho da calzada. Esta solución provisional, que xa se está prolongando máis do que debera unha medida que se vendeu como temporal, está a xerar dificultades nunha vía con tránsito habitual de vehículos, comprometendo a funcionalidade na rúa. Polo tanto, é necesario que o Concello adopte unha solución definitiva que garanta a estabilidade no noiro e a recuperación das condicións normais de circulación. A rotonda da Cantaleta, saturada de coches do Chus, e a situación do camiño entre a Ponte Vella de Abaixo e de Arriba na Fonte de Santo Domingo, e o Calexón de Anita, Rúa do Pereiro, inundada e reventada polos temporais que precisa cambiar a tubaxe e arranxar o pavimento. En definitiva, estamos a falar de actuacións concretas, asumibles, que poden mellorar de maneira clara a calidade de vida en Vidán e que o Concello debe priorizar. Sobre todo porque nun percorrido que fixemos da man da presidenta da Asociación Veciñal podemos ver moitas vivendas en obras, accións de rehabilitación e, polo tanto, movimento que indica que o barrio está en crecemento, que hai novas familias que queren ir vivir a Vidán, así que debemos aproveitar para mellorar servizos e infraestructuras que permitan o barrio seguir medrando. Grazas. Grazas, señora Rosón. Descontarelle 15 segundos na seguinte quenda polo Partido Socialista, señora Aval, cando Sí, nada, moi breve, a verdad. Nós tamén tivemos ocasión de estar coa Asociación Veciñal Mestre Vitoria Míguez. Celia, en concreto, pois tivo a amabilidade de facernos un percorrido por todo o Vidán, no que podemos realmente comprobar in situ todas estas necesidades e todas estas deficiencias. Algúnas pois requiren unha actuación que implica maior esforzo orzamentario, pero tamén creemos que outras pois son actuacións que se poden facer pois con cargos, contratos de mantemento xenéricos que xa ten o Concello. Vamos a votar a favor. Hoxe Celia fixo unha exposición maravillosísima dende a cabeza, pero tamén dende o corazón das necesidades que ten este barrio. É imprescindible actuar aquí, como tamén é imprescindible actuar en outros ámbitos da cidade, e nós pois volvemos un pouco o que sempre decimos. É necesario facer unha diagnose clara de todos os viarios, publicar esa diagnose e establecer criterios claros de intervención para que as veciñas e veciños dos nosos barrios pois non se sintan abandonados e sepan, polo menos aproximadamente, pois cando se vai a actuar, porque somos conscientes que, bueno, de un día para outro, pois non se poden facer moitas melloras que se requiren, pero sí é importante planificar, é importante publicar esa planificación e esa diagnose e ir actuando en función pois das disponibilidades orzamentarias existentes e facer un esforzo económico para cubrir pois estas competencias que son, sempre o diremos, as competencias orixinarias e propias dos concellos. Polo demais, pois vamos a votar a favor. Grazas, señora Aval. Ten a palabra o señor Domínguez. Moitas grazas. Este goberno atende as demandas de todos os barrios, as necesidades son moitas, como vimos de constatar. Somos conscientes de que queda moito por facer tamén no barrio de Vidán, mais estamos a actuar en varias destas demandas. Primeiro, poñer en valor o traballo desta nova asociación veciñal que está a traballar intensamente para mellorar a vida das persoas da zona de Vidán. Seguiremos escoitando as súas demandas, programando todas as que sexan posibles, que nos trasladan directamente e tamén pois nas visitas que con frecuencia facemos por ali. Parte dos puntos que se inclúen nesta moción pois
evidentemente requiren de investimentos e algúns pois xa están programados. No caso do Centro Sociocultural de Vidán hai un compromiso co consorcio para a redacción do proxecto e para a obra. Están comprometidos pois 120.000 euros para esta actuación. En canto á accesibilidade e mobilidade, no espazo libre que existe próximo ao cruzamento da rúa da Rocha Nova e Serafín Zas, pois temos previsto reordenar esa zona de aparcamento para evitar que impidan o paso de acceso á vivenda, e recolocar tamén os colectores para mellorar o depósito de residuos e mellorar a recollida por parte do servizo. Xa se puxeron uns volardos e se achantou un pouquiño provisionalmente a parcela. Melloraremos no posible o acceso á vivenda, tendo en conta que a forte pendente dificulta a mobilidade pois dunha persoa que ademais se move en cadeira de rodas, como ben plantexaba Celia pola mañán. Estudaremos tamén a mellora de mobilidade na Ponte Vella de Arriba e a colocación desa marquesina de bus incluída na licitación de renovación das mesmas. En canto á Rúa dos Carabeis, a situación, pois xa explicamos en outras ocasións, vostede mesma expón que a solución adoptada foi provisional e a forma de garantir a seguridade mantendo aberta a rúa mentras se executa a solución definitiva. O motivo foi un movimento de terras privado que causou danos na estrutura de contención da rúa e a partir dun primeiro informe que dou conta do ocorrido, os servizos de licencias e disciplina urbanística e proxectos e obras pois colaboraron na determinación das causas e das responsabilidades a respecto do ocorrido e tramitaron os expedientes correspondentes ademais de executar as medidas preventivas. Por tratarse dun muro de contención e ante problemas de desprendementos, fíxose necesario realizar un estudo xeotécnico para coñecer a composición do solo e para ocupar o terreo, cumpriu o ter previamente a autorización das propiedades adxacentes. Estamos ultimando o proxecto construtivo que aprobaremos próximamente, executaremos a obra o antes posible pois para poder reabrir a rúa. En canto a firmes, actuamos xa no firme da rúa da Ponte Vella de Vidán a principios deste mes e temos previsto na campaña de verán pois reparar o asfalto de varias rúas do ámbito periurbano, incluindo varios puntos neste barrio como a rúa da Codeseira. En canto á iluminación, por seguir por puntos, os focos que menciona das pistas deportivas estaban conectados ao cadro de mandos dunha infraestructura da rede de saneamento e non a rede de alumeado público como debería ser, non? Pedimos un orzamento para acometer as obras necesarias e poder tamén legalizar a instalación para poder incorporala pois a esa rede municipal. E por último, pois tamén no barrio, pois instalouse fai uns meses pois unha illa de compostaxe comunitaria que tivemos que ampliar ao pouco tempo pola boísima resposta por parte da veciñanza á hora de apuntarse precisamente a esa separación da fracción orgánica. Moitas grazas. Grazas, tamén lle retirarei 15 segundos da seguinte intervención polo Partido Popular, señora Barcia, cando queira. Boa tarde a todos e a todas. O Partido Popular visitou en varias ocasións o barrio de Vidán e o pasado 12 de marzo o portavoz do Partido Popular Borja Verea Maiseu tivemos a sorte de poder compartir esa mañá con Celia, ca presidenta da Asociación de Veciños. Visitamos recunchos que pois eu neste caso non coñecía e tamén podemos escoitar de primeira man vivenzas da veciñanza. Durante esta visita podemos comprobar outra vez de novo o desleixo e a falta de mantemento por parte do Goberno de San Martín, mesmo en cuestións básicas que continúan sen resolverse. Non é suficiente a escoita, señor Xesús Domínguez, non é suficiente. O que teñen que facer é executar. Escoitar é un paso, pero teñen que executar. O que máis nos preocupa, tivemos a sorte de poder coñecer a Lucía e de ver como non é capaz de poder acceder de forma autónoma a súa vivenda. Isto é un dereito, e vostedes están privando deste dereito a unha persoa que está en cadeira de rodas. Tiveron a oportunidade de actuar e fixeron un amago de actuación. Este apendente cae na súa casa, e isto é o amago que vostedes fixeron de actuación. Un pouquiño de gravilla e pa diante, tiramos millas.
Vostedes deberían ir a comprobar ali, sentados nunha cadeira de rodas, si todos os días a ver o que sufre esta persoa para poder acceder á súa vivenda. Estánna a limitar. Miña pregunta é cando pretenden actuar e executar aquí a obra que teñen que facer botando un asfaltado para que esta persoa, Lucía, poida acceder á súa vivenda, non deixe palabrerías e fale de datas. Ademais, podemos ver como está todo cheo de lixo, así tamén o trasladaba Celia, pero por favor, actúen. Este é o punto máis importante e creo que todos o estamos compartindo neste momento. Rúa dos Carabeis é outra das zonas con bastante desnivel. Co paso do tempo, especialmente coas choivas, o firme deteriorouse polos laterais, dificultando o acceso ás vivendas e creando unhas cunetas perigosas. A situación complícase pola falta de limpeza e representa un risco bastante evidente para a veciñanza. O Calexón da Anita tamén precisa actuación inmediata. Varias vivendas, concretamente dúas, vironse afectadas polas inundacións. Na Rúa do Lavadoiro a estrada xa fundiu fai anos e existe o risco de que se repita debido ao mal estado do firme. Mantemento e falta de asfaltado. Podemos comprobar de primeira man que a necesidade de asfaltado está moi clara en todo o barrio. Rúas do Lavadoiro, Pontevella, Rocha Nova, Praza de Vidán, Rúa de Codeseira. Non se trata de consecuencias puntuais, como vostedes din, de choivas, senón que hai un desleixo de novo por parte do goberno de San Martín. É fundamental que se actúe de xeito integral, pero decía que hasta verán non o van a facer. Que pretenden despois? Non é mellor solventar estas fochancas que hai agora e non ir alargando hacia o verán, que ainda quedan uns meses. Pero bueno, din que van a actuar no asfaltado e está como está toda a cidade e todo o rural. Moito falar e pouco facer. Na zona de Pontevella, urxente tamén acometer varias actuacións, mellora de iluminación, desprazamento dunha farola para iluminala correctamente a contorna. No centro sociocultural, as pistas que hai cada vez, hai máis xente que se anima a participar e a facer uso delas, pero claro, como non hai iluminación, pois chegan unhas horas que non se pode facer uso dela. É xirar unha farola para iluminar a pista, non iluminar para outro lado, pero para iso precisan grandes execucións, estudos e demais. Non sei, de verdade, só se dedican a estudar, pero despois os resultados e as notas son todo suspenso. A poda e mantemento é outra das graves problemáticas, é xeral tamén, como ocorre na Rúa dos Chouchiños ou nos Loureiros, situados entre a Rotonda do Chus e o cruce coa Ponte Nova. Árbores que dificultan a saída dos vehículos e comprometen a visibilidade, converténdose nun risco para a seguridade viaria. Volvolle a repetir que revisen as queixas. Hai unha veciña que dende o 2025, principios do 2025, leva solicitando a poda dunha árbore que lle está caendo na súa finca e tamén outra parte nunha estrada que está tamén tocando o cableado da iluminación. Non fagan control-C, control-V, control-C, control-V, dados algo que están moi acostumados a facer, deanlle unha resposta e actúen de inmediato, que están agardando a que ocorra unha desgracia. Así actúa o goberno de San Martín. O Partido Popular considera que todas estas actuacións son urxentes e non poden demorarse, pero, por favor, actúen nesta necesidade tan grave como é o caso de Lucía. Nada máis que decir por agora. Grazas, descontareille un minuto na segunda intervención. Señora Rosón, ten 15 segundos menos ao chegar a 15 debe parar. Señor Domínguez, alégrome de que haxa avances escasos polo momento, ou cando menos intención de avanzar en algunha das actuacións que reclama a veciñanza de Vidán. Pero tamén é certo que hai cuestións que é bastante sorprendente que non se arranxen mañá mesmo. Estou pensando, por exemplo, na iluminación da zona da cancha de baloncesto da Pontevella de Abaixo, a que facía Nerea referencia hai un momento. Trátase simplemente de chamar a empresa concesionaria responsable da iluminación e que corrixa a orientación dos focos e resolva todas as cuestións que vostede acaba de comentar. Ou, por exemplo, completar a conexión peonil existente entre a Rúa Concha Castroviejo e a Rúa da Codeseira, porque as escaleiras xa están feitas, que son as que salvan o desnivel, e só é botar zaorra para xerar un itinerario de 5 metros. Despois, outras actuacións como a de accesibilidade
que reclamamos na parcela situada na contorna das rúas Rochanova e Serafín Zas, unha actuación que require dun investimento moi pequeno e que lle podemos facer a vida moitísimo máis doada a unha persoa de cadeiras en cadeira de rodas que é incapaz de subir esa pendente porque o terreo é deforme. Por lo tanto, pois espero que esta moción sea apoiada por todos os grupos e pedir que canto menos pois estas pequenas actuacións que requiren de máis vontade política que de recursos se executen canto antes. Matou o seu tempo. Bueno. Señora Val, cando queira. Vale, señor Domínguez tamén ten 15 segundos menos. O problema desta persoa que se move en cadeira de rodas, que te presenta unha enfermedade degenerativa, realmente é grave e podemos poñer todos os recursos e a mellor disponibilidade. O primeiro que se nos plantexa era un problema de accesibilidade, porque había coches que aparcaban en esa parcela e non podía pasar pois nesa entre a súa vivenda e a da súa nai. Entonces o primeiro que había que facer, a primeira actuación foi poñer uns volardos, evitar que aparcaran vehículos en esa zona para que pudera desplazarse sin interferencias, acondicionar esa primeira parte do terreo e veremos que podemos facer, pero evidentemente a pendente que separa a cota da rúa coa súa vivenda é unha pendente moi pronunciada. Para unha cadeira de rodas pode supoñer un problema. Xa falamos das distintas actuacións que fixemos máis, resolvemos problemas de puntos escuros, de alumeado, de melloras de drenaxe e de recollida de pluviais, de limpeza de gabias, tanto no barrio de Vidán como na Rocha Nova e mesmo na Rúa do Piñeiro, facendo un seguimento e desto a Asociación de Veciños ten constancia de todas e cada unha das demandas e na medida en que se foron resolvendo. E como xa dixen, seguiremos actuando en todas e cada unha na medida das posibilidades e dos recursos Rematou o tempo, que dispoñemos. señor Domínguez. E o noso voto será a favor. Ten un minuto, señora Barcia, cando queira. Quedo abraiada, verdad? Como é capaz de decir a ver que solución lle podemos dar? Tantos estudos que fan, tanto estudiado e tanta... Non diga aí, por favor, acaba de decilo vostede. Tanto sabe de botánica, tanto sabe tal... Céntrese ahora en nesto, en aprender de algo disto e delle solucións a unha veciña que non pode acceder á súa vivenda. Os volardos estaban postos, sí, puxéronos, sí. Cabe un coche perfectamente, comproveino de primeira man. Non, isto non sirve para nada. Que van actuando a cachos hasta cando vai ter que esperar esta persoa para non depender de alguén para poder acceder á súa casa. É unha necesidade de primeira man. Non o están tomando en serio. A problemática é real. E a problemática non mudou duns días para outros, senón que a problemática está dende o principio. Por que non queren actuar nesta situación? Porque non lles dá a gana, tan áxiles para unhas cousas, pero tan lentos para outras. Por favor, unha solución xa para Lucía. Senón, sí que tomaremos medidas pois por outro lado. E ela, de seguro que tamén. É unha persoa dependente. Vostede poníase na situación dela de ter que acceder en cadeira de rodas. Comprobe, vaya todos os días a probar, a ver o que ten que vivir esta persoa todos os días. Unha solución para Lucía xa, señora alcaldesa. Aquí está a problemática. Acabou o seu tempo. Pasamos a votación, señor secretario. Moción presentada pola concelleira non adscrita, dona Mercedes Rosón Ferreiro, para a mellora da mobilidade, seguridade viaria e dotacións básicas no barrio de Vidán. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos daquela a seguinte moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para solicitar información relativa ás cantidades destinadas polo Concello á compañía Ryanair nos anos 2023, 2024 e 2025. Señora Baleato, cando queira. Sí, boa tarde, concelleiras e concelleiros. Onte mesmo o Goberno Municipal fíxonos chegar a información que lle solicitábamos sobre as cantidades que lle destinaron a compañía Ryanair no ano 2023, no ano 2024 e no ano 2025.
Agora ben, ese documento está sen asinar nin por funcionario competente, nin por concelleiro responsable, nin tampouco pola xerente de Incolsa, nin ningún responsable de Incolsa. O noso grupo municipal segue a crer que os veciños e veciñas de Santiago deben poder coñecer estes importes, polo tanto, porque estamos traballando con fondos públicos, estudaremos con profundidade esta cuestión e invitamos ao Goberno Municipal a que o estude e reconsidere o seu posicionamento. A normativa de contratación obriga a publicidade desta información. Cando se tramita un procedimento negociado sen publicidade, non quere dicir que esteamos diante dun contrato opaco ou que a norma permita unha ocultación completa de calquera tipo de información. O artigo 169 da Lei de Contratos dispón que os órganos de contratación poderán adxudicar contratos utilizando o procedimento negociado sen a previa publicación do anuncio de licitación. Insisto, sen a previa publicación de anuncio, pero non dá publicidade da adxudicación. Vostedes na plataforma de contratos de Galicia non publican absolutamente nada. Non hai rastro de existencia destes contratos, nin tampouco no perfil do contratante, nin na área de transparencia de Incolsa. Con respecto, ademais, a esta cuestión, como lles decía, estamos con fondos públicos. O artigo 132 da Lei de Contratos do Sector Público recolle os principios de igualdade, transparencia e libre competencia. E prevé que os órganos de contratación actuarán respetando os principios de transparencia e proporcionalidade. Como lles dicía, é necesaria ademais a eficiente utilización dos fondos públicos. E no caso de empregar un procedimento negociado sin publicidade, o órgano de contratación está obrigado a analizar de forma obxectiva e exhaustiva o mercado para acreditar a verdadeira exclusividade dun operador. Ademais, a Lei de Transparencia, a Lei 19/2013, de Transparencia, Acceso á Información Pública e Bo Goberno, obriga a facer pública a información relativa a actos de xestión administrativa con repercusión económica ou orzamentaria, tales como contratos, convenios, subvencións ou axudas públicas concedidas. Para rematar, gustaríame dicirlles que no seu documento vostedes indican que estamos diante dun contrato confidencial. Non é certo, non estamos diante dun contrato confidencial. A confidencialidade do artigo 133 da Lei de Contratos do Sector Público afecta a segredos técnicos ou comerciais ou aos aspectos confidenciais das ofertas e a calquera outra información cuxo contido poida ser utilizado para falsear a competencia, pero non poderá estenderse a todo o contido da oferta, nin a todo o contido dos informes, nin a todo o contido do expediente. En ningún caso pode estenderse a documentos que sexan, insisto, públicamente accesibles. E a publicidade da adxudicación é un deses datos. Reconsideren, por favor, o seu posicionamento. Ten a palabra a continuación a señora Rosón, cando queira. Bueno, sinceramente non entendemos a que responde esta moción, pregunta do Partido Popular e a insistencia pola información das cantidades destinadas polo Concello á compañía Ryanair entre o ano 23 e 25. Tamén quero deixar claro que nós, como concelleiras apartadas de Incolsa, non temos acceso doado a este e outros datos da política turística que practica o goberno local. Polo tanto, tamén é boa cousa que, aproveitando esta moción, lembremos que o dereito que vostedes reclaman agora, e que creo que xa coñecen, de acceso á información e fiscalización do goberno, é o mesmo que nos retiraron a Noras 4 hai un ano. Por que agora? Por que o Partido Popular quere agora preguntar polos cartos que se destinaron a campañas con Ryanair no ano 24, sobre todo porque, como di no texto da moción, parece que a pregunta que fixeron en decembro do ano 25, aínda que fora de prazo, foi contestada, ou así o entendo eu. Están intentando venceñar a retirada da base da aeroliña de Santiago a esta cuestión, porque quero lembrar que Ryanair pechou a súa base en Santiago, en Tenerife Norte, e deixou de voar a Vigo, alegando que as taxas aeroportuarias eran excesivas e pouco competitivas. Excusa de mal pagador, evidentemente, pero ese foi o argumento oficial. Nos podemos coincidir en que o goberno local debe implicarse en frear unha perda de influencia do aeroporto Rosalía de Castro, que non fixo máis que agravarse nos últimos anos. O peche de Ryanair súmase a meses de recorte de plantilla, non só desa aeroliña, senón tamén da reducción de prazas de outras compañías como Iberia. E como pode implicarse?
reforzando e liderando a negociación con outras liñas aéreas e deseñando campañas de promoción do Rosalía de Castro nos destinos emisores. Se esa é a lógica desde que a que propoñen esta moción, nos estaríamos a favor. Coñecer as campañas que se teñen impulsados, fondos que se movilizaron para valorar o retorno. Pero iso supondría preguntar por todas as campañas impulsadas e vostede céntranse exclusivamente en Ryanair. Entón, nos agora poderíamos preguntarnos que fixo a Xunta de Galicia no ano 2023, no 24 e no 25, cantos fondos mobilizou a compañía Ryanair que reduciu a súa presencia nos aeroportos galegos, non só en Santiago. Claro, isto da política aeroportuaria préstase bastante o "e tú más". Eu quero saber cal é o motivo de fondo desta fixación, porque o certo é que aquí precisamente nisto o "e tú más" é certo. A política aeroportuaria da Xunta de Galicia nos últimos 17 anos foi un cero absoluto. Agora celebramos un cambio coa convocatoria dese grupo de traballo da conectividade aérea de Galicia na que a Xunta semella terse decidido por fin asumir que ten que colaborar na captación de rutas aéreas para coordinar o sistema aeroportario galego. 17 anos despois. Entón, que é o que queren facer? Conclúo cunha pregunta. A que se debe tanto interese nunhas partidas concretas? Tamén sería bo aclarar cales son as súas intencións, non vai a resultar que isto sexa unha distracción para non falarnos da inexistente, que aínda que agora é prometedora en intencións, política aeroportuaria da Xunta de Galicia. Grazas. Grazas, señora Rosón. Señor Guinarte, cando queira. Bueno, realmente isto é unha pregunta, non é unha moción, e polo que se nos dixo é unha pregunta que está respondida, aínda que non se considera que a resposta, en fin, digamos que na forma en que foi dada, satisfai as exixencias de quen a formula. Pero a aportación que Incolsa fai as compañías aéreas a través de contratos negociados en publicidade para a promoción de Santiago nos destinos os que, en fin, normalmente destinos internacionais, os que se establecen vos por esas compañías, é algo que se pode comprobar perfectamente na liquidación das contas anuais da sociedade. Porque as empresas que realizan esa publicidade en destino, neses destinos, figuran aí nesas contas anuais. É verdade que tradicionalmente eses contratos negociados en publicidade acompañan unhas exixencias de confidencialidade para as partes que ten que ver, fácil entendelo, con que a compañía aérea non quere que digamos que eses datos se utilicen na súa contra en outras posibles negociacións. A Xunta de Galicia parece que se vai a sumar ou vai sumar a súa aportación á promoción do tráfico aéreo e das conexións aéreas en Galicia. Veremos a ver por que mecanismo opta, porque evidentemente hai dúas opcións. Hai a opción que tradicionalmente se segueu no Concello de Santiago, que é o de formular estes contratos negociados sin publicidade, ou é facer unha licitación pública por unha cantidade. O que é indudable,
para os recursos públicos é que é moito máis oneroso, moito máis costoso facer e utilizar o sistema da licitación, porque apórtanse moitos máis recursos públicos para obter moito menor rendimento ou resultados de moito menor interés. Pero bueno, o tempo nos dirá. En fin, nos entendemos que isto é unha pregunta que está contestada e nada máis. Grazas, señor Guinarte. Ten a palabra a señora Louzao, cando queira. Moitas grazas, señora alcaldesa. Tal e como recolle a propia moción, a exposición de contidos, os orzamentos da Sociedade Municipal Turismo de Santiago, Incolsa, aprobados polo seu Consello de Administración e despois por este Pleno Municipal e publicados na web do Concello, inclúen partidas destinadas á promoción turística en mercados de interese conectados con Santiago mediante enlace aéreo directo a través de campañas de marketing desenvolvidas en canles e soportes de aerolíneas que operan nestes mercados. Dixemos sempre que a negociación coas compañías aéreas para traballar conxuntamente nestas campañas de marketing colaborativo é unha cuestión moi complexa que depende de múltiples factores, pero que se basea nun principio claro, o da confianza entre as entidades e as persoas interlocutoras das compañías e que os propios acordos que se asinan teñen carácter confidencial, como vostede sabe moi ben, pois coñece eses contratos. Para obter o máximo rendemento posible aos recursos escasos cos que contamos para este ámbito de vital importancia, non só para a nosa veciñanza, senón tamén para o conxunto do país, a discreción é unha virtude necesaria para así poder negociar acordos con cantidades realistas e asumibles. Estas contratacións realízanse, por suposto, mediante procedimentos previstos e amparados pola legislación de contratos do sector público. En concreto, as campañas vinculadas a Ryanair foron axudicadas á empresa que explota en exclusiva a plataforma Ryanair.com, que é unha das principais canles de captación de demanda turística en Europa. Ao tratarse de soportes de titularidade exclusiva, o prezo destas campañas é necesariamente un prezo negociado nos termos previstos no artigo 168 da Lei de Contratos do Sector Público. As condicións económicas e comerciais destes contratos están suxeitas, como dicía antes, a cláusulas de confidencialidade e fano ao abeiro do artigo 133 da mesma lei, dado que a súa divulgación pode afectar negativamente a posición negociadora da sociedade, distorsionar o mercado ou comprometer futuras accións de promoción con este ou outros operadores. Esta limitación está expresamente prevista no artigo 14.1h da Lei 19/2013 de Transparencia e Acceso á Información Pública, da que falou vostede, pero esqueceu dicir que permite modular ese acceso á información cando a súa divulgación poida prexudicar intereses económicos e comerciais. Con todo, evidentemente, os membros do Consello de Administración de Incolsa, vostede, por exemplo, señora Baleato, por suposto que teñen acceso total á información e sempre se lle facilita no ámbito que corresponde, o da empresa pública da que forman parte, como tamén aos membros desta corporación, que están afectados pola obriga de confidencialidade que recollen o Regulamento Orgánico Municipal do Pleno deste Concello, o ROF, e a normativa que protexe os dereitos de acceso á información. De feito, e xa o dixeron vostedes, a información que veñen de mandar aquí xa lles foi comunicada, xa a teñen. Por iso votaremos a favor, porque xa teñen vostedes a información que demandan nesta moción que non ten, polo tanto, ningún sentido. Que pretenden vostedes traendo esta moción a este pleno? Por todo o que acabo de explicar, non estamos ante unha cuestión de falta de transparencia, senón ante a necesidade de conciliar o dereito á información co deber de protexer o interese público, garantindo a eficacia das políticas de promoción turística e o bo uso dos recursos públicos. Por todo iso, traer esta cuestión ao pleno, como xa falamos incluso na Xunta de Portavoces, entendo que yo transmitiría ao señor Berea, o único que pode conseguir é prexudicar a conectividade do aeroporto Rosalía de Castro e, por tanto, os intereses de Compostela. Tempo, gracias, señora Louzao. Tempo para réplicas, señora Baleato, cando queira. Sí, ben, con respecto á pregunta que facía a señora Rosón, porque preguntamos só pola compañía Ryanair,
pois debo dicirlle que diante do Consello de Administración de Incolsa levanse os contratos que se negociados sin publicidade con Vueling, pero o órgano competente para tramitar os contratos con Ryanair foi a xerencia. Ese é o motivo polo que nos diriximos só á compañía Ryanair. En segundo lugar, gustaríame dicirlle tamén, señora Rosón, que eu non lle podo decir esta información, supoño que lle gustaría sabela, pero non lle la podo proporcionar polas cláusulas que les acaban de mencionar, coas que non estou de acordo. E, en último lugar, señora Louzao, si me gustaría insistir si podemos facer pública esta información. Ese é simplemente, ese é o motivo de traelo diante deste pleno. Nós sí que xa o coñecemos dende onte, pero queremos e insistimos en si saber si podemos facer ou non pública. Nada máis, moitas grazas. Grazas, ten a palabra a señora Rosón, cando queira. Señora Baleato, nós seguimos sin entender esta pregunta moción, resulta realmente desconcertante, polo que as non adscritas pois absterémonos neste punto. Grazas. Grazas, señora Rosón. Señor Guinarte, non. Señora Louzao. O Partido Popular ten dúas representantes no Consello de Administración de Incolsa, que é o lugar para tratar estes temas que, como dixen, están suxeitos á confidencialidade debida. Todas as cuestións, todas, que vostedes, a señora Baleato e a señora Barcia, que son as representantes, preguntaron nos consellos de administración, foronlle respondidas sempre con claridade e transparencia. E a conectividade aeroportuaria foi un tema presente en prácticamente todos os consellos. Incluso houbo un extraordinario para tratar especificamente a situación con Ryanair. Non sei se teñen vostedes un problema de comprensión ou ganas de enlear con todos en pararse a pensar nas consecuencias para Compostela. A cantidade global que este Concello destina a estas campañas é pública, como xa dixen antes, están nos orzamentos. Para alén de todas as veces que tratamos públicamente esta cuestión, moitas, nas que este goberno sempre deixou claro que fai estas campañas. De feito, en todas esas ocasións demandamos á Xunta de Galicia que era a administración competente para facelo, que tiña que facelo, como así pasa no resto do Estado. Falamos disto dúcias de veces, tamén neste mesmo pleno. E os membros desta corporación, no exercicio das súas funcións, teñen, como xa expliquei, todos os datos. A señora Rosón se o pide, tamén os terá, por suposto. Polo tanto, falta de transparencia, cero. Por moito que insistan vostedes, este goberno non vai rachar nin a confidencialidade nin a discreción necesarias nestas xestións, porque iso sería poñer en risco a conectividade do Rosalía de Castro, que pasa, como é sabido, por un momento complicado. E niso non van contar con nós. Todos os grupos da oposición desta corporación ata hoxe entenderon e respetaron esta cuestión. Todos teñen vostedes o mérito de ser os primeiros que non o entenden. Poñen unha vez máis os seus intereses partidistas por diante dos intereses de Santiago. Pensan que atacan a este goberno e o que fan é facerlle dano a Compostela, a súa conectividade aérea e, polo tanto, ao seu sector turístico. Traer esta cuestión ao pleno é unha absoluta irresponsabilidade. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para solicitar información relativa ás cantidades destinadas polo Concello á compañía Ryanair nos anos 2023, 2024 e 2025. Votos a favor. Grupo Municipal, Partido Popular, Compostela Aberta, BNG e Partido Socialista. Votos en contra. Non hai abstencións. Concelleiras e concelleiro non adscrito. Apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción presentada tamén polo Grupo Municipal do Partido Popular para a conservación, recuperación e posta en valor da Igrexa de Santa Susana e da súa contorna. Señor Constenla, cando queira. Gracias de nuevo, alcaldesa. Bueno, pues la moción que hoy presentamos no es nueva, ciertamente no lo es. De hecho, es prácticamente idéntica a la que este Grupo Municipal trajo a este pleno hace unos 7 años y que fue aprobada. Hemos decidido traerla de nuevo prácticamente, como digo, en los mismos términos, porque lo que resulta curioso y preocupante es que casi todo lo que se diagnosticaba en esta moción sobre la iglesia de Santa Susana en su entorno sigue plenamente vigente. Y no estamos hablando de un entorno cualquiera. Esta iglesia de Santa Susana ocupa uno de los enclaves más singulares de Santiago, en lo más alto de la Alameda, en un espacio de enorme valor paisajístico, histórico y simbólico para la ciudad.
Es un lugar que forma parte de nuestra identidad, fue un enclave vinculado a los orígenes de la ciudad, a la figura del arzobispo Xelmírez, citada ya esta iglesia en el Códice Calixtino, que ha acompañado la evolución de la ciudad desde los primeros momentos, la iglesia, no el códice. Allí se celebraron reuniones del antiguo ayuntamiento, se desarrollaron actividades sociales, ferias y celebraciones populares durante siglos y se consolidó un espacio que pasó de ser periférico a convertirse en central en la vida de la ciudad. Y precisamente por todo ello, la protección de este entorno debería figurar en letras mayúsculas en cualquier instrumento de planificación y muy especialmente en el plan director de la Alameda. Pero esto es algo que nosotros desconocemos a día de hoy y pese a las múltiples peticiones, quiero recordar que 3, para poder conocer el contenido completo de este plan director, pues nada sabemos del mismo y lo que entendemos es, bueno, pues sin saber si en ese plan se incluye una estrategia real de protección o no. Por tanto, motiva la presentación de esta moción. Aprovecho para pedir, una vez más, bueno, pues que se haga público y que se nos envíe completo el plan director de la Alameda, a ver si esta moción, bueno, pues sirve cuanto menos para conseguir esto, ¿no? Para que nos lo envíen, señor Lestegas, nos lo envíen. Es algo que pedimos, ustedes nos lo envían. Pero volvamos al entorno de Santa Susana. La relief actual dista mucho de lo que este lugar merece. Nos encontramos con un recinto deteriorado, un espacio donde el abandono no es puntual, es continuado. Un edificio que en lugar de estar protegido está expuesto. Y lo que es todavía más grave, sin ninguna información en el entorno que recuerde a vecinos y visitantes la importancia de este enclave para la historia social de la ciudad. Termino ya, no sin subrayar algo que a veces se olvida en el debate sobre el patrimonio. La protección de espacios como Santa Susana no es solo una cuestión estética o histórica, sino un compromiso con la ciudad que queremos dejar a las futuras generaciones. Cada pintada, cada cristal roto, cada abandono continuado es un recordatorio de que la falta de acción hoy se traduce en pérdida irreversible mañana. No podemos permitir que la indiferencia o la falta de planificación conviertan en ruinas aquello que es testigo de nuestra historia y de nuestra identidad colectiva. Nuestra moción plantea soluciones concretas, una actuación integral que combine rehabilitación, mantenimiento, protección y puesta en valor. Y, desde luego, apostar también por algo que a nuestro juicio es absolutamente esencial, explicar su historia, integrarla en itinerarios culturales y reforzar su papel dentro del patrimonio vivo de la ciudad. Porque, como sabemos, no se protege lo que no se conoce y no se cuida lo que no se valora. Muchísimas gracias. Grazas, señor Constenla. Ten a palabra a señora Rosón, cando queira. Bueno, moi boa tarde. De novo, as pintadas e a vandalización da igrexa de Santa Susana son unha problemática que ven de vello. E iso evidencia que as actuacións puntuais de limpeza ou reparación non solucionan o problema de fondo, estamos de acordo. Pero tamén é certo que existen diferentes niveis de dilixencia a hora de efectuar esas actuacións, e niso este goberno pois non é o máis rápido como noutras cousas. É certo que a nós xéranos moitas dúbidas que sexa viable a instalación dun sistema de videovigilancia permanente, xa que require cumprir pois coa normativa de protección de datos e dereitos fundamentais, e iso pois implica que todo o control debe ser legal, proporcionado e co asesoramento das autoridades competentes. Por lo tanto, é algo que se podería estudar, pero que a nós xeranos dúbidas. En canto a posta en valor da igrexa de Santa Susana e a contorna da Carballeira, aquí non é preciso inventar nada. Non é preciso que nos traian toda esta batería de medidas, porque xa están pensadas e escritas, precisamente pois no plan director do Parque de Alameda, pois xa recolle claramente actuacións e medidas para a igrexa de Santa Susana. Precisamente a acción de transformación número 2 que propón dito plan nesta contorna. Adecuación do acceso á igrexa desde o Paseo de Boas Letras, estudo sobre a súa adecuación á accesibilidade universal desde deste novo acceso, estudar a conveniencia e viabilidade dun miradoiro na coroación do monte, cuxa capacidade sexa proporcional a un uso dirixido máis á poboación local que o turismo, posta en valor explicación dos valores rurais da Carballeira e da igrexa de Santa Susana. Son 3 actuacións que están recollidas no plan director, das que nada se sabe, por certo, que van na liña do que agora reitera pois o Partido Popular. O problema é
que non sabemos nada do Observatorio da Alameda, que debera pois servir como ferramenta de seguimento destas medidas. E, en xeral, non sabemos nada sobre os avances das liñas de traballo que propón este documento aprobado xa o ano pasado despois de moitos atrasos. Polo tanto, non precisamos pois propostas novas que dupliquen o que xa está previsto. O plan director pois, ofrece un plan integral e respectuoso co patrimonio para a conservación e posta en valor da Igrexa de Santa Susana. Se o objetivo real é protexer a Igrexa como elemento patrimonial que é, compre centrarse pois, en implementar correctamente as medidas do plan, que para min, para nós é un gran plan director, axilizar as actuacións de mantemento e limpeza ante pois, todas as vandalizacións e potenciar o seu valor como medida disuasoria. En calquera caso, como que se propón e máis ben reiterar medidas, nós pois, non nos vamos opoñer a súa aprobación. Grazas, señora Rosón. Señor Guinarte, cando que non nos imos opoñer. Vale. Cando queira. Os actos vandálicos sobre o patrimonio cultural evidentemente pono en risco a súa preservación. Na maior parte dos casos pois teñen orixe na falta de sensibilidade ou na indiferencia ante os valores patrimoniales. É un problema común a todas as cidades, pero especialmente grave nas cidades patrimonio, como é o caso de Santiago. Algúns exemplos recentes non moi lonxe daqui, no entorno da catedral, pois podemos recordar pintadas na escultura da Praterías ou no arco do Pazo de Xelmírez, entre outras. As agresións máis comuns pois son precisamente os grafitis ou as pintadas que se producen de xeito reiterado e, como é o caso da Igrexa de Santa Susana, pois requiren ou demandan unha intervención continua para a súa restauración, pero tamén é certo que poden acabar danando o ben patrimonial e, por outra parte, supón tamén importantes custos económicos, non? É certo que as accións vandálicas atopan un contexto favorable en espazos afastados de conservación deficiente ou sobre os que non existe unha conciencia de valor. Aqueles bens que xa foron vandalizados unha vez pois teñen moitas máis posibilidades, moitas máis probabilidades de seguir sufrindo estas agresións a cotío, non? Se acudimos ao plan director da Alameda, a diagnose que nel se fai do espazo da Igrexa de Santa Susana é moi revelador. Fálase dun espazo degradado, inhóspito e cunha accesibilidade universal inexistente, cun mobiliario e instalacións que dan mala imaxe. E propónse logo unhas accións, en fin, que non vou a referir. En maio de 2025, o Grupo de Cidades Patrimonio da Humanidade, da que Santiago forma parte, como ben sabemos, aprobou unha declaración no que se incorpora un protocolo pioneiro para responder de xeito efectivo aos actos vandálicos contra o patrimonio cultural. Esta declaración inclúe criterios para valorar os danos ao patrimonio, establecer sancións e tamén toma unha serie de medidas ou plantea, mellor dito, unha serie de medidas a tomar, non? Desde a intensificación do control a través da policía hasta a sensibilización en centros escolares ou a elaboración de mapas de agresións, non? Esta declaración fai un fincapé especial nas intervencións de limpeza que deben ser áxiles, pero tamén cos requisitos técnicos e adecuados por parte dos traballadores especializados. En este marco hai que lembrar a denuncia que hai uns poucos días, o día 10 deste mesmo mes, se non lembro mal, facía a Patrigal, a Asociación para a Defensa do Patrimonio Cultural Galego, sobre a prohibición de limpar con auga a presión
os monumentos históricos a partir dunha imaxe publicada na prensa precisamente sobre tarefas de limpeza nos paramentos da igrexa de Santa Susana. Bueno, nós en xeral coincidimos coas propostas que se formulan nesta moción. É verdade que o punto segundo, en fin, que volve a esa teimuda intención sempre do Partido Popular de instalar cámaras de videovixiancia en todas partes, pero, en fin, non nos opoñemos, non nos imos opoñer a súa aprobación, votaremos a favor da mesma, entendendo, por suposto, que estarán destinadas a protección e o control do propio espazo monumental e, obviamente, establecidas con todas as garantías legais que se exixen para a súa posta en funcionamento. Nada máis. Grazas, descontareille 30 segundos da seguinte intervención e ten a palabra o señor Lestegas, cando queira. Ben, o que dixo José Antonio Constela na súa intervención, o que dixo o Concello do Partido Popular é representativo da credibilidade que teñen as súas palabras, non? O feito de que veña aquí dicir que non tivo acceso ao documento do Plan Director da Alameda e exixirme que lle dé acceso cando tanto Mercedes Rosón como Sindo Guinarte nas súas intervencións fixeron referencia ao contido do Plan Director, porque eu o 11 de xullo de 2025 teño aquí o email, envielles ás 16:47 o documento por email á conta do Partido Popular, á conta do Partido Socialista e ás 4 concelleras e concelleros non adscritos, pois claro, non entendo como é posible que vostede veña hoxe a dicir que non tivo. Bueno, sí que o entendo porque a quen pode sorprendelo a estas alturas da película, non quedoulle moi ben no vídeo que lle fixeron e xa está. Ten o documento porque yo enviei e, ademais de enviarlo, avaliámoslo na Comisión Asesora de Patrimonio Histórico da que forma parte. E presentámoslo públicamente tamén, estaba ainda Mercedes Rosón na Comisión Asesora. Entón, bueno, en fin, cousas veredes. O Plan Director da Alameda prevé unha serie de accións de transformación, dicía Mercedes, creo que tamén o dixo Sindo, orientadas á reconfiguración dos diferentes espazos que configuran o parque, atendendo fundamentalmente a súa dimensión patrimonial. Unha delas, a número 2, afecta ao espazo onde está esta igrexa, a igrexa de Santa Susana, que aparece mencionada máis de 100 veces ao longo do documento. Esa acción de transformación 2 fala de, sobre todo, adecuación de accesos e posta en valor do espazo. Ainda non pudemos aprobalo, o plan director, porque recibimos en novembro o informe da Dirección Xeral de Patrimonio Natural da Xunta, pero ainda non recibimos o da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta. Por iso non pudemos ainda aprobalo. Sobre a igrexa de Santa Susana, o plan indica o seguinte: a igrexa hoxe en día apenas se utiliza, xa que, aínda que é tradicional sede parroquial, esta función trasladouse a Capela do Pilar de maiores dimensións e cunha mellor conexión co espazo urbano ao que dá servizo. Tras unha época en que sufreu un estado de case abandono, en 2019, por un acordo especial do Arcebispado coa Congregación Anglicana, acolle celebracións desta crenza. Isto que di o plan director, que o ten. Busque no email. Na súa proposición de febreiro de 2018, o PP dicía: dende hai anos o Concello vense facendo cargo do mantemento e conservación do recinto da igrexa Santa Susana en función dun acordo tácito, curioso tamén concepto, acadado coa parroquia que cedeu para uso municipal unha edificación dentro do propio recinto. E pedían asinar un convenio de colaboración co Arcebispado para que o Concello asumise a conservación do recinto e dedicar recursos municipais ou do consorcio a recuperar a igrexa e a instalar un sistema de vigilancia e control permanente, efectivamente, a mesma expresión que utilizan agora. Aquela proposición foi aprobada cos votos do PP e do PSOE, pero ese convenio nunca se asinou. Non se asinou, a pesar de que o PSOE, que votara a favor, tivo despois 4 anos entre 2019 e 2023 para asinalo. Por certo, que naquel pleno de 2018 xa se falou do plan director da Alameda. Non hai ningún título que determine con claridade a propiedade da igrexa de Santa Susana, pero na modificación puntual do plan especial da cidade histórica que aprobamos inicialmente en xuño do 25, a igrexa e a totalidade do adro figuran cualificados como equipamento privado eclesiástico de uso religioso, co código R14. Teño aquí o plano, aquí está, en verde o espazo libre de uso público e en azul claro o equipamento privado. A igrexa é máis lo adro. O Arcebispado presentou unha alegación no período de exposición pública en que solicita que se admita, ademais, o uso sociocultural. Se o Arcebispado alegou pedindo ampliar o uso previsto no planeamento é porque considera que iso lle pertence. Se a igrexa é do Arcebispado, non lle corresponde ao Concello conservala nin mantela.
descónteme a segunda quenda, por favor. Son os propietarios dos inmobles os responsables da súa conservación e do seu mantemento. É o que di a Lei do Sol de Galicia, no artigo 135, e a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, no seu artigo 32. E o Consorcio de Santiago, que tamén o menciona na súa moción, xa ten dedicado unha cantidade inxente de recursos públicos á conservación e mantemento do patrimonio da Igrexa Católica. Grazas. Serán 15 segundos menos. Pasamos á segunda quenda. Señor Constenla, cando queira. Solo el estado de nervios que padece crónico justifica su falta de respeto a este concejal. Pero bueno, en fin, no tiene ninguna importancia. Mire, usted a mí no me envió ningún correo y dice mandarlo a mi grupo municipal. Bueno, pues consultados, mis compañeros del grupo municipal dicen que no tienen constancia. Por eso le pedimos 2 veces que nos lo enviase, dos consultas que no tuvieron ninguna respuesta. Pero como usted es una persona eficaz, supongo que tendrá el resguardo del envío. Entonces, nos lo hace llegar, pues nosotros se lo agradecemos, ¿no? Pero mire, yo le decía también, señor Guinart, que esta moción venía un tenor literal, que era el de una moción presentada aquí hace 7 años, ¿no? Y venía a decir en mi intervención inicial que, bueno, pues que algunas cuestiones quizás se podían haber avanzado, pero que yo entendía que la inmensa mayoría de las cosas que mis compañeros de hace 7 años decían con este asunto estaban presentes. Es un entorno degradado, un entorno que no hace justicia a la historia municipal de la ciudad, y yo les mencionaba de manera concreta pues 3 elementos que a mi juicio son singularmente importantes, que están absolutamente imbricados en la historia de la ciudad. Allí se tuvieron lugar las primeras reuniones de un ayuntamiento de la ciudad de Santiago, allí, singularmente allí, tenía lugar también, bueno, pues otras presencias importantes, como esa referencia, la que yo me hacía eco del Códice Calixtino, ¿no? Y lo que yo venía a decir es, oiga, de suyo justifica que de algún modo, bueno, pues el Concello de Santiago ponga un esmero especial en la protección de ese entorno que disfrutamos todos los compostelanos, porque es evidente que, aunque sea de propiedad del arzobispado, ahí, bueno, pues evidentemente todos los años se montan las atracciones de feria, etcétera, ¿no? Eso es un entorno que disfrutamos, como digo, los compostelanos. Y yo le decía, señor Lestegás, bueno, que como no conocía el tenor del plan director en su extensión, bueno, pues que yo suponía que algo de esto habría, y si no lo había, pues elaborase, ¿no? Bueno, pues por tanto, eso no justifica, como digo, su inquina en contestar a este concejal absolutamente, como usted, siempre bien intencionado. Remato. Pero vamos perdón, ¿me deja acabar la frase? Sí, acabe la frase. Y bueno, pues acabar la frase, pues es verdad que uno tiene voluntad, pero no sé qué iba a decir. Así es que lo vamos a tener que dejar aquí. Muchas gracias. Grazas, señora Rosón. Nada, o grupo de non adscritas vai absterse neste punto. Grazas. Señor Guinarte, ten 30 segundos menos, ten minuto e medio. Non vai intervir. Vale, pois ten 15 segundos menos, señor Lestegás, cando queira. O correo mandello o 11 de xullo de 2025 a mesma conta de correo do Partido Popular a que mandamos as convocatorias da Comisión Asesora de Patrimonio Histórico, así que entendo que é o correo que utiliza o Partido Popular. Grazas. Ben, pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a conservación, recuperación e posta en valor da Igrexa de Santa Susana e da súa contorna. Votos a favor, grupos municipais, Partido Popular e Partido Socialista. Votos en contra, grupos municipais de BNG e Compostela Aberta. Abstencións, concelleiras e concelleiro non adscrito. Apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción, que é presentada polos grupos municipais do Bloque Nacionalista Galego e de Compostela Aberta para instar a Xunta a impulsar un centro de saúde no sueste de Santiago. Ten a palabra inicialmente a señora Rozas, cando queira. Moi boa tarde a todas e a todos. Un momento, que teño tal papeleo por aquí que xa non atopo. A moción, sí, un momentiño, que, perdón, non é eso, non estaba buscando eso, aquí. Bueno, desculpade.
Bueno, vou ser moi breve na intervención desta moción que presentamos de forma conxunta Compostela Aberta e Bloque Nacionalista Galego, porque penso que estou case segura de que será unha moción que conte co apoio unánime da corporación, ou polo menos penso que así deberá ser, non? Creo que o que pedimos é evidente e que non precisa moitas explicacións. Todos e todas somos moi conscientes do que ten medrado Santiago de Compostela e do que teñan medrado pois eses barrios de Santiago, en concreto a zona de Restollal e do Castiñeiriño, e de que vai a seguir medrando, que é unha das zonas de Santiago que ten posibilidades de expansión e que ten pois tamén vivendas proxectadas. Sabemos tamén cal é a situación do Centro de Saúde de Concepción Arenal, o centro de referencia a día de hoxe, pois tanto para a zona do Restollal de Castiñeiriño como tamén para a veciñanza do Ensanche. O Centro de Saúde de Concepción Arenal pois ten hoxe en día un cupo poblacional de case 65.000 pacientes. Non toca hoxe pois facer unha reflexión de a saturación que teñen algúns centros de saúde da nosa cidade, máis 65.000 pacientes supón que algún dos e das profesionais deste centro ten un cupo de máis de 1.500 tarxetas, que penso que é unha cifra pois máis que importante. Polo tanto, creo que é evidente que traballar para a construción dun novo centro de saúde para o Restollal e o Castiñeiriño é urxente, que é urxente non só pensando neses barrios, que tamén, pero tamén pensando na necesidade de aliseirar a gran carga de traballo que ten nestes momentos o Centro Concepción Arenal, que onde pedir pois unha cita médica ás veces é unha tarefa complicada se a necesitas con urxencia. Pensando na atención sanitaria, felicitarlle tamén a vida xente, non só desde un punto de vista de ter o centro de saúde, senón tamén de telo preto do seu domicilio para evitar desplazamentos e facer así unha aposta por unha mobilidade máis sostible. Como dicimos na moción, esta é unha promesa que a Xunta de Galicia pois anunciou xa fai uns anos, que prevía a construción deste centro de saúde, deste novo centro de saúde neste ámbito, e penso que despois deste tempo estamos nun momento óptimo para que por fin se lle procure financiamento e se redacte o proxecto, se comecen os traballos para que sexa unha realidade un novo centro de saúde na cidade. Nada máis, gracias. Grazas, señora Rozas. Ten a palabra a señora Lueiro, cando queira. Ben, pois os centros de saúde e atención primaria en Santiago, Vite, Fontiñas, Conxo, Concepción Arenal, Galeras, resultan insuficientes para atender as cotas médicas desta cidade. A demanda a ter dereito á saúde coa máxima calidade, con carácter de proximidade, de maneira máis accesible posible para toda a poboación é un clamor. Non vou repetir argumentos que xa expuxo a compañera María Rozas, nin os que dixen nun pleno recente nunha moción que tamén versaba sobre a sanidade, mas que precisamos máis centros e mellor atención é unha evidencia. Neste caso, solicitamos a construción dun novo centro de saúde nunha zona que demográficamente medrou, que o seu centro de referencia é o Concepción Arenal e ten unha sobrecarga importante de pacientes, ademais de que compre modernizar o servizo e este centro referencial é un dos máis antigos da cidade. Mais nada. Obrigada, señora Álvarez, cando queira. Bo día, moitas grazas, alcaldesa. Pois esta é unha moción que encaixa perfectamente coa revisión dos puntos do plan estratégico dos Sergas, que sitúan a atención primaria como el eje vertebrador del sistema sanitario, la puerta de entrada, apostando el plan estratégico por un modelo máis resolutivo, cercano e preventivo. En este sentido, e la situación que describe la moción, habla de una zona de expansión demográfica, sin centro de salud propio y que depende además de un dispositivo como es el Concepción Arenal, que ya está tensionado por esos 65.000 más o menos usuarios que tienen, y tener en cuenta además que en el Ensanche es donde la
población más añosa está concentrada, por tanto son más demandantes en número de consultas. El propio plan estratégico del Sergas fija como principio general orientar la estructura de prestación de servicios hacia las necesidades de los pacientes. Esto implica adaptar las infraestructuras sanitarias al crecimiento urbano, algo que todavía no se ha producido en esta zona este de Santiago, generando por tanto un desfase evidente entre la evolución demográfica de esta zona y la dotación de este servicio público. En la misma línea, el modelo sanitario gallego pues apuesta por situar al paciente como eje central, como protagonista del sistema, para garantizar la asistencia sanitaria pública de calidad y accesibilidad. Pero sin accesibilidad territorial no es real y es un objetivo que no puede cumplirse. Además, el Sergas desarrolla como línea estratégica desarrollar intervenciones de promoción de salud y prevención con una visión integral. Un centro de salud en el suroeste de Santiago pues permitiría reforzar esa atención comunitaria y hacer un mejor seguimiento al paciente crónico y a la prevención. Por otra parte, el Plan Gallego de Atención Primaria también está en línea para favorecer la creación de este centro, ya que establece como finalidad mejorar la calidad asistencial en el ámbito de la atención primaria. La actual concentración de demanda en el Centro de Salud del Concepción Arenal genera, como sabemos, una carga asistencial que incrementa los tiempos de espera, limita la capacidad y contradice la situación real al objetivo del Plan Gallego de Atención Primaria. En definitiva, pues de lo que estamos hablando no solamente se trata de una demanda vecinal, sino que también se trata de aplicar los principios propios del Sergas en cuanto a proximidad, equidad y calidad asistencial. Consideramos pertinente, por todo lo que hemos dicho, pues apoyar esta moción, porque sin tener los datos objetivos de tiempo, porque los tiempos sí, a lo mejor los puedes obtener a través de área sanitaria, pero no los he encontrado en concreto en relación al centro de salud, en concreto como es el Concepción Arenal. Pero sí, aunque no tenemos estos datos objetivos, estos tiempos objetivos, sí que tenemos indicios porque padecemos esa propia espera de que hay una necesidad de un centro sanitario en el sureste. Además, la queremos apoyar porque no contradice, que hasta donde sepamos, planos existentes como ampliación de centros de salud que ya existen. Hasta el momento no somos conocedores de estos. Y además porque creemos que se plantea como un primer paso técnico serio para poder estudiar la situación. Ya está. Gracias. Grazas, señora Álvarez. Señor Guinarte, cando queira. Sí, bueno, despois do que dixeron as compañeiras nas súas intervencións, eu creo que pouco hai que engadir para poñer de manifesto a necesidade da creación deste centro de saúde de atención primaria. A realidade desta zona de Santiago, que é unha zona de crecemento de poboación evidente, pois fai que sexa absolutamente necesario, porque as persoas que ali viven e que ali irán a vivir, porque se está ampliando o parque de vivendas nesa zona, ten unha dependencia do Concepción Arenal, do centro de Concepción Arenal, que está xa moi saturado, evidente. Iso tradúcese en que miles de persoas pois non teñen un centro de saúde na súa proximidade e que dependen pois da necesidade de desplazarse para recibir esa asistencia básica dos centros de saúde. O Partido Socialista presentou xa numerosas iniciativas en diversas instancias demandando ás institucións competentes a creación deste centro de saúde no Castiñeiriño, unas inmediacións desta zona, e evidentemente imos apoiar esta moción porque vai perfectamente nesa liña de que Santiago conte nesa área cunha infraestructura que eu creo que ninguén pode negar a súa necesidade.
Grazas, señor Guinarte. Polo Partido Popular, señor Rubio, cando queira. Intervir en último lugar, ás veces ten as cousas boas, en esta ocasión porque está prácticamente todo dito. De noso grupo imos a apoiar esta moción. É certo que votamos en falta que tardaramos case 3 anos en que se trouxera, que non houbera un estudio previo por parte do goberno, pero de todos os xeitos é totalmente lóxico, está ben argumentado, co cal non podemos facer outra cousa que apoiar esta moción. Moitas grazas. Grazas, señor Rubio. Señora Rozas. Pois agradecer a anonimidade. Chegamos a un consenso neste pleno e de agradecer, así que gracias. Señora Lueiro, señora Álvarez, señor Guinarte, señor Rubio. Pasamos aquela votación, señor secretario. Moción presentada polos grupos municipais do BNG Compostela Aberta para instar a Xunta a impulsar un centro de saúde no sueste de Santiago. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos daquela derradeira moción de hoxe, presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para levar a cabo actuacións que melloren a calidade de vida das veciñas e veciños que viven no rural de Santiago. Señora Barcia, cando queira. Boa tarde de novo. Dende o Partido Popular, ao longo destes anos, amosamos unha preocupación constante polo estado do rural de Compostela. Visitamos cada parroquia, cada recuncho e escoitamos os veciños, porque forma parte do noso compromiso, cousa que o Goberno de San Martín non pode decir o mesmo. É hora de deixar claro que o rural non pode seguir esquecéndose nin sufrindo os efectos de falta de planificación, do abandono e da indiferencia do Goberno actual. No primeiro punto vamos a falar da seguridade, ou mellor dito, da inseguridade que está a vivir o rural últimamente. É unha preocupación vital para toda a veciñanza. Instamos ao Goberno a que se tome en serio a necesidade da presencia policial no rural. É imprescindible, polo menos, unha patrulla na zona norte e outra na zona sur, tal e como se estaba a executar. O noso compañeiro e concelleiro de Seguridade, José Ramón de la Fuente, aportou datos reais hai uns días e os titulares da prensa confirman que a delincuencia no rural está en aumento. Non se pode permitir que o roubo se multiplique, nin que os veciños vivan atemorizados. En Figueiras a situación foi dramática, 3 roubos mínimo cada 15 días, durante varios meses, e para o Goberno de San Martín siguen a ser casos illados, e para o concelleiro Xanduro o mesmo. Mentres aseguran que Santiago é unha cidade tranquila. Cos actuais gobernantes, os veciños vanse ter que ver obrigados a facer rondas de vixilancia por eles mesmos, así mo trasladaban outro día. O rural merece vivir sen medo. Outro asunto crítico é a falta do cumprimento polo Pacto polo Rural, un documento que recolle as necesidades raíz das parroquias, que foi elaborado con esforzo e dedicación. A falta de compromiso do Goberno deixou este pacto de lado, deixando de lado todo isto e ignorando as demandas reais do rural. Hai meses a concelleira Pilar Lueira aseguraba que se estaba a cumprir. Hoxe seguimos preguntándonos se verdadeiramente segue a pensar que o Pacto polo Rural se está a cumprir. O que están deixando unha imaxe desolada, pobre, sen luz e sen vida o noso rural de Compostela. A isto vamos a engadir a falta de mantemento e supervisións dos traballos, tanto de rozas, perfilado de cunetas, asfaltado, e seguimos atopando esas enormes fochancas. Siguen facendo tapadeiras, colocando gravilla, como aconteceu na Lavacolla, en Brins unhas fochancas inmensas cada vez máis grandes e non hai por onde pasar, Laraño, a Peregrina, Cesar e así todo o rural. Tamén hai unha deficiencia grave en transparencia e coordinación, non só con Ferusa, senón tamén cos participantes no Consello do Rural por parte do Goberno de San Martín. Os Consellos do Rural non cumpren coas datas previstas. O regulamento marca sesións cada 6 meses. E o último celebrado foi en outubro do 2025. 13 de xuño do 24, 3 de outubro do 24, 10 de marzo do 25, 23 de outubro do 25. A palabra da concelleira Pilar Lueiro era: vamos a cumprir o regramento e incluso vamos a facer consellos do rural cada 4 meses. Esa preocupación, palabras baleiras e nada que executar. Ferusa necesita ser valorada e necesita ser escoitada. Axúdense deles, aproveiten esta gran oportunidade e fáganos partícipes das súas decisións. Como escollen vostedes onde actuar? Ao azar ou según lles convén. Volvo a decir, falta de transparencia.
acudimos a estes consellos sen documentación, porque o goberno non lles dá a gana de mandarnos a documentación previa. Isto foi unha demanda que fixemos en todos os consellos. Si, no seguinte consello mandaremos a información antes. E vamos ali de corpo presente, porque nin podemos falar nada, nin... Porque, claro, ao ir indocumentados, pero a vos debe de gustarlles estar acostumados a estar indocumentados. Traballar coa veciñanza e darlle ao rural todo o que merece. Non merece estar abandonado, nin ser inseguro, nin estar deteriorado. O rural de Compostela merece máis que estudos sen executar, máis que promesas valeiras, merece accións concretas, planificación e compromiso. Nada máis. Grazas, señora Barcia. Señor Muiños, cando queira. Sí, imos votar a favor desta proposición, así que rogaría ou pediría, como vai costar ademais na ata, xa para non solicitarlo por escrito, no último pleno me parece que foi que a concelleira de Relacións Veciñais, a señora Pilar Lueiro, dixo que sí, que se cumpría o pacto polo rural e que nos iba a dar a información de todos os investimentos que se fixeron no rural. Entonces, como non nos chegou, sí que pois non pasa nada, non? Pois sí que utilizo pois este foro xa para solicitarlo formalmente para que nos faga chegar eses investimentos que se fixeron no rural, xa que se está a cumprir ese pacto polo rural, queremos saber os distintos investimentos que se fixeron dende que vostede é responsable pois desa concellaría. Grazas. Grazas, señor Muiños. Señora Abal, cando queira. Sí, bueno, o Grupo Municipal Socialista tamén vai a votar a favor desta moción. En termos xerais estamos de acordo. Sí que é verdade que quizáis non compartimos esa diagnose tan alarmista en relación coa seguridade, pero en calquera caso sabemos, somos conscientes que algunhas veciñas e veciños teñen esa sensación e en consecuencia hai que atendela, pero para nós é importante diferenciar circunstancias e casos puntuales e non compartimos esa diagnose tan alarmista. En calquera caso, a verdade, sexa 1, 2, 3 ou 4 veciños, o certo é que hai que atender para pois, acabar con esta sensación de inseguridade. Eso é verdade. Despois, polo demais, bueno, pois si é unha evidencia que o actual equipo de goberno pois non está a atender o rural como é debido e o vivido pois como é debido e o que vivimos pois esta pasada fin de semana na parroquia de Busto, porque o equipo de goberno pois se lle esqueceu, non sabemos si foi unha equivocación ou non sabemos moi ben o que se esqueceu a meter a parroquia de Busto pois dentro das líneas do autobús urbano. Bueno, xa sabemos que a alcaldesa se comprometeu a que unha vez que entre en vigor o contrato pois se pondrá a disposición unha liña de bus en Busto, pero bueno, estaría ben que o fixeran xa no momento da licitación, porque parece que aquí só funciona o de vamos a protestar a ver se atenden as nosas demandas cando, dende logo, a nosa obriga atender na medida do posible pois as demandas de todas as veciñas de Santiago de Compostela, incluído as veciñas e veciños do rural, porque a verdade é que as veciñas e veciños do rural sinten que non se está a cumprir o pacto por o rural, e nese sentido pois a verdade é que sí, estaríamos encantados de que o goberno municipal transparentase o efectivo cumprimento dese pacto por o rural. Tamén compartimos o que dixo a concelleira Nerea Barcia sobre o funcionamento do Consello. Non se están a cumprir as periodicidades que marca o regulamento, pero o máis, de algún modo, preocupante é a falta de rigurosidade, por exemplo, nas ordes do día, e tamén a falta de dilixencia á hora de trasladar a documentación dos diferentes puntos que se van a tratar do Consello. Non pode ser que os integrantes do Consello por o Rural pois cheguemos ali sin documentación, sin poder estudiar a documentación dos diversos asuntos que se van a tratar. Eso non pode ser e en consecuencia, bueno, pois vamos a apoiar esta moción porque, bueno, realmente si entendemos que o actual equipo de goberno pois non está a cumplir as expectativas e non está a atender con dilixencia o rural de Compostela. Señora Lueiro. Sí, pois ben,
A ver se imos rematando. A ver, a seguridade cidadá no medio rural é competencia principal da Garda Civil. A Policía Local pode actuar de forma complementaria. Hai unha mesa de seguridade que se reúne con periodicidade e é onde se coordinan os corpos de seguridade. Como todos e todas saben, o aumento de roubos no rural non é exclusivo do territorio compostelán, pois nos concellos limítrofes tamén hai que lamentar a actuación dos amigos do Alleo. En todos os sitios en Figueiras reforzouse a seguridade nas últimas semanas, así tamén o transmitiu a Asociación de Veciños. Respecto de exixir o cumprimento efectivo do Pacto polo Rural, compre lembrarmos que o tan nomeado Pacto polo Rural é un documento que recolle accións concretas para abordar entre os anos 23 e 30. Non pactamos que haxa que cumprir con todo o documento nun só mandato. Nós estamos respetando e cumprindo con el. Non expoñer máis plans en funcionamento, seguiremos traballando e facendo seguimento dos contratos vixentes. O Consello Rural xa é un espazo de encontro, diálogo e participación. Convócase periódicamente con 3 convocatorias anuais. Neste trimestre deberíamos convocalo este mes, pero non foi posible por cuestións de axenda, e convocarase á volta da Semana Santa. Respecto á transparencia, o propio regulamento, dinámica do Consello, proceder deste goberno e cualidade desta concelleira, se nós temos máis transparencia, casi que nos diluiremos. A orde do día envíase en prazo e o informe da concelleira non ten que enviarse previamente, non indica en ningún lugar que teña que ser así. Eu asisto a outros concellos e no único que exixen o informe por escrito da concelleira é no do rural. A orde do día dos consellos é previamente enviada a Ferusa para que fagan achegas e unha vez recibidas envíase aos grupos da corporación representados no consello e sempre en prazo. E por último, as accións do goberno son as recollidas nas xuntanzas coas asociacións de veciños, segundo as súas prioridades. Polo momento, máis nada que decir. Señora Barcia, tempo para a segunda intervención, cando queira. Nada, mentira tras mentira. Hai aquí unha noticia que o PSOE vota xunto aos separatistas recortar competencias da Garda Civil en Galicia. Nada máis que decir. Agora voume a dirixir á alcaldesa porque volvo a preguntarlle a que Goretti San Martín lle facemos caso? A da oposición ou como alcaldesa? Acabamos de vivir algo histórico, que a parroquia de Busto queira marchar de Santiago. Si querían facer historia, aquí no Concello de Santiago están a conseguilo, pero un histórico de medo, de oscuridade. Están a acabar con Santiago. Busto quere marchar. Comprometíase Goretti San Martín, defendía un autobús para Busto na oposición. Agora, sí, no, non lle debe de interesar porque non está escoitando. Mentre o seu concelleiro Xan Duro asegurou en marzo do 25 que sí había autobús para Busto. Están a escoitar a veciñanza. No, necesitamos un goberno que actúe, un goberno que non sexa o goberno das mentiras. Necesitamos un rural compacto, un rural que se sinta, pero vostedes están a acabar con el. Acabamos de ver que Busto quere marchar por un concello limítrofe. Queren marchar para un concello limítrofe. Como que marche? Queren que marchen para o concello limítrofe? Sí, acaban de decir. Están a darlle un voto de confianza aos veciños. Están a darlle un voto de confianza. Vostede vai cumprir con eles? Dudo, porque moita palabra e pouca execución, e as palabras levas o vento. Busto merece un goberno serio, Santiago merece un goberno serio, transparente e comprometido. Déixense de seguir prolongando este histórico que se están a conseguir, un histórico da oscuridade, Goretti. Están a construir o histórico da oscuridade. Poden estar ben, pero ben contentos co que están a facer no rural de Santiago. Grazas, señora Barcia. Señor Muiños. Sí, xa para rematar, a veces con cos temas de seguridade temos que ser moi prudentes, non? Sobre todo cando se fan esas definicións de casos aillados, sobre todo a quen lle toca, pois non lle gusta, non? Eso sí que é importante. E tamén é importante non crear alarmismo, porque tamén se pode facer ese efecto chamada. Eu son dos que digo que hai que deixar sempre traballar os corpos e forzas de seguridade do Estado, que sabemos que o están facendo. A veces hai certas informacións que nós non temos por que sabelas, é que realmente se está a realizar un traballo de campo
aí están os distintos feitos, non, que se desarticulan distintas bandas que andan pois merodeando pola cidade. Entonces, o digo por todos, non? Que non se faga ese efecto chamada, nin crear ese alarmismo, e tamén, sobre todo, pois utilizar eso de casos hallados, pois a quen lle toque, pois tampouco lle gusta. Grazas. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra a señora Rozas. Bueno, moi boa tarde. Eu pensei que non iba a intervir máis neste pleno, pero despois de escoitar pois algún comentario creo que compre intervir. Paréceme demasiado demagóxico algunhas cuestións que se comentaron aquí sobre o contrato de autobuses. A día de hoxe, Busto non ten parada, pero tampouco atiña coa licitación de transporte público que o seu partido, señora Martabal, o Partido Socialista, deixou licitado no anterior mandato. Non a tiña. Sin embargo, este goberno sí que sacou na súa licitación que ten agora en marcha paradas máis cercanas das que ten agora mismo. Os veciños e veciñas de Busto consideran que ten que estar máis preto e xa se lle trasladou durante semanas e fai xa bastante tempo que se estudaría no novo prego cando o contrato entrara en vigor, pero na licitación que temos en marcha hai unha parada a 3 km de Busto e outra a 2,2 km. Estas dúas paradas fan parte dunha das 3 liñas alimentadoras do rural que incluímos no prego. Sabe quen non o incluía no seu prego? Vostede. Vostede fai non moitos anos non o incluía no seu prego, pero nin Busto, nin moitas outras parroquias do rural. Así que creo, sinceramente, que cando vimos a dar leccións, está ben ter un pouco de memoria. Comprometímonos cos veciños e veciñas de Busto en procurar unha solución, tendo en conta que Santiago ten unha extensión de kilómetros pois bastante importante, pero si algo quedou claro no contrato de transporte público que sacou a licitación este goberno é a preocupación que tivemos por prestar este servizo no rural e que non tiñan anteriores gobernos, que non a tiñan. Entón, quería aclarar isto. Gracias. Señora Abal, a súa quenda. Sí, a ver, en relación con esta cuestión, vostedes incrementaron notablemente o gasto porque están tendo máis ingresos que nunca. Isto é moi importante poñelo en riba da mesa das achegas do Estado, que é o que lles está permitindo soster os gastos públicos. Eso é evidente. Este ano incrementanse as achegas do Estado creo que 6 millóns de euros, pero bueno, o mínimo cada un co que ten que ir facendo, non? O mínimo, vostedes tendo en conta que están ante o contrato de transporte público pois máis caro da historia, é que atendan na medida do posible a todo o término municipal e se non o van a atender, pois os avisen, porque o que non pode ser é que un día lles digan que os van a atender e despois revisen o prego e se vexan desatendidos. É o único que estamos a decir, querida concelleira, querida tenenta de alcaldesa, é o único que estamos a decir: diálogo, transparentar e cumplir co prometido, sendo conscientes que o rural de Santiago é moi extenso. E as veciñas e os veciños do rural pois tamén son conscientes de que o rural é moi extenso e que tamén é difícil pois chegar a todo o rural con todos os servicios básicos, pero o único que están pedindo as veciñas e veciños do rural é transparencia. Porque, señora Lueiro, non, vostedes a transparencia lévano mal, de verdade que o levan bastante mal. Outros creo que practicábamos moito mellor a transparencia. As veciñas e veciños do rural o único que demandan é unha planificación, non imos mirando, xa iremos vendo, non, demandan unha planificación, un calendario para saber cando se acometerán as actuacións que precisan, aínda que sexa no medio prazo. Solo demandan eso, nada máis. Grazas, señora Val, señora Lueiro. Sí, moi brevemente. Eu teño moitos defectos, pero mentireira non son. Pedirlle disculpas a non adscritos porque pensei que vos pasara a información, paso vola hoxe mesmo. E logo despois dicirlle a Marta Val, xa fixémonos máis en casi 3 anos que vostedes en 4 anos. E vamos a votar a abstención. Ben, antes da votación, porque a ver, eu creo que é evidente que non hai nada perfecto, que todo se pode mellorar.
pero creo que hai cuestións que son liñas vermellas onde é difícil, non, que digan algunhas cuestións que realmente eu creo que lles debería de caer a cara de vergoña. Porque, evidentemente, sí, concretamente neste caso o Partido Socialista, porque o Partido Socialista acaba de ter aquí un mandato, de 4 anos, onde, polas circunstancias que fosen, non foi capaz de sacar o contrato de transporte, foi malo para Santiago de Compostela, oxalá tivese saído o contrato de transporte a tempo, oxalá, mais o certo é que nese contrato de transporte non saían, non había o servizo, sí, vale, de acordo, pero de acordo, non se preocupe e non me interrompa, digo, o contrato saiu, vale, non teño, a ver, non me interrompa, saiu, pero non acabou de adxudicarse por un recurso, de acordo, vale, non teño ningún problema, non expresei ben, esa é a cuestión, saiu, pero non se acabou de adxudicar por un recurso, sin ninguna dúbida, de acordo, por recursos que houbo, pero o que está claro é que no contrato que sacamos, neste caso, este goberno, mellorouse moitísimo o servizo ao rural, que pode mellorarse aínda máis e que, desde logo, existe un compromiso por parte deste goberno de que ese transporte chegue a busto, de acordo, pero o que non poden decir, neste caso, vostedes, que non incluían estas cuestións, que nós mellorámoslo non só niso, mellorámoslo noutras cuestións tamén, en bus nocturno, en outras liñas de frecuencias, pero claro, que vostede veña aquí a decir que non demos ese servizo e tal, que non demos ese servizo, cando, insisto, o tratamento do rural no noso contrato de transportes non ten nada que ver. Exactamente igual que cando falan das ordes do día e da documentación do Consello do Rural, porque saben o que pasaron os 4 anos anteriores? Que non había Consello do Medio Rural. E saben o que pasaba? Que outros consellos de participación que había non se convocaban. E pasaron anos sen convocarse. Entón, creo eu que tamén, nós non somos perfectas. Por suposto que como goberno cometemos erros, como todo mundo. Pero creo que tamén a cada quen o seu e un pouco de humildade. Porque este contrato de transporte millora con moito o contrato de transporte que vostedes propoñían. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para levar a cabo actuacións que melloren a calidade de vida das veciñas e veciños que viven no rural de Santiago. Votos a favor, grupos municipais, Partido Popular, Socialista e concelleiro non adscrito. Votos en contra, non hai, abstencións. Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta, apróbase a moción. Rematamos a sesión.